Ben, bo día a todos. Imos dar comezo ao pleno ordinario do mes de setembro de 2025. No primeiro punto da orde do día tiñamos a aprobación se procede das actas de sesións anteriores. Non sei se neste punto alguén quere poñer algo de manifesto ou procedemos a súa votación. Señor Varela, adiante, por favor. Sí, bos días. Eu na do 12 de setembro vou máster porque non participei nese pleno. Moitas gracias. Señor Pesardiña, por favor. Ben, bos días a todos e a todas. Eu teño que poñer de manifesto, unha vez máis, que no punto 1 da sesión de 30 de xullo, a aprobación de actas das sesións anteriores, o concelleiro formulou observacións ao abeiro do artigo 31.1 do ROF. Solicitou a inclusión das seguintes incidencias na acta de 28 de maio de 2025. 2 puntos. Abandona a Secretaria de Intervención da sesión interrompendo a intervención do concelleiro e das interrupcións da Presidencia na exposición da moción de urxencia sobre acceso á información e as súas protestas formais que tamén as fixen, evidentemente. No texto do borrador de acta de 30 de xullo de 2025 omítese todo isto por completo. Por lo tanto, solicito a rectificación da acta. No seu defecto, a retirada do punto por expediente incompleto. Falta acceso ás videoactas que solicitei por escrito. Solicitei, ademais, non consta o meu recurso, que presentei un recurso contra a aprobación da acta de 28 de maio. Tampouco constan as alegacións preliminarias. Isto é un borrado que se chama en toda regra. Evidentemente, trátase dunha infracción do artigo 91 que obriga a debater as rectificacións, que evidentemente non afectan a acordos adoptados antes de votar. Moitas gracias, pero en todo caso está a videoacta, que é o maior arquivo. Eu creo que dá fe de todo o que se dixo aquí, punto por punto, por quen, por cando e por como, e polo tanto a videoacta o bo que ten precisamente é iso, que queda todo recollido exactamente tal cual. E a videoacta en formato vídeo pois o recolle. Por lo tanto, eu penso que non dá lugar e procederemos á votación da mesma. Sí, adiante, por favor. Sí, adiante, por favor. Ben, deixo constancia de que este borrador, evidentemente, omite deliberadamente as rectificacións no punto 1 do pleno ordinario da Corporación do 30 de xullo que formulei sobre o pleno ordinario do 28 de maio de 2025. Solicito, reitero, a solicitude de retirada a punto por expediente incompleto, como xa dixen. Solicitei acceso ás videoactas, non teño acceso ás videoactas nin no portal de transparencia nin en ningún outro lado. Por lo tanto, vostede está me remitindo a un documento que eu non teño acceso. Se eu non teño acceso a ese documento, eu non podo verificar se hai algo aí ou non. En calquera caso, no punto 1, tal e como está, non se remite a ningunha videoacta. O único que fai é unha relación de feitos. Faltan as miñas dúas intervencións, como estou facendo agora. Está reflectida a intervención da alcaldía, que procedeu, efectivamente, sen ter en conta as miñas observacións, a votación, que iso xa é un feito. En calquera caso, pois, de persistir a omisión de todo isto, de persistir a omisión, evidentemente, procedimento inadecuado, anuncio o procedimento especial de protección de dereitos fundamentais do artigo 23. Nada máis e moitas grazas. Ben, tomamos pois nota da súa intervención que novamente volve a quedar gravada neste caso no vídeo da cámara, que polo tanto vai quedar refletido sí ou sí, porque para eso está a videoacta, de acordo? E procedemos á votación por separado, entendo, do pleno ordinario de xullo. Primeiro o pleno ordinario de xullo, votos a favor de aprobar a acta. Sí. Votación para a acta do pleno ordinario do mes de xullo, de acordo? Votos a favor. Votos en contra e abstencións. De acordo. E agora votamos a do pleno de fai 2 semanas, de principios de setembro. Votos a favor de aprobar a acta. Abstencións. E en contra, ningún.
Ben, queda, polo tanto, visto este punto e pasamos ao segundo punto, que sería a elección do xuiz de paz ou xuiza de paz do Concello de Cabanas. Informa a secretaria. Sí. Queres facelo antes ou despois? O facemos agora. Temos que votar a inclusión deste punto na orde do día porque está sen determinar, de acordo? Por lo tanto, imos votar a inclusión deste punto na orde do día ao estar sen determinar. Votos a favor? E por unanimidade, en contra, abstencións ningunha. Ben, agora sí, incluído o punto, procede a informar a secretaria. Visto o acordo do Pleno da Corporación. Aquí non. Visto o escrito remitido polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia con rexistro de entrada número 2025-1497 de 30 de xuño de 2025 no que se expón que estando próximo a vencer o período de 4 anos polo que se nomeou o xuiz de paz titular do Concello de Cabanas, se inicie novo expediente para a elección de novo xuiz de paz titular no prazo de 3 meses, tal e como establece o artigo 101.4 da Lei Orgánica 685 do 1 de xullo do Poder Xudicial. Por providencia da Alcaldía, data 18 de xullo de 2025, iniciase expediente administrativo para a elección de xuiz de paz titular do Concello de Cabanas. En data 18 de xullo de 2025, emítese informe de Secretaría de Intervención sobre legislación e tramitación a seguir no procedimento. Por resolución da Alcaldía 688/2025 de data 23 de xullo de 2025, procedese á aprobación da convocatoria para a provisión de xuiz de paz titular, procedendo ao envío do anuncio correspondente ao Boletín Oficial da Provincia da Coruña, así como o xulgado de primeira instancia e instrucción de Ferrol. No Boletín Oficial da Provincia da Coruña número 139, de data 23 de xullo de 2025, procedese á publicación de anuncio de convocatoria de elección de xuiz de paz titular do Concello de Cabanas, outorgando un prazo de 15 días hábiles a contar dende o día seguinte ao da publicación do devandito anuncio para a presentación de solicitudes de participación. Rematado o prazo de presentación de solicitudes, en data 25 de agosto de 2025, emítese certificado de Secretaría de Intervención sobre as solicitudes presentadas durante o prazo outorgado a efecto, sendo as que a continuación se relacionan. Fernando Pereira Rodríguez, con número de registro de entrada 1823, de 5 de 8 de 2025. Considerando anteriormente exposto, esta presidencia propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: proceder á elección mediante votación dos membros da Corporación da persoa candidata que será designada xuiz de paz titular do Concello de Cabanas. Segundo, dar traslado da persoa designada do presente acordo ao xuiz de primeira instancia de instrucción do Partido Xudicial, que o elevará á Sala do Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, tal e como sinala o artigo 101.3 da Lei Orgánica 685 do 1 de xullo do Poder Xudicial e artigo 7 do Regulamento 3/1995 de 7 de xuño dos xuíces de paz. Non sei se alguén ten algunha intervención que facer neste punto. Nada, non? Antes de proceder á súa votación, convén aclarar que este punto ten que ser aprobado por maioría absoluta. Non vale por unha aprobación en minoría, de acordo? Senón non sería válido. Se non hai máis quendas, procedemos á súa votación. Votos a favor de aprobar este punto? Ben, por unanimidade, por lo tanto non hai votos en contra nin abstencións. E pasamos xa ao terceiro punto do día, que sería a ratificación da resolución da Alcaldía da renuncia á obra do POS do 2022, dunha obra en concreto, evidentemente. Informa secretaria. Visto o acordo do Pleno da Corporación, a sesión realizada en data 9 de 2 de 2022, polo que se acorda participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS 2022, da Deputación Provincial da Coruña, na que se inclúe a obra Acondicionamento do Parque do Areal, Achega 2021, segundo proxecto redactado polo enxeñeiro de Camiños Antonio J. Durán Maciñeira, cun orzamento de 35.958,61 euros e 7.551,31 euros de IBE, o que importa un total de 43.509,92 euros. Segundo informe técnico municipal incorporado ao expediente, requiríanse as autorizacións sectoriais preceptivas do Servizo de Patrimonio Cultural, Administrador de Infraestructuras Ferroviarias, ADIF, do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana e de Marcación de Costas do Estado de Galicia. Visto a comunicación da Deputación Provincial da Coruña, con rexistro de entrada 840
248 do 2022, de data 8 de abril, no que se traslada ao Concello de Cabanas deficiencias no proxecto presentado, procedendo a emenda do mesmo nas condicións establecidas en dita comunicación, visto que no pleno de 25 de maio de 2022 acordouse aprobar a modificación do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS 2022, visto que por resolución de alcaldía 792/2022, de data 30 de maio de 2022, procedeuse a aprobación do proxecto revisado, acondicionamento do Parque do Areal, proxecto redactado polo enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos Antonio J. Durán Maciñeira, así como dar conta de dito acordo da Deputación Provincial da Coruña, vista a comunicación da Deputación Provincial da Coruña con rexistro de entrada 2023 de rexistro de entrada 2337 de data 20 de outubro, na que se informa da necesidade de que o Concello de Cabanas proceda a solicitude dunha prórroga do prazo de adxudicación e execución do investimento a condicionamento do Parque do Areal, incluído no POSPLUS 2022 a chega 2021, Plan Único de Concellos da Deputación Provincial da Coruña, así como a solicitude remitida á Deputación en data 16 de novembro do 23 para prorrogar o prazo para a adxudicación e execución do proxecto a condicionamento do Parque do Areal ata o 30 de novembro de 2024, motivado por estar pendente de recibir as autorizacións sectoriais preceptivas para a execución do dito investimento, vistas as autorizacións recibidas do Servizo de Patrimonio Cultural e de Marcación de Costas do Estado de Galicia, subidas á plataforma Subtel en datas 16 e 18 de outubro do 23, respectivamente, visto que en data 13 de novembro do 24 solicitas a Deputación Provincial da Coruña nova prórroga para a adxudicación e execución do proxecto ata 30 de novembro de 2025 por atoparse este proxecto pendentes de autorizacións sectoriais preceptivas de ADIF en concreto, vista a imposibilidade de adxudicar a execución do investimento antes do 30 de novembro de 2025, polos motivos expostos anteriormente, visto que a Deputación Provincial da Coruña dá a posibilidade de renunciar á obra incluída dentro do POSPLUS 2022 procedendo á súa inclusión no POSPLUS 2026, de conformidade co establecido no artigo 21.1 da Lei 785 de 2 de abril e artigo 61.1 da Lei 597 de 22 de xullo de Administración Local de Galicia e disposicións concordantes resolvo. Primeiro, renunciar á execución de actuación a condicionamento do Parque do Areal incluída no POSPLUS 2022 ante a imposibilidade da súa adxudicación e execución antes do 30 de novembro do 25. Segundo, solicitar á Deputación Provincial da Coruña o reinvestimento da cantidade concedida que ascende a 43.509,92 no POSPLUS 2026. Dar traslado da presente resolución á Deputación Provincial da Coruña e dar traslado da presente resolución ao Pleno da Corporación na próxima sesión que se celebre para a súa ratificación. Moitas grazas. Ben, esta xa é unha obra coñecida, eu penso que por todos. Neste caso, gustaríame aclarar que o Concello de Cabanas xa ten listo o modificado deste proxecto, incluso presentado por rexistro, xa cos precios actualizados, xa coas enmendas que a DIF nos solicitaba para telo en concordancia, telo ben, e que, como vostedes saberán, pois non é posible polos precios de 2022 a 2025. O proxecto está feito, está listo, e o único é que a Deputación nos pide, evidentemente, que primeiro renunciemos para reinvestir o diñeiro e poder volver a metelo. É dicir, non podemos metelo sen antes renunciar a él. Toda vez que a Deputación nos vai ingresar este diñeiro novamente no pos de 2026, non hai pois perda ningún e, polo tanto, eu considero que é moito máis axistado comenzar en xaneiro de 2026 novamente con eses cartos que nos ingresan expresamente para isto e facelo con un proxecto totalmente modificado. Non sei se alguén ten algo que indicar. Señora Rodríguez, por favor. Bo día de novo a todas e a todos. Bueno, pois non nos sorprende. Non é a primeira vez que tiran por terra o traballo dos demais, do anterior goberno. Miren, esta obra hai moito tempo que é moi necesaria. Os xogos infantís xa non hai por onde collelos. A pérgola na senda de paso, pois está a punto de caer. O sendeiro, intransitable, sobre todo cando chove. E a iluminación, que é moi necesaria, pois son os puntos que contemplaba o proxecto. Isto tamén implica unha falta de seguridade e unha neglixencia pola súa parte, por non ser quen de sacar un proxecto que xa quedaba listo. Sabemos que xa había que actualizar os precios debido ás subidas que houbo nestes 2 anos que a deixaron parada. Sabemos que as autorizacións que faltaban de ADIF non tardan 2 anos. E sabemos que vostedes teñen interés cero por sacar adiante a obra. Agora xa non hai máis prórrogas. Agora hai que renunciar. E quen sabe cando o Parque de Areal vai a poder ter a seguridade que unha zona tan visitada como esta, no noso concello, merece. É unha zona que para vostedes o único que é un campo de prácticas para desbrozar.
E iso de tarde en tarde. Queríamos saber que nos informara na seguinte quenda de palabra os cambios que se fixeron no proxecto. Moitas gracias. Señor Varela. Sí, moitas grazas e bo día a todas e todos. Ben, o punto que nos trae hoxe aquí é a constatación dunha nova mostra da incapacidade que ten este goberno. Trátase, como xa comentou a portavoz do PSOE, da renuncia á subvención do POSPLUS 2022 para o condicionamento do Parque do Areal, que foi unha obra promovida polo anterior goberno, atendendo as necesidades de mellora do principal parque infantil e da principal área de lecer que ten o noso concello. Para que non o saiba, este proxecto incluía dúas melloras moi necesarias. A primeira, a iluminación do espazo. Calquera familia que usa ese parque, sobre todo nos meses de outono e inverno, sabe que a partir das 5 da tarde, que xa é case noite, o parque deixa de ser utilizable porque non hai iluminación, non? E é unha zona, non agradable para estar, nun parque a oscuras, non? E a segunda parte, non menos importante, a posta a punto dos xogos infantís. Desde o inicio do seu mandato, advertímosles neste pleno, nós e outros grupos, preguntámoslle reiteradamente, unha e outra vez, pola necesidade de executar esta obra e pola importancia de non perder eses 44.000 euros de financiamento xa conseguido. E a resposta de vostede foi sempre a mesma, dar largas e non mover absolutamente ningún dedo. E hoxe, 2 anos e pico despois da súa chegada ao goberno, o que nos trae aquí é a súa decisión de renunciar a este investimento. Como renunciaron tamén as axudas para a digitalización do Camiño Inglés, o investimento para facer unha humanización integral da Avenida do Areal e non esa cousa escafinada que propuxeron, ou a perda da subvención por non saber executala do cambio da coberta do pabillón de la bandeira. 4 exemplos que amosan o mesmo, un goberno incapaz, un goberno que non pode xestionar e executar os recursos que xa lle veñen dados. Que ni siquiera tuvo que facer nada por conseguilos. Pero imos pedirles unha cousa, por unha vez, non intenten enganar a veciñanza, porque é evidente que detrás desta renuncia hai un cálculo electoral burdo, bastante insultante. Renunciar a 44.000 euros agora e con hilo renunciar a amañar o parque para poder pedilos de novo no post-2026 e empregalos, pois non sei se de novo en amañar o parque, non sei se en asfaltados de precampaña, porque esa é a súa estrategia. Esa está sendo a súa estrategia, aínda que sexa condenar aos nenos e nenas de Cabanas a soportar desde maio de 2023 un parque nun estado lamentable. Porque a día de hoxe, e como vimos denunciando desde o BNG, non hai un só xogo nese parque que non presente problemas de seguridade graves. Houbo simples cordas que pasaron máis de 8 meses sen repoñer antes de chegar á situación actual na que os danos son xerais en todos e cada un dos xogos que hai nese parque. Iso é o que vostede e os seus 4 compañeiros que veñen aquí cada 2 meses a levantar o brazo é o que lle ofrecen á infancia de Cabanas. Abandono, electoralismo. Nós non imos entrarlles nese xogo, nin lle imos dar un cheque en blanco para que vostede garde esos 44.000 e os use no 2026 para a súa campaña electoral. Menos aínda, cando trae esta ratificación de forma atropelada, sen falar con ninguén, sen negociar cos grupos da oposición que proxectos se van a meter no post-2026, sen pasar por unha comisión de urbanismo, sen absolutamente nada. Como se este concello fose aquí a súa finca particular, que non o é. Por lo tanto, creemos que os nenos e nenas de Cabanas non poden seguir aguantando esa incapacidade súa de manter un parque nas mínimas condicións. Señor Pérez Sardiña. Ben, o feito de que se renuncia a unha subvención porque non foron capaces de xestionala xa é un clásico neste concello. Vemos como se actuacións que son moi necesarias en infraestructuras que están bastante deterioradas, pois non hai unha actuación decidida por parte do goberno local para priorizar e para solucionar, sobre todo, expedientes cunha complexa tramitación. E isto é xa un clásico tamén en Cabanas. Son moitas as administracións que están implicadas en moitos lugares e afectan directamente a infraestructuras básicas que hai que planificar e se debe de tratar de resolver
Como neste caso, pois dependendo das subvencións externas, esas subvencións teñen uns prazos determinados, superan eses prazos e despois hai que intentar outra vez reinvestilas ou reutilizalas, non neste caso. Vemos que, pola súa parte, pois sí, pode haber un proxecto feito novo ou como queira chamalo, pero eu creo que hai que presentar un voto de censura. Hai que presentar un voto de censura porque vostede está continuamente extralimitando as competencias do Pleno, pasando por encima das competencias do Pleno e facendo as cousas sen falar siquera nunha comisión que sería o lóxico diante desta situación e non introducilo de maneira urxente a con calzador de cara ao Pleno. Iso, para nós, pois, é un fallo evidente na súa maneira de facer as cousas que unha e outra vez pois lle encanta subverter. Aquí non ven a dialogar. Aquí o que ven é a meternos con calzador a súa decisión e nós non estamos de acordo. Nós non estamos de acordo porque as cousas hai que falalas e vostede tivo tempo de sobra para convocarnos a unha comisión vendo o expediente, vendo cando tiña os documentos, cando dispuxo deles e cando sabía das cousas. Non quere falar en comisións? Pois tampouco, non pasa nada. Xa as convocarán xa a oposición porque vostede non é capaz. Xa o leva feito e teremos que volver a facelo. Nada máis. Moitas gracias, señor Peserdiña. Mire, eu xa lle dixen, así o falamos no pleno de setembro de principios, evidentemente, que a comisión a imos convocar e iso non vai haber ningún problema. E, de feito, a idea era convocala no mes de outubro porque a Deputación está preparando un adicional máis para este ano. Eu penso que Cabanas recibirá unha importante cifra de diñeiro. Temos tamén algún proxecto que xa pode encargar ou encaixar nesa cifra que previsiblemente nos vai a dar a Deputación se todo vai ben e, polo tanto, teremos que velo e falalo, evidentemente, para esta comisión, para saber que vamos facer con esos cartos extra que nos vai mandar a Deputación antes de que acabe o ano. Dito cal, novamente aquí, non hai moito que ver, é dicir, estamos renunciando a unha obra para coller a mesma obra e volvela a meter en xaneiro do 2026, cos cartos que nos van a dar de máis por renunciar agora, é dicir, coller os cartos de agora, metelos como un engadido en xaneiro do 2026, no mesmo proxecto, entre comillas, porque evidentemente o proxecto leva algunha modificación, pero coa mesma finalidade, coa mesma obra a realizar. Polo tanto, aquí non hai moito que debatir, evidentemente, nin tampouco, como di o señor Varela, ningún cálculo electoral. Cálculo electoral, ainda yo podo comprar, se logo collemos eses cartos e os destinamos a outra cousa. Pode ser, pero se estamos destinando os cartos ao mesmo fin que agora, non hai ningún asfaltado preelectoral nin similares. Estáse destinando os cartos á mesma obra. E, ademais, volvo a dicir, isto o dixo a señora Rodríguez, por un lado di que o proxecto está listo e na seguinte frase di que os precios están desactualizados. Entón non está listo. Listo é listo. E se ten os precios desactualizados, non está listo. E aquí, na parte que se leu previamente, porque isto xa vende antes, a ver se agora vai ser este goberno que non foi capaz de sacar a obra. Esta obra naceu en 2022. En 2022 non estábamos nós aquí, En 2022 había outra persoa e houbo tempo ata 2023. E aquí esta obra non se iu adiante. Por lo tanto, aquí hai culpas como mínimo para todos, como mínimo. E xa precisamente ven na dación da conta desta resolución que aquí en maio de 2022 xa houbo que modificar este proxecto. En maio de 2022 xa houbo que modificar este proxecto. Por lo tanto, o proxecto xa, non digo que non nacerá ben, pero xa tiña algún erro que houbo que enmendar en maio, volver a enviar a Deputación. Sabemos como é a Deputación que tarda un tempo en reafirmalo, reaprobalo e mandalo de volta, e os meses pasan. E lle pasaron a todos, non só a nós. E coas mesmas, todos sabemos que os precios desactualizáronse. En canto por acabar coa señora Rodríguez, o proxecto é basicamente o mesmo, leva a modificación dos xogos,
o arreglo da pérgola, da estrutura de madeira, leva un par de postes con iluminación para a zona do parque infantil, e retíranse algún poste de iluminación e ponse a iluminación que vai polo chan, pois tipo, non baliza, pois como está na senda entre pontes, que esta iluminación que vai polo chan en diagonal, saberán cal é porque está na senda entre ponte. Se pon esa en vez de as balizas porque resultaba mellor, e incluso o prezo, afortunadamente, pódese encaixar máis ou menos na mesma cantidade que xa estaba. Mantense un par de postes para poder iluminar a zona de xogos e, en definitiva, o proxecto é o mesmo, non ten máis cambio. E logo, sí que me gustaría indicarlle ao señor Varela que fala moito da renuncia do camiño inglés, a min gustaríame que me amosara. Do Concello de Cabanas. Non sei se vostede veu a renuncia do Concello de Cabanas a esa subvención do camiño inglés. Gustaríame ver se a ve, porque a día de hoxe non está todavía. E, en todo caso, non vai renunciar o Concello de Cabanas por gusto ou por lo que fora. Lembrolle que aquí renunciaron 2 concellos como son o de Neda e o de Ferrol, en ambos casos incluso de cores distintas, en ambos casos afecta ao resto de concellos como era Miño, Betanzos, Pontedeume e Cabanas, e os demais quedámonos coas nosas alternativas e ver as nosas posibilidades. E se nos deixan continuar, por nós encantados. E se dende o organismo que tramita esta subvención nos din que é imposible continuar porque non acadamos algún tipo de requerimento, de mínimo, de modificación ou que sexa, pois será cousa deles, pero evidentemente non sería nin moito menos polo gusto ou o desexo do Concello de Cabanas de renunciar a ningunha obra. De acordo? Non sei se quere vostede dicir algo. Adiante, señora Rodríguez. Moitas grazas. En relación ás modificacións que se fixeron do proxecto no noso goberno, basicamente foron respondendo a alegacións que diferentes administracións pois nos solicitaron. As cousas que había que facer e fomos moi áxiles en eso. Mire, nós non vamos a justificar a súa incompetencia, por un lado. Por outro, decir que o proxecto que di vostede non quedou listo, porque había que modificar os precios. O proxecto estaba listo. O lóxico é que se vostede tarda toda a vida en facelo, os precios suben. Unha barra de pan non vale o mesmo hoxe que fai 3 anos. Eso é lóxico. O proxecto, na súa base, estaba listo. Entonces, nós non vamos a justificar a súa incompetencia e non nos fiamos de que vostede no seguinte pos ou no que lle pareza o vaya a volver a meter. Entonces, non vamos a estar de acordo. Simplemente. Moitas grazas, señor Varela. Moitas grazas. Pois non sei o que farán os outros grupos, pero nós, desde logo, tampouco imos apoialos, porque sabemos que isto non vai de permisos nin de trámites. Mire, a estas alturas, as súas excusas xa non nos valen. Todas sabemos que hai trámites e permisos que poden tardar, pero é a súa responsabilidade e é traballar para conseguilos en tempo e forma. E non estamos falando dun proxecto que se deixou onte, que pasaron máis de 2 anos sen que vostede fixera absolutamente nada. Cando se quere, trabállase. Cando se quere, insiste, se xestiónase e logranse avance. Vostede, en contra, optou pola pasividade máis absoluta. De feito, cando se preguntaba neste pleno, non respondía, non aclaraba absolutamente nada, así que non nos veña agora con contos de subas de prezos. Claro, suben os prezos, se espera 2 anos e medio para sacar unha obra, lóxicamente os prezos suben. O único que queda claro é que as nenas e nenos son as que están sufrindo a súa incompetencia. Señor Pesardiño. Con máis razón, tiña que ter convocado unha comisión, porque se ten o proxecto, nos fala do proxecto, infórmanos aquí no pleno supostamente de algo que ven nun proxecto que nós non vimos, porque non o vimos, previamente terános que informar, e que nin siquiera o mínimo respeto institucional. Temos que enterarnos aquí no pleno de que é o que ten xa vostede decidido que hai que facer nese parque. Ele non falou con ninguén. Esa é a situación.
Tanto, nós exiximos un voto de censura. Non podemos permitir esta situación. Nada máis. Ben, moitas grazas. Igualmente, eu creo que xa está aquí todo dito. Por moito que intenten botarlle a culpa a este goberno, lembrolles que 2 anos nós, está moi ben, ano e medio do outro lado. O cal, como mínimo, as culpas partidas, como mínimo. Novamente, xa lle digo, os cambios no proxecto son mínimos, máis alá dese cambio moi breve da iluminación, porque na senda de Zahorra iban balizas, agora en vez de ir balizas van no chan, así o principal cambio, os xogos continúanse amañando, a pérgola de madeira continúase cambiando, a iluminación para os xogos continúa sendo un poste, unha iluminación coherente, co cal os cambios son bastante mínimos, máis alá destes dous que mencionei e máis alá de actualizar os precios, que é o único que facemos, pero bueno, así será. En todo caso, eu reafirmo no que xa lle dixen, teremos que ter unha comisión en outubro para precisamente, primeiro, poder falar das obras do pos do ano que ven, e segundo, poder falar desa previsión, dese extraordinario que posiblemente a Diputación adiante e que hai pois, distintas obras que xa ten o Concello de Cabanas para realizar nese momento. Eu penso que sería unha magnífica ocasión para tratar desta tamén, porque esta, pois, sí, a vontade é facelo e engadilo en xaneiro de 2026, como xa fixemos noutras. Pero, bueno, en todo caso, pois, alá cada un, de acordo? Procedemos, polo tanto, a votación da ratificación desta resolución, polo tanto, pois, votos a favor, votos en contra e abstencións ningunha, polo tanto, pois queda o punto visto e procedemos ao seguinte, que sería a proposta de modificación da dirección de obra da mellora ambiental e digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno. Informa a secretaria. Sometemos a votación a ratificación da inclusión da orde do día deste punto a non estar ratificado. De acordo? Votos a favor? Ben, en contra ningunha, abstencións ningunha. Agora sí, informa a secretaria, por favor. En sesión ordinaria celebrada o día con data 30 de xullo de 2025, referente ao punto de orde do día, proposta de adxudicación da obra Mellora Ambiental e Digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno, que literalmente di adxudicar o contrato da obra Mellora Ambiental e Digital do Piñeiral da Madalena do seu entorno a empresa Electricidade Permui SL polo prezo de 371.000 euros e 77.910 euros de IBE, o que importa un total de 448.910 euros. O prazo de execución será de 6 meses dende a asinatura da data de comprobación de reformulo. Segundo, dispoñer o gasto con cargo a partida 170.609.00 do vixente orzamento de gastos. Terceiro, nomear como directora técnica da obra arquitecta técnica municipal Elisa Bamón de Reigosa, así como responsable do contrato de conformidade co establecido no artigo 62 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público. Unha vez formalizado o contrato, que terá lugar non máis tarde dos 15 días hábiles seguintes aquel en que se reciba a notificación da adxudicación, o adxudicatario deberá presentar o plan de seguridade e saúde da obra axustado ao estudo de seguridade e saúde do proxecto para a súa aprobación polo Concello despois do informe do coordinador de seguridade e saúde e a súa comunicación á autoridade laboral. Unha vez realizado este trámite, procederase a acta de comprobación de reformulo. Cuarto, habilitar a alcaldía para a formalización do contrato administrativo que terá lugar non máis tarde dos 15 días hábiles seguintes aquel en que se reciba a notificación da adxudicación. Quinto, notificar a adxudicación a todos os licitadores de acordo co establecido no artigo 151 do texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público. E sexto, publicar o acordo de adxudicación no perfil de contratante. Sétimo, dar traslado do presente acordo aos servizos de intervención e tesourería, os efectos de practicar as anotacións contables que procedan. E oitavo, dar traslado do presente resolución ao Comité Antifraude da Deputación da Coruña, CADECOR. Segundo, visto que con data 5 de agosto de 2025 procedeuse a notificación ás empresas licitadoras no procedimento, accedendo a empresa adxudicataria a dita notificación en data 5 de agosto, segundo acuse de comparecencia en sede electrónica incluído no expediente, con registro de saída 2025-799 de 7 de agosto procedeuse a notificación de dito acordo a directora técnica da obra designada no acordo plenario, Elisa Bamón de Reigosa, con registro de entrada 1855 de 8 de agosto,
Elisa Bamón de Reigosa presenta escrito renunciando á dirección da obra por considerar que non posúe a titulación requerida para a execución de dito proxecto. Visto establecido no punto 3º do acordo plenario, en canto ao prazo para a formalización do contrato, que terá lugar non máis tarde dos 15 días hábiles seguintes aquel en que se reciba a notificación de adxudicación polo interesado, a adxudicataria Electricidade Permui recibiu notificación de adxudicación en data 5 de agosto, debendo formalizarse o contrato con prazo máximo de 27 de agosto. Visto a resolución da Alcaldía 815/2025 de data 26 de agosto, pola que se acorda suspender o prazo de formalización do contrato mellora ambiental e digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno, en tanto non se proceda ao nomeamento dunha nova persoa ou empresa para a execución da dirección de obra e coordinación de seguridade e saúde de dita actuación. Con registro de saída 2025-861 de data 26 de agosto procede esa notificación do dito acordo adxudicataria, sendo publicada dita resolución no perfil do contratante da plataforma de contratos do sector público. A vista do anteriormente exposto, de acordo co establecido no artigo 150, disposición adicional segunda da Lei 9/2017, de 8 de novembro de contratos do sector público, propoñe o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, modificar o punto 3º do acordo do Pleno da Corporación de data 30 de xullo de 2025, nomeando o director técnico da obra Mellora Ambiental e Digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno, o arquitecto municipal Marcos Ferreño Suárez, así como responsable do contrato de conformidade co establecido no artigo 62 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público. Segundo, notificar o contido do presente acordo adxudicataria ao contrato da obra Mellora Ambiental e Digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno, Electricidade Permui SL, así como director da obra designado, Marcos Ferreño Suárez. Terceiro, publicar o presente acordo no perfil do contratante da plataforma de contratos do sector público. Ben, esta modificación pois da dirección de obra, como xa está todo exposto do Piñeiral da Madalena e da mellora ambiental, non sei se alguén ten algunha agenda de intervención. Señora Rodríguez, adiante. Moitas grazas. Bueno, unha vez máis, prorrogando prazos. E unha vez máis, unha obra que xa era do goberno anterior tamén. Andan a xogar. É unha pregunta, vostedes non falan cos traballadores, cos funcionarios, o sea, propoñen unha persoa de dirección de obra e non falan. Non sei que motivos teñen. Vostedes non falan con ninguén. Ahora veñen aquí e hai un cambio. Hai que volver a empezar. Andan a xogar, hai que volver a empezar. E siguen intentando botar por terra todo o conseguido co noso goberno. O noso goberno petou moitas portas, traballou duro para conseguir estes fondos europeos para a rexeneración do Piñeiral e vostedes andan a xogar. Como, por exemplo, xogaron coa subvención do pabellón de Lavandeira, como teñen que renunciar á obra tras obra da Diputación e tantas cousas que intentan agochar das súas falcatruadas. O Piñeiral necesita unha boa rexeneración. Así o entendíamos e o entendemos. E, sobre todo, dende que están vostedes no goberno, porque están a acabar con todo. Con todo. Mire, como sabe, xa podemos ter acceso á documentación que lle pedimos de Augas de Galicia, das autorizacións en relación co vertido do Piñeiral. Bueno, unha dúcia de folios, máis ou menos, que era tan pesada, tan problemática, que non a podíamos ter en tempo. Nada, unha dúcia de folios. Mire, podemos ver nesta autorización de costas a Augas de Galicia a necesidade de ter un cribador hidráulico para drenaxe extendido de area, que falamos aquí moitas veces dese tema. Se encheu o Piñeiral de restos da obra. Tamén din que se deberán atopar medidas oportunas para evitar o vertido de materiais de calquer tipo procedente das obras, claro, e garantizar a seguridade dos usuarios, vallar, señalizar, nada. Nada. E vostedes a mirar para outro lado sempre. Estudio ambiental, nada. O cribador, o cernidor, bueno, non o direi ben hoxe. Cribador de area, pois era unha malla dos anos 20. Estaba ali, non paripé. Bueno, nesta obra hai uns prazos a cumprir, hai uns prazos e xa empezamos mal. Queren cambiar a dirección de obra? Bueno, vostedes saberán. Vostedes saberán. Pero hai que previr con antelación e dar pasos firmes e non andar a xogar. Nada máis, de momento. Señora. Pois para nós é unha sorpresa que algún grupo teña acceso a esa documentación, porque quedou en que lle iba a mandar a todos os grupos e a nós, polo menos, non nos la mandou, como tampouco nos manda ni nos dá acceso a outra documentación que solicitamos por rexistro e seguimos esperando por ela, incumprindo tamén todos os prazos. Sobre este punto en concreto, en primeiro lugar, queremos deixar claro o noso posicionamento.
votaremos a favor da proposta, porque estamos a falar dunha obra maior, cun investimento de preto de 450.000 euros conseguidos no anterior mandato, e consideramos que o proxecto desta magnitude debe estar dirixido por un arquitecto con titulación superior. Pensámoslo agora, pero tamén o pensábamos cando vostede decidiu propor o nomeamento como directora arquitecta técnica municipal. E o que nos preocupa ao BNG non é a profesionalidade nin o traballo da técnica municipal que renunciou á dirección da obra responsablemente, seguramente, porque as decisións políticas que vostede adopta é o que máis nos preocupa. Como este nomeamento inadecuado, entendemos que sin consultar co persoal do Departamento de Urbanismo e que nos leva a que o Pleno teña que vir agora a emendar a súa incapacidade política. Temos que vir a destempo, atrasando os prazos, e todo isto pola súa improvisación, o que non lle fai ningún ben a este Concello, nin tampouco a persoal municipal. Señor Pesaleña. Ben, bo día. Outra vez. Pois temos, outra volta máis. Outra volta máis, estaban máis centrados a ver se podía votar eu no pleno, se non sei que, e resulta que vai e fallalle a dirección de obra. Isto que é? Outra improvisación máis. Eu xa non sei nin que pensar, pero non se poden facer as cousas moito peor. Cando se quere sacar adiante un proxecto, o primeiro que hai que ter é o capital humano suficiente para leválo a cabo. E neste caso, pois, evidentemente, hai unha renuncia que respetamos, como ten que ser dentro do noso punto de vista, pero isto xa tiña que estar previsto. Non ten sentido. Que pasou para que se precipitasen así os feitos? Non o entendemos. Déanos unha explicación verosímil. É o seu deber como alcalde. Por que primeiro presenta unha persoa e despois esa persoa resulta que renuncia? Non sei se falou con ela ou non. Ou que pasou? Explíquenolo. Moitas grazas, señor Rodríguez. Vou comezar por vostede. Aquí non andamos xogando a nada e, evidentemente, esta obra, esta subvención, pois, preocúpanos moito, evidentemente, porque é unha obra importante, é unha obra cunha actuación seria e, lóxicamente, son fondos europeos que teñen a súa tramitación como mínimo, pois, complicado na súa páxina web e similares. Pero tampouco é certo que haxa que empezar de novo, como vostede di, ni moito menos. É un cambio da persoa da dirección de obra, é o único cambio que queda neste momento. Unha vez executado ese cambio desa dirección de obra, a obra xa está notificada á empresa que vai a executar e xa se podería empezar. Estamos falando de que nuns poucos días podería estar a obra comezando. Este cambio, afortunadamente, non supón un gasto de tempo importante nin moito menos. Evidentemente, pois considerouse así, pois primeiro pola envergadura da obra, polas titulacións. Iso non quita, evidentemente, que esta obra teña actividades ou tarefas moi variadas, como pode ser pois a eficiencia enerxética, pois neste caso da caseta de socorrismo. As bases no BOE indican que tense que acreditar unha reducción do consumo enerxético do 30%, ten pois o acotamento dunar pola ave das píllaras, ten os paneis digitais, ten os árbores do pinar tamén. E, polo tanto, pois, quen leve a dirección de obra pois terá ou teremos igualmente que contratar distintos aspectos ou distintas partes técnicas como unha certificación da eficiencia enerxética antes de cambiar a caseta de socorrismo, por exemplo, e despois para poder acreditar ese 30% e cumprir coas bases. E cos árbores vai haber que facer exactamente o mismo, haberá que contratar para que este todo ben unha persoa da área perfectamente designado. Visto cal e vista a complexidade, porque non ten outro nome desta obra, pois considerouse neste caso, pois a aparelladora considerouno así, que era mellor desta forma, e pola nosa parte o noso respecto para facer o cambio, designar neste caso o arquitecto municipal
realizar estas tarefas con quen corresponda e poder continuar. Non hai moito máis esa explicación, sinceramente. Non sei se alguén ten algo máis que engadir. Señora Rodríguez, adiante, por favor. Moitas grazas. Mire, dende o Grupo Socialista respetamos profundamente os cambios de dirección e a persoa que renuncia á dirección de obra. Pero queríamos saber, porque eso non se pensou antes por parte do goberno, se non se valorou antes. O sea, evitaríamos atrasos. E é verdad que son atrasos, porque isto son atrasos. Non me diga que non. BNG? Nada. Pérez Sardiña? Non sei se quere engadir vostede algo máis. Sí, quería aclarar, bueno, se foi a partir dunha... Eu que me estou referindo é se é unha conversa, pero esa conversa ten que ter unhas causas, porque en principio este pleno acordou que había unha dirección de obra determinada, acordada, e o que lle estamos preguntando é que cambiou. Vostede non nos explica que cambiou, porque esa conversa poido tela antes. Enténdamo o que lle digo. Que pasou? Hai algo que lles impide que levar a cabo o proxecto tal como tiñan previsto? Porque vostede, no pleno de maio, estaba encantadísimo de, pois vamos cortar 166 árbores. Claro que sí. Como se cortan as do aparcamento, pois tamén vamos cortar as outras. Iso era o seu encanto que tiña nese pleno de maio, que estaba por encima do ben, do mal, do pleno e de todo o mundo. Está por encima de todo o mundo, aínda ou houbo toques de atención, porque o mellor é que houbo moitos toques de atención. A nós, bueno, nós temos constancia de moitas queixas, veciños, veciñas, e incluso chegaron os rumores de que houbera tamén escritos de colexios oficiais. Que, evidentemente, hai enxeñeiros de montes que estaban indignados con esa actuación. Entón, gustaríanos que non lo aclarase. Non é máis que tomar nota e extremar as precaucións dada a complexidade dos fondos europeos da súa tramitación e de que logo a xustificación non teña ningún ápice de problema. E, polo tanto, decidiuse extremar a precaución. Xa se era moi precavido antes, pero incluso redobrar esforzos e facelo da mellor maneira, porque lle volvo a indicar, son unha subvención moi complexa de xestionar, que dá moito traballo en canto a conflitos de interés, en canto a documentos para subir, e, polo tanto, decidiuse extremar a precaución. Esa foi a única conversa que houbo, que non houbo nada. Sinto dicirlle que non houbo nada máis, de acordo? Polo tanto, procedemos á votación do punto 4, a proposta de modificación da dirección de obra. Votos a favor? Abstencións? En contra ningún? Visto o punto 4, pois pasamos ao punto 5, que sería a modificación da obra incluída no POUS AD2-2025, segunda fase da Deputación Provincial da Coruña. Informa a secretaria. Disculpen novamente. Sometemos a votación a inclusión na orde de día deste punto que está sen ditaminar, de acordo? Votos a favor? Unanimidade. Polo tanto, pois agora sí, a modificación da obra incluída no POS AD2-2025, segunda fase, informa a secretaria. Tendo en conta que o Pleno da Deputación Provincial da Coruña, con data 29 de novembro de 2024, aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS 2025, que se destina aos 93 concellos da provincia, cuxo texto íntegro foi publicado no Boletín Oficial da Provincia número 233 do 3 de decembro de 2024, visto o acordo do Pleno da Corporación en sesión realizada en data 12 de setembro de 2025, no que se acorda participar no POSPLUS adicional 2 2025, segunda fase, mediante a inclusión da obra
conexión da rede de alcantarillado desde a área recreativa de Abeiga a Batán, terceira fase, conexión de alcantarillado en Camiño do Río e mellora dos pavimentos en Batán de Arriba, cun orzamento total de 49.942,83 euros, vista a comunicación da Deputación Provincial da Coruña co rexistro de entrada de 2025 número 2302 de data 18 de setembro de 2025, na que se traslada co investimento conexión da rede de alcantarillado desde a área recreativa de Abeiga a Batán, terceira fase, conexión de alcantarillado en Camiño do Río e mellora dos pavimentos en Batán de Arriba se atopa incluído no Post Plus adicional 2-2004 co código 2024-2012 0517-0, estando aprobada pero condicionado ao cumprimento de condicións, debendo modificar a solicitude propoñendo un novo investimento, visto o proxecto redactado polo enxeñeiro de Camiños Antonio J. Durán Maciñeira, mellora de do camiño de acceso a Irís cun orzamento de 38.375,80 euros e 8.192 euros de IBE, o que importa un total de 46.676,72 euros, considerando que, segundo o previsto nas ditas bases, a solicitude do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servizos de Competencia Municipal estará integrado necesariamente por un acordo plenario, segundo o anexo 1 recollido nas bases, e polo que esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, Post Plus Adicional 2-2025, da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignados aos obxectos que se indican a continuación. Investimentos financieramente sostibles novos non incluídos no Plan Complementario Post Plus 2025, mellora do camiño de acceso a Irís con un orzamento total de 46.676,72 euros. Segundo, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo o relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Terceiro, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade do 2025 se a houbera. Cuarto, solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Quinto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. 6. Autoriza a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Sétimo, facultar expresamente a alcaldía para o todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Moitas grazas. Ben, en principio xa está todo explicado. Neste caso, trátase da obra que levamos ou que tivemos, que vimos aquí en setembro, principios deste mes. Lóxicamente, trátase da súa emenda. Non hai moito máis. Non sei se alguén, señora Rodríguez, adiante novamente. Moitas grazas. Podería explicarnos en que consiste basicamente a obra? Señor Valera. Sí, vale para todos os puntos que vimos ratificando a súa inclusión no pleno. Eu non sei se coñece vostede para que sirven as comisións informativas. Porque o lóxico tería sido tratar todos os temas que creo que son bastante relevantes, non? Os temas que estamos tratando neste pleno, que demostran bastante a súa incapacidade política para xestionar un concello, e creo que deberían ser tratados en comisións, non? Donde poder debater todos os grupos estas cuestións, non? Por exemplo, este último punto que traemos, esta modificación que traemos neste punto. E non vir aquí a este pleno a ter que ratificar a inclusión pola súa urxencia, non sei por qué. Entón, bueno, eu quería deixar constancia disto. Señor Pérez Sardiña. Si ben, na mesma liña que xa comentei tamén en puntos anteriores, que non entendemos porque non se usan as comisións e se ten que vir aquí con decretos, con decisións do alcalde, decisións de cambiar proxectos, decisións de todo, sin consultar a ninguén, chegar aquí, aí o teñen, se o queren ben, e se non, enfádanse. Bueno, pois pois miren, é dicir, así non é a maneira de facer política. Vostede verá cal é a súa mellor maneira, entendemos que goberna como se tivese maioría absoluta, iso está á vista, porque un goberno con minoría non actuaría desta maneira, pero están convencidos de que a teñen, e ao mellor, pois, nalgún momento, pois, tamén había que decir, para iso solicitamos un voto de censura, para decirles que non teñen maioría.
Aparte de que non están facendo as cousas de maneira correcta. Unha máis, non habería outras melloras, non habería outras cousas que poidera considerar os membros da corporación, non conta con ninguén, pois vostede verá. Moitas grazas. Vamos a ver. A obra consiste en continuar tendo a entrada de Iris, o que se asfaltou, que ademais, se non lembro mal, asfaltouse en 2023 ata a igrexa de Iris, e continuar o tramo vindo hacia a saída de Iris. Neste caso, chegamos un pouco máis alá da Escola Unitaria de Iris, todo ese tramo, pois, refacer o asfaltado para continuar co proxecto que xa se fixo dende o anterior goberno, que era o reasfaltado das rúas de Iris. Polo tanto, é unha continuación dunha actuación xa existente nesa parroquia, que obviamente quedaría incompleta por falta de cartos, porque senón, pois obviamente daríaselle pois máis metros, e polo tanto é a continuación, de acordo? Neste caso, pois sí, houve un pouco de presa, e témolo que recoñecer, porque tivemos pois cambios na posición que ou na área que leva este tipo de subvencións, de cambios, nos cambios, pois evidentemente, pois hai que tomar contacto cos temas, hai que facerse con todo, hai que bueno, aparte dos trámites burocráticos, obter certificados, etcétera, evidentemente, pois eso gastou un pouco de tempo que era valioso e preciado. Sen máis. Mais alá deso, o Concello de Cabanas pois, ten distintos proxectos que vai preparando sempre en previsión, que falaremos nunha comisión, volvo a insistir. Algún deles é, pois, por exemplo, a curva das Cádivas, que está pois, indo cada vez a peor. Xa falamos do parque do Areal, neste caso a entrada de Iris. Temos tamén a continuación da estrada en Asmodias, que tamén foi pois, outra actuación. Chegouse ata a ponte do ferrocarril, e entendo que será continuar, evidentemente. Comenzouse un tramo, os cartos deron hasta aí, e o seguinte é continuar ese tramo ata completalo todo. E que ata cae, evidentemente, de caixón, que evidentemente pois haberá que completar os camiños. Están feitos unha parte, teremos que facer as outras. Pero evidentemente as preferencias, incluso eu creo que podemos concluir que estaremos un pouco de acordo, porque estamos facendo unha segunda parte ou unha terceira parte dunha obra que empezou, neste caso, o anterior goberno. Polo tanto, as preferencias e as prioridades están máis que claras. Non estamos máis que seguindo a continuación do que xa estaba feito. E, polo tanto, non entendo que haxa tanta discusión e tanto debate. En todo caso, volvo a reafirmar, a ver se desta vai. En outubro imos ter unha comisión de urbanismo para falar das obras do POS de xaneiro. E tamén do posible extraordinario que pode introducir a Deputación antes de que acabe o ano. E será o momento no cal poderemos, vamos dicir, valorar un pouco a que obras logo podemos facer proxecto, porque unha cousa é ter a comisión e logo outra é poñerlle cifras ás obras, evidentemente. Non é mesmo unha obra de 50.000 euros, unha obra de 120.000, que unha obra con muros de escollera, que unha obra que só é asfaltado. E, polo tanto, cando teñamos simplemente, eu rogo a espera, a confirmación da Deputación de canto vai ou canto pode ser ese adicional, que eu creo que é unha cifra importante para xuntarnos e saber de que estamos a falar e non falar de fume, creo que é importante esperar simplemente a ter esa notificación e logo poder ter a comisión. Pero de verdade que imos ter. Non hai dúbida diso. De acordo? Non sei se alguén quere engadir, señor Pesardiña, adiante. Vamos a ver. Teño alerxia á discusión. Teño alerxia ao debate. Parece ser que aquí, pois, vostede está nos recriminando de que non falemos de fume. Pero vamos a ver, non estamos falando de fume. Estamos falando de que as obras deben de ir a unha comisión e que ali hai que falalas, evidentemente. Estamos falando de fume, non. Estamos falando de feitos consumados pola súa parte, sen contar cos demais. Iso é o que estamos falando. Vostede por que cambia de tema? Porque lle interesa máis levar a... Non, pois non. En ningún momento ninguén falou de fume. O único que fala de fume aquí é vostede. Para que? Para encubrir o que está facendo sen contar con ninguén, evidentemente.
Unha cortina de fume o que está facendo. Vostede é o mago do fume, claro. Iso non pode ser. Creo que xa está bastante claro como actúa. Claro, continuar dende a igrexa, bueno, dende a igrexa ata o Muiño do Cubo, supoño que será. É o sitio, despois ali un pouco máis arriba da escola, dirís, chamase o Muiño do Cubo, se non o sabe. Entón, entendemos que esa sería a obra que ten pensado sacar. Pero por que non convocou unha comisión? Que é a nosa pregunta que xa le vamos reiterando varias veces. Que non o contesta, que xa convocarei para o mes que ven. Pero vamos a ver, se estamos aprobando cousas sen ir a comisión. A do mes que ven, que está baleirando a de contidos, polo tanto. Está a baleirando de contidos. É o que está facendo pola vía dos feitos consumados. Máis claro, imposible. Eu non podo estar de acordo con esa maneira de proceder. E teño que manifestalo. É o meu deber manifestalo. E non ter que aguantar as súas peroratas, nin os seus rosarios, porque aquí non vimos a cantar o rosario. Vale? Nada máis. Señor Vale. Sí, eu rogaríalle que non alce a voz aquí para presumir de que vai convocar unha comisión o mes que ven, porque hai un acordo plenario do pleno de organización que di que as comisións informativas permanentes asumirán as funcións de estudo e di tamén previo de cantos asuntos se someten á decisión do pleno, cando estas actúen como competencias delegadas polo pleno, salvo cando vayan ser adoptadas os acordos declarados urxentes. Quere dicirme que todos os asuntos que trouxemos agora son urxentes? Si, son urxentes, porque vostede espera a última hora. Pero podía ter convocado a comisión o pasado venres, como se facía antano. Non fai porque non lle dá a gana. Entón, bueno, penso que debería repensar o papel que lle dá as comisións. Se vostede non quere convocalas, vostede saberá por qué e vostede saberá o asesorado que está. Pero, desde logo, non veña aquí a presumir de que vai facer unha comisión, como dicía agora o portavoz de Somos Cabanas, cando vai facer valera de contido, non? Porque está valerando de contido. Bueno, neste caso para ambos, indícolle novamente, a urxencia estaba polo cambio da persoa nese posto, que evidentemente implica asumir un gasto de tempo na toma de contacto das obras nos procesos e similares, que apurounos o tempo. E iso é o motivo da urxencia. De non ser así e de non ser este caso, este asunto non sería tratado con urxencia e poderíamos ter debatido na comisión do seu punto. Non foi así porque hai unha persoa, un cambio de persoal, e evidentemente eso retrasounos un pouco toda a xestión. Non hai máis. E logo, en canto a comisión que poderíamos celebrar o pasado venres, non é certo porque o pasado venres a Deputación todavía estaba comunicando ao Concello de Cabanas este asunto para que nosotros puidéramos traballar en él, sin máis. Polo tanto, non había tempo, non había plazo, de aí a urxencia. Volvo igualmente a indicar que non é o obxectivo valerar ninguna comisión. E volvo a indicar que o obxectivo é esperar que chegue a notificación da Deputación cos cartos, por decirlo así directamente, para poder traballar sobre esa información, para ter unha base sobre a que podamos decidir e valorar que camiños poderemos introducir no pos do ano que ven. Simple e llanamente iso. Non é a única espera, non hai máis. Non hai ningún tipo de interés de dilación, non hai ningún tipo de interés de valeirar a comisión, porque igualmente vamos a tratar as obras, vamos ter o camiño do Cadaval, imos ter as Modias, imos ter a continuación do Irís, en fin, vamos continuar con todas estas obras e as poderemos debatir, incluso a do Parque do Areal tamén. De acordo? Adiante. Sí, porque quede en acta a renuncia da aparelladora á dirección de obra foi o 8 de agosto. Vale, o prazo para a formalización do contrato remataba o 27 de agosto. Pero, escoite un momento, ese é o punto anterior. Sí, pero como vostede di Sí, que pero é o punto da urxencia, estamos no seguinte punto. se me permite, vostede alegou agora que non se convocou comisión, que se podía ter convocado o venres pola urxencia dos feitos. Eu quero que quede en acta que a renuncia da aparelladora foi o 8 de agosto, que o prazo para formalizar o contrato remataba o 27 de agosto e que vostede o 26 de agosto foi cando, un día antes de que rematara ese prazo, cando estableceu a suspensión do prazo de formalización do contrato. Polo tanto, non nos fale a nos de urxencia cando sabe desde o día 8 de agosto que a aparelladora renunciou a esa dirección de obra.
Simplemente para que quede en acta. Moi ben. Eu que consto en acta que estaba falando deste punto, que é no que estamos actualmente. De acordo? Procedemos, polo tanto, á modificación da obra incluída no POS AD2 do 2025, a segunda fase da Deputación Provincial da Coruña. Votos a favor? Votos en contra? Abstención ninguna. Pasamos, polo tanto, á segunda parte do pleno, a parte de control de órganos da corporación, o punto 6, informes da presidencia, e dentro do punto 6, as resolucións da alcaldía, que é o punto 6.1. Dase conta da resolución da Alcaldía 715/2025 de data 24 de xullo de 2025 ata a resolución 895/2025 de 19 de setembro. Pasamos ao punto 7, que serían esas mocións de urxencia. Grupo Socialista, señora Rodríguez, adiante. Bueno, antes de comezar, quería comentar que onte rexistrei na sede electrónica as mocións que vamos a presentar hoxe aquí de urxencia para que se lle dira traslado a todos os membros da corporación e non o fixo, para que poderan preparar e ver de que iban todo o mundo. Eso, pois, está sin facer, non o fixo, porque se pode saber. Mire, directamente, eu non sei a que hora o introduciu onte, non sei se foi pola mañá ou pola tarde, pero en todo caso, dun prazo mínimo dun par de días non houbo, é dicir, é de onte pa hoxe. De verdad que se houvese visto, daríalle traslado, e neste caso, pois non foi así, non sei a que hora o introduciu, non sei se foi a última hora da tarde, da mañá ou do que fora, teñolle que dicir que non teño constancia eu dese rexistro, que o houvese feito de todas as formas de habelo sabido, de haber tido esa constancia, e o que si rogalle que se nun futuro puidese ser que tivera esas mocións un pouco antes, pois poderíamos intentar asegurar o seu traslado para os demais grupos, que eu agora mesmo aquí nin sequera teño agora mesmo. Vostede non as ten. Bueno, eu recomendo que mire o registro de vez en cando. Bueno, pois temos unha moción, terei que justificar a urxencia, o mellor. Pola nosa parte, imos votar a favor, e eu creo que se... Sí, por eso, podemos votar a urxencia e posteriormente... Sí, xa o sei, o que pasa que era, bueno, pois unha cortesía para que todo o mundo as poidera ter e verlas e debatilas. Lamento, en todo caso, o asunto, xa lle digo, se no futuro pode ser así, pois mellor. Non se lle parece, votamos a urxencia e posteriormente se expón a moción. De acordo? Votos a favor da urxencia? Por unanimidade, por favor, expoña a moción. No, ainda non, ainda non. Hai varias, temos varias, vamos. Sí. Unha por unha. Entonces, sí, a moción é para mellorar o servicio de axuda no fogar. Bueno, entonces procedo, non? Bueno, as e os socialistas galegos levamos dende o inicio desta legislatura solicitando que se cumpra a Lei de Servicios Sociais de Galicia do ano 2008. Nela, fálase da elaboración dun plan estratégico que sería elaborado polo Goberno da Xunta de Galicia coa fin, cada 6 anos, ter unha planificación conxunta entre concellos, goberno autónomo e técnicos. A realidade é que esta obriga nunca se cumpriu, cando en outras autonomías estánse finalizando o segundo plan estratégico. A realidade tamén é que dende hai 16 anos e tras sucesivos gobernos do Partido Popular, nin Feijóo nin Rueda foron quen de liderar os servicios sociais en Galicia. Diferentes conselleiros e conselleiras de Asuntos Sociais non fixeron máis que asumir as políticas austericidas do goberno de Mariano Rajoy. Ao tempo que nin planificaban as necesidades dunha sociedade envellecida, nin escoitaban as demandas dos concellos que se vían en verse abocados a ser os que soportan as demandas de miles de galegas e galegos que, tendo dereito ás prestacións da Lei de Dependencia, transitan coas súas necesidades de coidados por un labirinto de valoracións e listas de espera na que agardan anos a ser atendidos. E precisamente esa falla de planificación levou a que concellos de Galicia tiveran que dar resposta a través do Servicio de Axuda no Fogar a inxente demanda que suscitaba a Lei de Dependencia,
a marxe do propio Servicio de Axuda Municipal. O que vende a acontecer co asasinato o 29 de xullo de 2025 de Teresa de Jesús Rodríguez, traballadora do SAF no Concello de Porriño, que pedira o día antes non acudir a prestar o servicio no domicilio debido ao acoso sufrido polo usuario, que acabou ca súa vida, é unha terrible e cruel consecuencia do abandono e a saturación que padece o servicio en toda Galicia. O SAF é hoxe en día un traballo feminizado e precarizado, polo que ten un marco amplo non que poden ser vulnerados os dereitos laborais das traballadoras. Empresas que estiran ao máximo os turnos e libranzas das traballadoras. Moitas delas rexeitan pedir baixas polo precario do salario que chegarían a percibir. E mesmo ven como se incumpre a avaliación de riscos laborais obrigatoria en todos os domicilios onde presta o servicio. O acontecido en Porriño é un terrible exemplo de como levar a situación ao límite. O servicio está colapsado, ao igual que outros servicios de prestacións da Lei de Dependencia. A legislación sobre o mesmo está estruturada a través de 3 normativas. A Lei de Servicios Sociais do ano 2008, que precisa ser actualizada e que establece a carteira de servicios sociais, entre elas o SAF, como unha prestación de carácter esencial e que se ten que ofrecer en todo o territorio. O decreto autonómico 99/2012, que estima que as entidades locais son entidades titulares do servicio no territorio, e a Orde de Axuda no Fogar de 2008, que regula o servicio, así como reformas normativas, a última de setembro de 2024, no que están sendo aplicadas na súa totalidade. Así pois, a Xunta de Galicia é a que crea e establece a carteira de servicios a que indica que son os concellos os que teñen que efectuala. Ten a obriga de inspección, financiación e a planificación da regulación normativa que está totalmente desfasada e a coordinación coa administración local. Pero a realidade é que o SAF é un recurso da dependencia que máis elixen as galegas e galegos, pero está sendo empregado como un caixón desastre, de xeito que tamén palía a longa espera da Lei de Dependencia, máis dun ano como mínimo. Deste modo, bloquease o sistema producindo esperas longas e ofrecendo unha solución errónea ao usuario e ao seu entorno. Os concellos vense prestando este servicio a modo de parche, debido, basicamente, á ausencia deste plan estratégico establecido na Lei de Servicios Sociais e que é unha obriga do Goberno da Xunta de Galicia e polo que levamos esperando 16 anos. Por todo exposto, desde o Grupo Municipal Socialista poñemos ao Pleno Municipal que adopte os seguintes acordos. Primeiro, en acordo coa FEGAM, exixir a aplicación do Real Decreto 893/2024 de 10 de setembro no que se introducen as seguintes modificacións. Incluir expresamente o persoal de axuda a domicilio no réxime xeral de prevención de riscos laborais. Avaliación de riscos laborais obrigatoria en todos os domicilios onde se presta o servizo. As avaliacións deben de ser presenciais e adaptadas ás condicións do fogar e da persoa usuaria. Implantación de medidas preventivas, dotación de medios mecánicos, descanso entre servizos, doble persoal, etc. Recoñecemento médico gratuito como mínimo cada 3 anos e obriga de formación preventiva durante a xornada ou compensada, protocolo contra o acoso obligatorio. Segundo punto, constitución nun plazo máximo de 2 meses da Mesa Técnica de Dependencia para que os responsables políticos e os colexios profesionais do sector acorden un plan de actuación que solvente con urxencia e coa planificación de futuro unha coordinación e racionalidade sobre a prestación de servicios e a concesión dos dereitos tanto das persoas traballadoras como usuarias. Terceiro, a creación nun prazo máximo de 3 meses dun observatorio sobre o sistema de dependencia en Galicia, no que poidan obterse datos sistemáticos da prestación do SAF. E cuarto, a elaboración dun plan estratégico de servicios sociais, tal como recolle a Lei de Servicios Sociais de Galicia, de forma que os servicios sociais comunitarios poidan actuar de xeito coordinado e conforme os servicios que lles son propios. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Varela.
Sí, moitas grazas. O primeiro de todo, desde o BNG queremos amosar o noso total apoio ao persoal do SAF, residencias privadas e centros de días que hoxe mesmo están a vivir unha xornada de folga na demanda de melloras. Porque estamos a falar dun servizo esencial para máis de 23.000 persoas dependentes en Galiza que non pode seguir sustentándose sobre condicións laborais precarias. O SAF sostense grazas ao traballo de moitas mulleres que levan anos, xa máis dunha década, sen convenio autorizado, sen dereitos laborais adaptados á realidade do século XXI, soportando cargas abusivas e cunha precariedade inaceptable. A traxedia vivida no Porriño co asesinato de Teresa debe facernos reaccionar como sociedade e asumir que a mellora das condicións de traballo e a seguridade son inaprazables. A Xunta de Galiza non pode mirar para outro lado, ten que liderar en lugar de asentarse das mesas de negociación e enviar só técnicos mentre se desentenden das súas responsabilidades políticas. O PP vende demostrar estes días no Parlamento de Galiza que non está á altura votando contra medidas que buscan mellorar este servizo básico. O SAF non pode seguir sendo un sinónimo de precariedade. As traballadoras que coidan das nosas persoas maiores merecen dignidade, seguridade e estabilidade. E as persoas usuarias un servizo público de calidade que garanta un trato digno na vellez. Señor Pesardiña. Ben, nós imos votar a favor da moción proposta polo Grupo Socialista e queremos preguntar tamén porque no mes de maio aprobamos aquí unha moción sobre o servizo de axuda no fogar, aumentar o seu financiamento e tamén incrementar a dotación económica de cara ao ano 2026 nos orzamentos de 2026 para este servizo porque, entendíamos que había que empezar máis, xa antes de mediados de ano para empezar a ver cales son as necesidades, non? Últimamente vimos tendo queixas de usuarios e usuarias do servizo pola falta de, problemas na cobertura de que faltaban persoas, que había baixas, que hai moito problema e gustaríanos unha explicación por parte do Goberno de que é o que está a pasar co servizo de axuda no fogar. Que gustaríanos que nos explicase que xestións fixo coa Xunta de Galicia para aumentar o número de horas anuais de axuda no fogar, que foi o que aprobou este pleno. Ademais, que incremento, que importe económico nos vai transferir a Xunta de Galicia de cara a mellorar a nosa cobertura do custo real do servizo. Establecer de cara a 2026 un financiamento estable, equitativo e suficiente que recoñeza tamén as realidades demográficas locais e que nos permita prestar o servicio con calidade e continuidade, cousa que non está a pasar. Que nos gustaría que nos des unha explicación. Nos tiñamos constancia de problemas no mes de agosto e resulta que a primeira contratación creo que de mediados de setembro por aí, que vimos en un decreto que acabamos de agora estar informados dos decretos tamén, é a única contratación que vimos, non sei en que situación se atopa. Pero xa non só o SAF, senón tamén o servizo da dependencia, é dicir, son os dous servizos os que hai que mirar por eles. Hai xa as persoas que están traballando aí teñen baixas derivadas de sobrecarga de traballo. Gustaríanos que nos expuxese aquí cales son as súas previsións, non? A ver como van reforzar os equipos profesionais e mellorar a atención deste servizo. Moitas gracias, señor Pesardiña. Dentro do Grupo Municipal do Partido Popular, tamén estamos de acordo nos posto nesta moción e tamén consideramos que debemos de votar a favor, dado que efectivamente tratase dun traballo difícil, un traballo duro, un traballo no que hai que ter aguante, sinceramente. Efectivamente, todo o que sexa mellorar este servizo, as súas condicións e a súa prestación, así estaremos nós sempre a favor. Gustaríame, en todo caso, matizar certos puntos, porque efectivamente a mesa técnica e dita comisión estará ben, eu estou completamente de acordo. Vostede mencionou, neste caso, o señor Feijóo, o señor Rueda, non teño problema tampouco, pero é certo que o primeiro é incluso cumplir coa lei estatal de dependencia.
E a Lei Estatal de Dependencia que aprobou o Goberno de España, o primeiro que fai e do primeiro que fala é de que o 50% da financiación da dependencia ten que ser do Estado español. A última vez que o mirei, fai unhas semanas, non habían trasladado ningún euro á Xunta de Galicia. E incrementan en cada ano, creo que son alrededor de 150 millóns de débeda. E seguen sen pasar ningún euro. Paréceme ben o resto, pero eu o que lle pido é que a vostede lle pareza ben tamén pedir ao Goberno Central que cumpla co que puxo na súa propia lei, que non é máis que trasladarlle ás distintas comunidades autónomas, porque non é só Galicia. É Galicia, Extremadura, Castilla-A Mancha, Ceuta e Melilla, o que vostedes queiran, todas, que trasladen os recursos ás distintas comunidades autónomas, que son o 50% da financiación, e que a día de hoxe non o fan. E con eso, seguramente, a Xunta de Galicia podría ter un 50% que agora mesmo non ten para seguir incrementando e mellorando o servizo. E que, para máis INRI, ese diñeiro foi o que preveu o Goberno de España na súa lei, na que eles fixeron, porque se a fixera outro, pois ainda poderíamos entender que non estivera de acordo, pero que aprobaron eles, co cal non se explica. En todo caso, lembramos tamén que a partir do ano que ven, de principios, teremos que volver a licitar novamente o servicio de axuda no fogar, que finaliza o contrato a principios do ano que ven, o servicio de axuda no fogar. Polo tanto, xa temos que mirar os pregos, xa temos que mirar as condicións da próxima licitación para ir traballando neso. En este sentido, quero recordar que no pleno de xullo xa falamos da inclusión nos pregos de algún tipo de protocolo nos pregos que veña establecido e que obriga a empresa a adoptar as medidas necesarias para que as traballadoras, neste caso do SAF, puidesen estar pois, con este protocolo moito máis seguras nos domicilios. Polo tanto, nós pois, recollimos o falado no pleno de xullo, miráramos evidentemente de que na próxima licitación do Servicio de Axuda no Fogar pois veña algún tipo de protocolo que obrigue, neste caso, a empresa que concurra a dito servizo a facer algún tipo de actuación neste eido que facilite a seguridade e saúde da persoa. Por lo demais, aquí, no que expuxo na moción, pois estamos de acordo. En resposta ao señor Pérez Sardiña, cabe dicirlle, mire, pode ser, falolle de memoria, pero no mes de setembro, no mes de setembro, a contratación que vostede ve, se non lembro mal, creo que podería ser a finalización do período do horario de verán, do horario de traballo de verán, e que a persoa que se contratou para ese horario de verán pasa a cubrir unha das baixas que tiñamos neste momento no servizo. Lembramos que temos 5 persoas, e destas 5 persoas pois hai máis de unha que está de baixa. E lembramos que as xestións que fixeron o Concello de Cabanas foron sacar ata 3 bolsas de emprego para poder chamar a sustitucións e a persoas para que viñeran en sustitución de vacacións, baixas, días de asuntos propios e demais. E sacáronse 3 porque nas primeiras 2 non se presentou ninguén, ou dos que se presentaron, chamados o día seguinte, non estaban dispoñibles, ben porque tiñan outra ocupación, ben porque tiñan un asunto familiar ou persoal doutro eido, e, polo tanto, houve que sacar ata 3 bolsas de empregos. Esa foi a xestión que fixo o Concello de Cabanas co fin de ter persoal sustituto neste servizo e co fin de poder prestar o servizo o mellor posible. Desta última bolsa de emprego, que teño que dicir que saiu bastante ben porque vaise chamando a xente vai acudindo, pero ten un tope, evidentemente. Non todos agora mesmo poden facelo. E, polo tanto, se contratou xa unha persoa para a reducción polo horario de verán e non había ninguén máis dispoñible. E, como non había ninguén máis dispoñible, non se podía seguir facendo a cubrir outros postos. Acabado o horario de verán, o único que hai que facer administrativamente, porque non pode ser un só contrato, tense que cambiar a contrato de sustitución de baixa, neste caso por outra persoa que estivera
neste caso, pois, de baixa. E, polo tanto, intentaremos seguir mellorando o servizo. Nós estamos en búsqueda sempre de persoal que poida pois vir a traballar ao Concello de Cabanas, neste caso nestas bolsas. Se é necesario sacaremos algunha bolsa máis, non teña vostede ningunha dúbida, e o faremos sempre intentando garantir a maior parte dos servizos aos nosos usuarios que o necesitan, o deben, somos conscientes, facémonos cargos, pero evidentemente a limitación do mercado laboral é a que temos agora mesmo imposta. Por último, en resposta á súa pregunta en canto a traballo de aumento de horas, fíxose unha xestión coa Xunta de Galicia para aumentar as horas de dependencia. Falo de memoria, pero non sei se foi xa en xullo ou agosto que quedou feito o aumento de horas. Non lle teño aquí a cifra, pero teño a constancia da tramitación porque, ademais, a fixen eu. Non sei se hai a segunda quenda, señora Rodríguez. Sí, bueno, nada, decir bueno, gracias polo apoio á moción. Decir que, bueno, que a Xunta de Galicia, en primer lugar, ten que asumir as súas competencias. Como os concellos, asumimos as competencias impropias, que son competencias da Xunta, e logo lle reclamamos que paguen. Pois a Xunta, pois o que ten que facer tamén ao Goberno de Estado, reclamarlle que pague, listo. Nada máis. Sí, Sí, González. hola, bo día a todas e a todos. Bueno, quería facer unha pequena puntualización porque na súa intervención acaba de decir que no pleno de xullo xa comentou que iba a facer bueno, que iba a incluir nos pregos o tema dos protocolos. Non foi exactamente así, vale? A súa intervención veu a unha pregunta miña, por eso pedín agora a palabra, a unha pregunta miña na que a raíz da morte da traballadora do Porriño, a parte de outras preguntas que se acaso logo xa lle reformularei porque non está nada resolto, lle comentaba si de cara á nova licitación do 2026 se iban a incluir algunha cláusula que obriguen ás empresas a ter un convenio colectivo digno e uns protocolos específicos. Vostede non tiña nin idea. E dixo que traballaremos sobre eso. Pero vemos que estamos en setembro e seguimos traballando sobre eso. Febreiro de 2026 está aí, señor alcalde. Está aí. E se vostede non sabe, hai servicios de prevención alleos, hai incluso centrais sindicais que estarían encantados de axudarlle a redactar as cláusulas dos pregos. Pero está o 2026 está aí, está aí. E os pregos dunha licitación, como vostedes saberán, non se fan en un día nin dous. Se vai a facer vostede un cortapega, vai a ter o mesmo problema que está tendo hasta agora. Vai a facer os pregos coas mesmas eivas. Por iso, simplemente, por suposto que estamos de acordo coa moción, de acordo con todo o exposto e, como dixo o meu compañeiro, apoiamos as traballadoras que hoxe están secundando un día máis de folga reclamando os seus dereitos dun servicio esencial un servicio tan básico e tan esencial como é a axuda no fogar e a dependencia. Pero teña en conta que vamos a traballar nos protocolos, o dixo no mes de xullo, o está dicindo en setembro e a licitación ten que estar lista para febreiro de 2026. Nada máis, grazas. Señor Pesarriña. Ben, eu cando lle digo algo, normalmente está fundamentado e por escrito. Normalmente, tamén me podo equivocar como todo o mundo, pero iso teño moi claro. Ben, primeira puntualización, o servicio de axuda no fogar é público. O servicio de axuda no fogar é público. Hai persoal público, laboral fixo, o que se lle fan sustitucións, e iso non require dunha concesión. Iso é a primeira cuestión e a primeira puntualización que lle quería de facer porque vostede dixo que iba a privatizar o servicio de axuda no fogar e o que queremos ao que se refire é o servicio de dependencia, que ese é o que está neste momento
en mans dunha empresa, bueno, está concesionado a unha empresa privada, non? Entón, temos dúas partes. Este Concello ten unha parte que é pública, ten persoal propio, e outra parte que efectivamente haberá que licitala, pero esa é a de dependencia, non é a da axuda do fogar exclusivamente. Vale? Iso primeiro que lle quede claro. Segunda cuestión importante que lle quede claro, porque yo dixen, e creo que contradiciu sen saber nin siquiera o que firma vostede, porque este é un decreto asignado por vostede. E vou ler literalmente, para que quede constancia en acta, en videoacta ou con o que queiran, dame igual, pero que, de verdade, non se pode vir mentir a este pleno desa maneira, intentando contradicir a un concelleiro simplemente porque non ten máis tempo a mirar as cousas ou non as mira ou non sei o que fai. O problema é seu. Visto o informe da traballadora social de data 15 de setembro de 2025, no que se expón que auxiliar de axuda no fogar persoal laboral fixo do Concello de Cabanas se atopa en situación de baixa laboral dende o día 11 de agosto de 2025, debendo proceder á contratación laboral temporal dunha nova persoa a efectos da sustitución, entón, procedese a este contrato, a un contrato, un novo chamamento dunha persoa para facer. 15 de setembro de 2025, señor alcalde, o informe da traballadora social. A baixa do persoal laboral fixo de axuda no fogar é do 11 de agosto de 2025. Vostede firmou isto. Está no decreto, digo yo, 882-2025. Revisio, porque non se acorda ni siquiera do Casina. Non se acorda ni siquiera do Casina. Eu recrimineille que haxa baixas sen cubrir, que foi o que lle dixen antes. Ou non lle dixen? Que no mes de agosto houve problemas, verdade? Aquí teño a constancia documental. Vostede que cree que eu falo por falar? Mídase a hora de contestarme, porque eu teño as cousas bastante claras e bastante miradas cando falo algo. Mídase. Porque aquí con contestar así, de calquera maneira, xa está. No, xa, calquera cousa. Esta é a situación precaria do servizo. As queixas de usuarios, usuarias do servizo. E vostede, o único que se lle ocorre dicir neste pleno, no, eso non pasou. Eso foi un non sei que, outra cosa, non sei quanto. Delle a referencia, revise, por favor, e rectifique. Porque nos ven a todos que rectifique. E que deixe de contarnos milongas. Nada máis. Señor Pesadinha, eu creo que yo expliquei antes e incluso escoitando o que vostede di agora, estamos a falar do mesmo, estamos falando ben os dous. É dicir, é certo a baixa da traballadora en agosto. O problema era que da bolsa de emprego non había ninguén. Por lo tanto, non se pudo contratar a ninguén máis. E o 15 de setembro, acabado o horario de verán, que casualidade que sexa o 15, é cando queda unha persoa libre, casualmente, penso que a que estaba ocupando ou contratada extra no horario de verán, e ao estar libre, procedemos a contratala para cubrir a baixa de agosto. Eu non o teño tan mirado como vostede aí ahora mesmo, estoulle falando de memoria, pero evidentemente de memoria vexo que os feitos encaixan perfectamente e que non vexo ningún problema. O 15 de agosto non había persoal para sustituir, é correcto. É correcto que non había ningunha persoa para sustituir nesa bolsa, pero iso non é un asunto moi doado de solucionar, xa que vamos pola terceira bolsa de emprego. E o gallá presentárase moita máis xente. Pero se presentan, e logo os que se presentan, pois lamentablemente faise chamadas, faise un esforzo intentando atraer aquí a xente, non, pois neste caso, as que se presentaron non estaban dispoñibles, no Concello xa había un par de persoas contratadas e non se puido pois contratar a ninguén máis. En canto queda unha persoa libre, o que facemos é contratalo. Eso é o asunto. Por lo tanto, é que non lle vexo os feitos que vostede expuxo en riba da mesa, vamos decir que coinciden cos que eu estou expoñendo tamén. E esa foi a causa. Sen máis. De acordo? En canto a señora González, eu creo, literalmente, se non que me corrixa, dixen que aquí no pleno de xullo xa falamos, quixen dicilo así, dunha maneira xenérica, xa falamos aquí no pleno de xullo diso. E, en todo caso, os pregos, a empresa que realiza pregos no Concello de Cabanas, están xa encargados
para que chegue un primeiro borrador. E sobre o primeiro borrador, evidentemente, haberá que traballar, haberá que facer cambios, haberá que modificar moitas cousas, non cabe dúbida de que como primeiro borrador vai ter moitos erros, e sobre eso teremos que traballar, pero o primeiro borrador xa leva encargado despois do pleno de xullo de feito. De acordo? Non moito máis, porque no caso da señora Rodríguez, pois, falou vostede de competencias impropias, é certo, pero competencias impropias, lamentablemente, se empezamos a sacar a lista, creo que todas as administracións teñen doutros lados. Neste caso, o saneamento e o abastecemento tamén é competencia municipal. Aquí sabemos que estáse facendo algunha obra, non polo Concello, evidentemente, senón por algunha entidade autonómica, co cal tamén podría reclamarnos a nós a competencia impropia. Discutible en todo caso, pero quero dicir que aquí todas as administracións poden sacar a lista e empezar a pelear con outras por esas chamadas competencias impropias. De acordo? Procedemos á votación do apoio á moción, se vos parece. De acordo? Votos a favor de aprobar a moción exposta polo Grupo Socialista? Pois por unanimidade. Por favor, expoña a segunda moción. Moitas grazas. Esta moción trata da aceptación por parte da Xunta de Galicia da condonación da débeda proposta polo Goberno de España. Votamos a urxencia, se lles parece. Votos a favor? Por unanimidade, por favor, expoña a moción. Vale, moitas grazas. O noso Concello, como institución máis próxima á veciñanza, non pode quedar calado diante dunha decisión que marcará o futuro financeiro de Galicia durante décadas. O Goberno de España puxo en riba da mesa unha medida histórica, a condonación dunha parte importante da débeda das comunidades autónomas do réxime común. A situación é clara e os feitos son irrefutables. Galicia é, obxectivamente, unha das comunidades máis beneficiadas pola proposta de condonación de débeda impulsada polo Executivo Central. A medida suporía a asunción por parte do Estado de ata 4.010 millóns de euros de débeda, unha cifra moi relevante que representa o 33% da débeda total galega, actualmente superior a 12.100 millóns. Non falamos de cifras menores nin de beneficios abstractos, falamos da posibilidade de reducir un terzo de débeda autonómica co Estado, de xerar un aforro estimado de alrededor de 100 millóns de euros en xuros anuais durante a próxima década, e de liberar así recursos para reforzar as políticas fundamentais que demandan os galegos e galegas en sanidade, educación, dependencia, loita contra os lumes e servicios sociais, así como o financiamento dos concellos. Porén, e pese a contundencia destes datos, o presidente da Xunta de Galicia optou por rexeitar de plano esta proposta, cualificándola de trampa fiscal ou de cesión ao independentismo catalán. Esta decisión non responde ao interese de Galicia, senón a unha estrategia de confrontación partidista marcada pola Dirección Nacional do Partido Popular, que decidiu opoñerse a calquera medida que emane do Goberno de España, mesmo cando esta medida é positiva e beneficiosa para a nosa terra. A contradición do señor Rueda é maiúscula. Abonda con lembrar que en 2023 o PP de Galicia reclamaba medidas compensatorias para a nosa comunidade cando se anunciou a condonación parcial da débeda de Cataluña. O que antes se reclamaba con vehemencia, hoxe rexeítase con desdén. Como pode xustificar o señor Rueda o que antes consideraba necesario agora, cando é máis beneficioso para Galicia, se converta nunha suposta trampa? A explicación non está na coherencia política ni na defensa de Galiza, senón na sumisión á estrategia nacional do seu partido. O señor Rueda prefireu aliñarse con non a todo de Feijóo antes de exercer como presidente de todos os galegos. A negativa non responde a razóns técnicas nin económicas, porque o aforro de xuros e a reducción da débeda son obxectivamente positivos, senón ao cálculo político baseado no enfrontamento co Goberno de España. Galicia, polo tanto, queda refén da conformación partidista. A atitude da Xunta evidenciouse, ademais, en múltiples plantóns nas reunións técnicas convocadas polo Ministerio de Facenda para explicar a medida. O 26 de febreiro de 2025, os conselleiros de Facenda das comunidades gobernadas polo PP abandonaron en bloque o Consello de Política Fiscal e Financiera, no que se votaba a quita, impedindo así un debate sosegado
e un exercicio de responsabilidade institucional. Posteriormente, o 26 de marzo de 2025, a delegación galega volveu a abandonar unha reunión técnica aos 5 minutos de comezar, negándose sequera a escoitar os detalles da proposta e discutir a súa aplicación concreta en Galicia. Estes desplantes, que poderían ser simples xestos políticos, constitúen en realidade unha renuncia expresa a defender os intereses de Galiza nos espazos onde se toman as decisións que afectan ao noso futuro financiero. O discurso xustificativo do goberno galego resulta ademais incoherente. Afirma o presidente de Galicia que non ten un problema de débeda, senón de financiamento autonómico, e que, por tanto, rexeita a condonación mentras non se aborde unha reforma do sistema. Sen embargo, é certo que en Galicia arrastra unha débeda de máis de 12.100 millóns de euros, a maior parte xerada nos gobernos do PP. A quita permitiría reducir un terzo desta débeda e mellorar sustancialmente a solvencia da comunidade. Afirmar que supón cartos constantes é un exercicio de cinismo político. Cada euro que deixamos de pagar en xuros ou amortizacións é un euro que pode destinarse a servicios públicos. A contradición faise aínda máis evidente se atendemos a posición do PP respecto ao sistema de financiamento. O señor Rueda e o seu conselleiro de Facenda insisten en que a reforma do sistema é prioritaria, e niso coincidimos todos. Galicia leva denunciando reiteradamente a infrafinanciación que padece desde 2009. Sin embargo, cando o Goberno de España convoca reunións para avanzar nun novo modelo, as comunidades gobernadas polo PP bloquean sistemáticamente calquera avance. Así aconteceu tamén durante os 7 anos de goberno de Mariano Rajoy, cando, pese a ter maioría absoluta, o PP foi incapaz de presentar un modelo alternativo. A esta incoherencia súmase a contradición interna do propio Partido Popular. Por un lado, reclaman fondo de nivelación ou compensación para as comunidades peor financiadas, entre elas Galicia. Pero, por outro, a Comunidade de Madrid, tamén gobernada polo Partido Popular, opúxose frontalmente a este fondo, como quedou acreditado no Consello de Política Fiscal e Financeira o 22 de setembro de 2021. Como pode defenderse unha proposta que unha parte do propio partido rexeita con rotundidade? O resultado é a parálise e a incapacidade para construir consensos coa cidadanía galega como principal damnificada. En maio de 2025 saiu a consulta pública onde o proxecto de lei orgánica de medidas excepcionais de sustentabilidade financiera para as comunidades autónomas en réxime común. Con este texto normativo preténdese facer efectiva a quita de 83.252 millóns de euros de débeda de comunidades autónomas. Durante o mes de setembro está previsto que se aprobe a condonación da débeda autonómica. Neste escenario, o presidente da Xunta debe elixir entre Galicia ou Feijóo, entre a confrontación partidista o seu interese xeral ou o interese xeral da nosa terra. O rexeitamento a quita da débeda é unha irresponsabilidade absoluta que acabará pasándolle factura a Galicia. Cada euro que se condona é un euro que Galicia deixa de deber e que pode destinar a mellorar os seus servizos públicos. Estamos ante un caso paradigmático de contradición e de anteposición de intereses partidistas sobre os intereses de Galicia. O señor Rueda reclamaba en 2023 o que hoxe rexeita en 2025. O Partido Popular pide a reforma do sistema de financiamento, pero bloquea cada paso que se dá para avanzar nela. Pide un fondo de compensación, pero non consegue que as súas propias comunidades o apoien. E, mentras tanto, os galegos e galegas ven como se renuncia a unha medida que suporía reducir un terzo da débeda da Xunta, mellorar a solvencia financiera de Galicia e aforrar 100 millóns anuais de euros e recuperar capacidade de autogoberno. O goberno de Cabanas non pode consentir que esta renuncia se materialice sen pronunciarse. A defensa do interese xeral obríganos a alzar a voz e exixir que se acepte a proposta de instar a Xunta a que abandone a senda de confrontación e de bloqueo. Galicia non pode perder esta oportunidade histórica por un calco electoralista. Galicia merece máis e mellor. E por todo exposto, dende o Grupo Municipal Socialista, propoñemos ao Pleno Municipal que adopte os seguintes puntos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a aceptar a proposta de condonación de débeda formulada polo Goberno de España,
que suporía a asunción polo Estado de 4.010 millóns de euros de débeda da Comunidade Autónoma de Galicia, reducindo nun tercio o endebedamento autonómico e xerando un aforro estimado de 100 millóns de euros de xuros anuais. Segundo, expresar o seu rexeitamento á estratexia de confrontación apoiada polo Goberno galego en relación coa condonación da débeda, por antepoñer intereses partidistas aos intereses xerais de Galicia. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a abandonar plantexamentos de bloqueo no marco do Consello de Política Fiscal e Financiera e das Comisións Técnicas de Financiamento Autonómico e participar de maneira leal, construtiva e responsable na negociación do novo sistema de financiamento, garantindo a defensa dos intereses xerais de Galicia, evitando a práctica de ausencias ou negativas sistemáticas que debilitan a posición da nosa comunidade. E cuarto, dar traslado deste acordo á Presidencia da Xunta, á Consellería de Facenda e a Administración Pública, á Presidencia do Parlamento de Galicia e aos grupos parlamentarios con representación na Cámara. Moitas gracias. Bo día a todos. Por temas médicos teñome que ausentar. Grupo BNG. Adiante, señor Vale. Bos días de novo. Ben, a quita da débeda é unha oportunidade para que Galiza non debe perder. Estamos a falar de máis de 4.000 millóns de euros, un 33% da débeda pública, que foron xerados polo Partido Popular mentre se recortaba en sanidade, en educación ou en dependencia. Aceptar esta condenación non significa só pagar menos xuros, significa tamén amortizar capital e liberar recursos para atender gasto social, reforzar os servizos públicos e mellorar a vida da xente. O que non se entende é que o presidente da Xunta de Galiza, Alfonso Rueda, prefira obedecer a Feijóo e a Génova antes que defender os intereses de Galiza. Polo que desde o BNG reclamamos altura de miras, xa que hai bastante en xogo. Señor Pesardín. Sí, moi breve. Estamos de acordo coa proposta do Grupo Socialista. Entendemos que é beneficiosa para Galicia en calquera caso, pois non entendemos a posición de outras organizacións políticas que ese mesmo razoamento a favor de condonacións de débeda, por exemplo, aquí no Concello de Cabanas temos unha débeda coa Deputación da Coruña que se está condonando. En principio, pois, ningún grupo político aquí faría un voto en contra. Eu entendo que non. Pero, bueno, todo é posible. Se estamos facendo aquí pois, xogos malabares ou xogos partidistas, pois non é o que beneficia o conxunto da sociedade galega, evidentemente, por iso votamos a favor, nada máis. Moitas grazas. Mire, dende o Grupo Municipal Popular non é que teñamos que facer ningún cálculo nin electoralista, nin de partido, nin de nada. Pero que non llevemos o beneficio a isto, sinceramente. Galicia, imaginemos que debe 50. Mais ben os veciños e veciñas de Galicia deben 50, porque ao final a comunidade autónoma son os veciños e veciñas de Galicia. E supoñamos outra comunidade autónoma que debe 100. Novamente, os veciños e veciñas de outra comunidade autónoma deben 100. As dúas comunidades autónomas mandan a súa débeda para o Estado. O Estado quen é? Todos. E ao final, canto debe cada un? Pois 150 entre dúas comunidades autónomas, 75. Hai unha comunidade autónoma que sae beneficiada, porque debía 100 e agora debe 75, pero hai outra comunidade autónoma, non a comunidade autónoma como administración soamente, senón os veciños e veciñas desa comunidade autónoma, que antes debían 50 e agora deben 75. Porque o que non paguen nun tributo de natureza autonómica o van a acabar pagando nun tributo de naturaleza estatal. Hai impostos que van para a comunidade autónoma e hai impostos que van para o Estado. O que non paguen nun lado o van a pagar con outro. Con unha única diferencia, que é que se está premiando a aquelas comunidades autónomas que máis débeda tiñan. E, polo tanto, estáse premiando a aquelas comunidades autónomas que peor levaron as contas. É así de simple. É así de simple. Galicia non destaca, especialmente por ser unha das comunidades autónomas que máis débeda ten en España do conxunto das 17 comunidades autónomas.
E para máis volta, por se o asunto todavía non quedase claro, un busca, neste caso en internet, datosmacro.com, por se queren vostedes ver a fonte, e busca cal é a comunidade autónoma que máis débeda ten en España. Para a sorpresa de ninguén é Cataluña, según datosmacro.com. Que Cataluña sea a comunidade autónoma máis endebedada do Estado español, xusto no ano no que o Goberno de España, que en gran medida depende no Congreso dos Diputados cunha situación complicada nas alianzas de coalición de goberno e de investidura e demais, sexa casualmente a máis endebedada e casualmente este sea o ano no que salga esta medida, xa dá que pensar. Pero que novamente facemos o exemplo de novo e que eu non lle vexo o exemplo. E podemos darlle as voltas que queiran, Porque, ademais, é certo que a Comunidade Autónoma de Galicia, o que é a Administración Pública de Galicia, pois sí, podería quedar con menos débeda, pero os galegos e galegas van a quedar con máis, porque no Estado español van a asumir a débeda de outras comunidades autónomas que o fixeron peor. E, polo tanto, o noso voto en contra porque non queremos asumir a débeda de outras comunidades autónomas. Sen máis, se fora de outra forma, por suposto que votaríamos a favor. De acordo? Señora Rodríguez. Sí, bueno, este trámite o que pretende o Goberno de España é centralizar a deuda e así aforrar. Mire, o PP non apoia esta condenación da deuda porque o discurso do PP en Madrid perxudica directamente os intereses de Galicia. E tanto Feijóo como Rueda prefieren perxudicar aos galegos e galegas que recoñecer que a condonación da débeda é boa para toda Galicia. Porque Rueda nunca morderá a má de quen lle dá de comer. Aínda que mañá o Goberno de España ofrecese a Xunta asumir o total da débeda de Galicia, Rueda non aceptaría, con tal de non desobedecer a Feijóo, o señor Feijóo, porque prima as súas ordes e de enlamar a política contra o Goberno central, a costa de abandonar a defensa de Galicia. Feijóo é a sombra negra de Rueda. E porque para o PP o debate sobre o financiamento autonómico non é máis que unha arma arroxadiza coa que tratar de desestabilizar os gobernos. Nese caso, o goberno socialista e o benestar que nunca lles preocupou o mínimo. Entonces, bueno, negarse a condonación desta deuda é absurdo e non responde a ningún argumento mínimamente racional. Ninguén entendería que Rueda renuncie a un beneficio directo e significativo para Galicia por mero interese partidista e por seguir as instruccións de Madrid. Que persoa se negaría a que se condonase o seu banco a súa débeda sin pedir nada a cambio? No caso da administración é o mesmo. Galicia ten unha oportunidade histórica, máis de 4.000 millóns de euros de alivio financiero que poderían ser destinados a mellorar a vida dos galegos e galegas. Pero vostedes se negan, nada máis. Algunha quenda máis? Señora Barreda. Sí, moi brevemente, moi pedagóxicamente. Eu se teño unha hipoteca e me ofrecen condenar a débeda, eu, desde logo que diría que sí. Ainda que tamén lle dixeran ao meu veciño que tuvera máis débeda que a min e tamén lle condonasen a él. O sea, eu non teño problema. O problema que ten o PP é que sempre busca un foco de discusión, sexa a ETA en Euskal Herria ou Cataluña ou Madrid, non? Sempre hai un problema para no que poñer o foco, non? Perder o foco de atención. Agora, a obsesión do Partido Popular é Cataluña, porque con iso, atacando Cataluña, pensan ou consiguen votos para Ayuso en Madrid. E iso é o que centra a decisión do Partido Popular, aínda que para Galiza, como xa se explicou, supoña unha perda importante de cartos. Señor Pesar. Señor alcalde, se non condoa a débeda, vostede queda ca débeda e despois venlle, segundo vostede, buscaríanlle a outra, non sei, a ver, que ao final as súas contas tampouco non nos saen. Vamos, nós temos claro que se che condoan unha débeda, xa ten que asumir o Estado, pois asumirá o Estado, efectivamente. Asumiremosla todos no seu conxunto. Pero, a ver, non sei que problemas teñen agora vostedes co Estado, que son os máis centralistas de todos.
E despois resulta que para este tema non son centralistas, son outra cousa. Entón, a ver a quen lle botamos a culpa de que as cousas estean mal, a ver se lle botamos á comunidade que ten efectivamente máis déficit fiscal tamén, por certo, e máis servizos porque ten bastante poboación que soster, bastante máis que Galicia. Iso tamén vai en proporción, porque moitas veces hai que ver os números de maneira relativa. E deixen de o Partido Popular e vai sendo hora de que deixe de ser o Partido de Madrid. Por que o Partido de Madrid? Está funcionando como o Partido de Madrid e todos os demais están o que digan dende o centro da península, dende a capital do Estado, non? Ese é un problema. Esa visión é a que distorsiona todo o que vostede me estivo explicando. Distorsiona a partir desa visión tan maniquea, é dicir, aquí critícanos que disputamos e que debatamos, pois por un tema dunhas horas ou tal, critícanolo, pero claro, vostedes son os primeiros en discutir algo que para nós sí que é razoable. Así de claro, con todos os argumentos que queire poñer arriba da mesa. Non temos máis nada que comentar, simplemente para nos emoción e nada máis. Grazas. Mire, se eu fora o Partido de Madrid andaría igual votando moitas cousas distintas ás que voto. E se o voto como voto é porque precisamente o primeiro que miro é o Concello de Cabanas. E aquí eu penso, e sinceramente estaremos en desacordo, pero sinceramente penso que esta non é unha boa medida para os galegos e galegas, entre os cales están os de Cabanas, os veciños e veciñas do noso municipio. Por seguir o exemplo de Varela, volvo a repetir, se o señor Varela pois ten unha hipoteca de 100, o veciño ten unha hipoteca de 200, ven a comunidade de propietarios, a comunidade de propietarios se queda coa débeda de 300, e esa débeda de 300 da comunidade de propietarios vai a pagar os veciños do bloque coas cotas anuais da comunidade de propietarios, vostede vai pagar a súa débeda de 100 e un tanto por cento da do veciño, que era máis alta que a súa. Por lo tanto, eu vexo o mismo exemplo outra vez, que non hai máis voltas que darlle, volvo a indicalo. De acordo? Galicia non é unha das comunidades autónomas máis endebedadas, ao contrario, é das que menos. E, polo tanto, creo que imos acabar pagando a débeda de outros. Non o faremos na triga, na Axencia Tributaria Galega, o faremos en Hacienda. Será outro tributo, pero vai sair do bolsillo de todos os deste país. De eso non hai dúbida. Procedemos a votar a moción, de acordo? Votos a favor e votos en contra, abstencións ningunha. Pasamos á seguinte moción. Non, en contra, non. Seguinte moción. Adiante, por favor. Sí, buenos días a todos e a todas. A partir de agora vou a defender as tres mocións seguintes que nos quedan. Bueno, a primeira que queríamos presentar sería unha moción sobre o apoio ao pobo palestino e a favor da paz en Gaza. Votamos a urxencia da moción, non se lles parece, de acordo? Votos a favor, por unanimidade. Por favor, expoña a moción. Vale, o 7 de outubro de 2023, Hamas perpetrou un atentado terrorista en Israel que causou a morte de máis de 1.200 personas e un secuestro de 251 reféns, 20 deles aínda con vida. Desde o primeiro momento, o Partido Socialista e o Goberno de España condenaron enérxicamente estes ataques exixindo a liberación inmediata e incondicional dos reféns e mantendo encontros coas familias das vítimas. A resposta militar do Goberno de Israel derivou nunha campaña de destrucción masiva e desproporcionada que tras casi 2 anos afecta principalmente á poboación civil palestina. En Gaza registráronse máis de 65.000 persoas falecidas, delas casi 18.500 nenos e nenas. Máis de 159.000 feridos e casi 2 millóns de persoas desplazadas, moitas delas en repetidas ocasións, sen acceso garantido a alimentos, agua potable, atención médica, nin refuxio seguro. En Cisjordania, os ataques por parte de colonos ilegais armados provocaron desplazamentos forzosos, mortes, expropiacións ilegais e a expansión de asentamentos en territorios palestinos. A catástrofe humanitaria xa é innegable. A clasificación integrada da seguridade alimentaria confirmou a primeira fame oficial na historia en Oriente Medio, con 500.000 de persoas en fase de fame e máis de 1 millón en fase de emerxencia. A fame, a falta de agua e o colapso do sistema sanitario foron utilizados como armas de guerra.
Ademais, máis de 21.000 nenos adquiriron algunha discapacidade dende o inicio do conflito debido a isto. As violacións do dereito internacional e o dereito internacional humanitario son sistemáticas. Foron atacados hospitais, escolas, universidades, instalacións de Nacións Unidas e centros de culto. Máis de 230 xornalistas e máis de 500 traballadores humanitarios perderon a vida. O Tribunal Penal Internacional emitiu orde de arresto contra dirixentes de Israel e de Hamas por crímenes de guerra e crímenes de lesa humanidade. Por outra banda, o Tribunal Internacional de Xusticia ditaminou que a ocupación dos territorios palestinos é contraria ao dereito internacional e que Israel debe poñerlle fin de forma inmediata. Neste contexto, España situouse á vanguarda da acción internacional en defensa dos dereitos humanos do pobo palestino e da solución de dous estados, Israel e Palestina, como única vía para unha paz xusta e duradeira. España foi dos primeiros países en acudir, xunto con Sudáfrica, ao Tribunal Internacional de Xusticia para denunciar a situación de Gaza baixo o marco da Convención para a Prevención e a Sanción do Delito de Xenocidio. En maio de 2024, o Goberno de España recoñeceu o Estado de Palestina e dende entón traballou intensamente para sumar apoios internacionais, liderando iniciativas diplomáticas na Unión Europea e Nacións Unidas. España demostrou ser o país do mundo que máis está facendo por Palestina. Nos últimos 2 anos, o noso país triplicou as súas achegas á Axencia de Nacións Unidas para os Refuxiados de Palestina. Convocou o Cumbre Internacional de Madrid en maio de 2025, liderou propostas no marco europeo e impulsou medidas humanitarias e diplomáticas para deter a violencia, protexer a población civil e avanzar cara á paz. Entre estas accións destacan a promoción de varias resolucións da ONU para exixir o alto fogo permanente, o apoio á acción do Tribunal Penal Internacional e do Tribunal Internacional de Xusticia, o envío de axuda humanitaria a Gaza, a detención da venda de equipamento militar a Israel e a creación dunha alianza global para implementar a solución de 2 estados. Tamén apoiamos a sociedade civil israelí que está protestando nas súas rúas en Israel contra o goberno polo fin de guerra. Neste contexto, no marco do Consello Informal de Copenhague do 30 de agosto, que reuniu aos ministros europeos, o ministro de Asuntos Exteriores de España propuxo un plan de acción urxente orientado a deter a violencia e a protexer a población civil palestina. Este plan incluía medidas concretas como o embargo de venda de armas a Israel, o cumprimento das decisións do Tribunal de Xusticia da Unión Europea e do Tribunal Internacional de Xusticia respecto ao comercio dos asentamentos, a aplicación estrita das disposicións sobre dereitos humanos e dereito humanitario dentro do marco de cooperación con Israel, o que implicaría a suspensión inmediata de todos os programas conxuntos, a suspensión total do acordo de asociación con Israel, xa solicitado previamente polo presidente do goberno, e o apoio activo á sociedade civil que promove a paz e o diálogo. Este último mes, o Consello de Ministros, en resposta ao xenocidio de Gaza e en apoio á población palestina, acordou implementar 9 medidas que denunciou o presidente do goberno, Pedro Sánchez, a principios de setembro. Entre estas accións destacan a aprobación urxente dun Real Decreto-Lei que consolide xurídicamente o embargo de armas a Israel, establecendo a prohibición legal e permanente de compra, venda e transporte de armamento, munición e equipamento militar a ese país. A prohibición do tránsito por portos españoles de barcos que transporten combustibles destinados ás Forzas Armadas israelíes e a españoles de barcos que transporten combustibles destinados ás Forzas Armadas, denegación de entrada ao espacio aéreo español a aeronaves estatais con material de defensa para Israel. A restricción do acceso a territorio español de quen participe no xenocidio, violacións de dereitos humanos ou crimes de guerra en Gaza e a prohibición de importación de produtos procedentes de asentamentos ilegais en Gaza e Cisjordania, así como a limitación de servicios consulares a cidadáns españoles residentes neses asentamentos a mínima asistencia legal obrigatoria. Así mesmo, refórzase o apoio á autoridade palestina mediante o incremento de efectivos na misión de asistencia fronteriza da Unión Europea en Rafat e a implementación de novos proxectos de colaboración en agricultura, seguridade alimentaria e asistencia médica. Amplíase a contribución española á Axencia de Nacións Unidas para os refugiados en Palestina con 10 millóns de euros adicionais e elévase a partida da axuda humanitaria e cooperación para Gaza ata acadar os 150 millóns de euros en 2026. No ámbito internacional, recentemente o Parlamento Europeo aprobou unha resolución histórica sobre a situación en Gaza,
fame, liberación de reféns e avance cara a solución de 2 estados, impulsada baixo o liderado do grupo de socialistas e demócratas. Este texto insta aos Estados-membros a recoñecer o Estado de Palestina e a adoptar medidas contundentes fronte ás violacións do dereito internacional cometidas polo goberno de Israel, reclamando un alto ao fogo inmediato, a liberación de todos os reféns e a entrega urxente de asistencia humanitaria. No seu discurso sobre o Estado da Unión de 2025, a presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, seguindo o liderado de España, condenou enérxicamente as accións do goberno israelí en Gaza, cualificando a situación de inaceptable e denunciando o uso de fame como arma de guerra. Anunciou medidas por parte da Comisión como a suspensión parcial do acordo comercial entre a Unión Europea e Israel, o bloqueo da asignación de fondos bilaterais e propuxo sancións contra ministros israelíes e colonos violentos, reforzando a necesidade dunha resposta firme e coordinada a nivel europeo. Así mesmo, a Comisión Internacional Independente de Investigación sobre os Territorios Palestinos Ocupados, establecida polo Consello de Dereitos Humanos da ONU, confirmou que Israel cometeu actos xenocidas contra a población de Gaza, baseados na intención de destruir os palestinos mediante asesinatos, lesións graves, imposición de condicións de vida destinadas á súa destrucción e medidas que impiden a natalidade, en violación da Convención para a Prevención e Sanción do Delito de Xenocidio de 1948. Esta mesma comisión sinalou que estes actos non son aillados, senón o resultado de décadas de ocupación e represión sistemática. Os concellos como administracións máis próximas á cidadanía non poden permanecer indiferentes. A defensa da dignidade humana, o respeto ao dereito internacional, ao dereito internacional humanitario e á solidaridade con quen sofre son principios que forman parte dos valores democráticos das nosas institucións. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista propón a este pleno que adote os seguintes acordos. 1. Respaldar a posición do Goberno de España en defensa da paz, o cumio da ONU sobre a solución de 2 estados e o respeto ao dereito internacional humanitario, recoñecendo a Palestina como Estado. Reiterar a absoluta condena ao xenocidio e a ocupación ilegal de Israel en Gaza e Cisjordania, defendendo as resolucións das Nacións Unidas e as fronteiras do 67. 3. Exixir ao goberno de Israel activamente o alto fogo inmediato e permanente. 4. Expresar o apoio incondicional á liberación de todos os reféns e mostrar solidaridade coa sociedade civil demócrata israelí que se manifesta en contra destas accións do seu goberno en Gaza. 5. Condenar enérxicamente todos os actos terroristas perpetrados por Hamas, incluídos os atentados do 7 de outubro do 23 en Israel. 6. Apoiar as 9 medidas anunciadas polo presidente do goberno e o ministro de Asuntos Exteriores, Unión Europea e Cooperación, no marco do Consello de Ministros que constituyen un paquete pioneiro de accións para deter o xenocidio en Gaza, perseguir os seus responsables e apoiar a población palestina. 7. Manifestar o seu apoio ás conclusións e recomendacións da Comisión Internacional Independente de Investigación sobre os territorios palestinos ocupados, establecida polo Consello de Dereitos Humanos da ONU, que denuncia a comisión de actos xenocidas en Gaza e reclama a adopción de medidas inmediatas para protexer a población civil e garantir o cumprimento do dereito internacional. 8. Apoiar as iniciativas e medidas adoptadas pola Unión Europea en defensa do dereito internacional humanitario, a protección da población civil palestina e a promoción da paz e da solución de 2 estados. 9. Retirar o apoio da Unión Europea á Liga Árabe e á Declaración de Nova York, adoptada na Conferencia Internacional da ONU presidida por Francia e Arabia Saudita, en favor da solución de 2 estados, instando a Hamas a desarmarse e entregar o control de Gaza á autoridade palestina baixo supervisión internacional. 10. Reclamar o acceso completo, seguro e sen restriccións da axuda humanitaria á poboación palestina, conforme aos principios de imparcialidade, independencia e neutralidade, e rexeitar o uso de asistencia humanitaria como instrumento de guerra. 11. Manifestar o compromiso deste Concello coa solución de 2 estados, coa legalidade internacional de defensa dos dereitos humanos e a paz, así como a súa solidaridade co pobo palestino, especialmente con quen foron vítimas directas da violencia, do desplazamento forzoso ou da destrucción dos seus fogares e infraestructuras.
12º, dar traslado do presente acordo ao presidente do Goberno, ao ministro de Asuntos Exteriores, a Unión Europea e Cooperación, aos voceros dos grupos parlamentarios do Congreso e do Senado, ao Parlamento Europeo, á Embaixada do Estado de Palestina en España e á Federación Española de Municipios e Provincias. Gracias. Moitas gracias. Grupo BNG, señor Varela, adiante. Sí, moitas grazas. Nos queríamos comentar que neste punto pues, tamén temos unha moción sobre Palestina, que é o texto que se acordou polos diferentes grupos que forman parte da Federación Galega de Municipios e Provincias, que se trasladou aos concellos e que o BNG, que queremos trasladar a este pleno, unha proposta unánime dos tres grupos. Non sei se queredes que lea a proposta ou non sei se o PSOE pues, valora aceptar ese texto que foi aprobado na FEGAM. Igual, se queredes que o lea e logo valórase. Bueno, leo a proposta. Bueno, traémola aquí pois porque o Partido Popular pois decidiu non traela. A exposición de motivos di que o brutal ataque de Israel contra a poboación palestina de Gaza suma máis de 60.000 mortos, dos que máis de 16.000 son menores, máis de 100.000 feridos e borrou da face da terra familias enteiras, arrasando barrios residenciais, destruindo infraestructuras críticas e desplazando forzosamente a 1,9 millóns de palestinas e palestinos, máis do 90% da poboación da Franxa de Gaza, causando unha catástrofe humanitaria sen precedentes. Son cifras arrepiantes, inaceptables, que vulneran calquera noción básica do principio de humanidade e que violan os fundamentos básicos do dereito internacional e do dereito internacional humanitario. De maneira sistemática e a gran escala, o goberno israelí está bombardeando e disparando sobre a poboación civil, ademais de privarlles da necesaria auga e alimentos para a subsistencia. O emprego da fame como arma de guerra, a destrucción sistemática de hospitais, escolas ou centros humanitarios, así como o asasinato de 330 traballadores e traballadoras da ONU, ou ademais de 200 xornalistas, constitúen a violacións flagrantes do dereito internacional humanitario. En pleno agravamento da operación militar contra a poboación de Gaza, hai que sumar a aparición da fame negra, que xa provocou a morte de máis de 300 persoas, incluindo máis de 120 nenos e nenas. A Organización Mundial da Saúde, a OMS, calculou que case 2 millóns de menores están en situación de inseguridade alimentaria severa e 345.000 nunha fase catastrófica, con 12.000 en malnutrición severa, mentre Israel bloquea a fronteira e a axuda humanitaria, sinalando que mesmo coa axuda a curto prazo, as secuelas na saúde dunha xeración de palestinos e palestinas serán permanentes. O goberno de Israel segue cometendo ataques implacables impunemente que causan a perda incesante de vidas civis palestinas, mentres a catástrofe humanitaria en Gaza segue empeorando, polo que desde o BNG de Cabanas, asumindo a proposta da FEGAM en representación dos concellos e deputacións das provincias galegas, institucións democráticas firmemente comprometidas cos valores da paz, da xustiza e dos dereitos humanos, recolle o sentido da cidadanía galega e acorda demandar o seguinte. Primeiro, que o goberno de Israel poña fin ao bloqueo humanitario imposto a Gaza, garantindo, baixo a coordinación de Nacións Unidas, o acceso completo e sin principios de imparcialidade, independencia e neutralidade, e poñan fin á ocupación israelí en Gaza, poñendo en práctica a opinión consultiva da Corte Internacional de Xustiza desde xullo de 2024, que declaraba ilegal a ocupación por Israel de Gaza e de Cisjordania, incluída Xerusalén Oriental. Segundo, que o goberno de Israel e Hamas acorden e manteñan un cese do fogo inmediato e sostido encaminhado a protexer a vida da poboación civil en Gaza e se garantan as vías seguras para a entrada de axuda humanitaria na Franxa de Gaza. Terceiro, que o goberno israelí deixe inmediatamente de cometer actos prohibidos na Convención sobre o Xenocidio contra a poboación palestina de Gaza. Cuarto, que a organización terrorista Hamas e outros grupos armados en Gaza liberen inmediatamente os civis israelís estranxeiros retidos como reféns e Israel libera as persoas palestinas detidas arbitrariamente. Quinto, que a Unión Europea desenvolva urxentemente a iniciativa política e diplomática necesaria en favor dos dereitos humanos, a xustiza e a rendición de contas para que se garanta o respeto aos convenios de Xenebra que exixen, como mínimo, que todos os estados suspendan as transferencias de armas ás partes no conflito, que operen para garantir a rendición de contas por violacións do dereito internacional e apoien as institucións e mecanismos internacionais, incluídas as investigacións
da Corte Penal Internacional e da Comisión de Investigación da ONU sobre o territorio palestino ocupado. Sexto, que a Unión Europea se opoña frontalmente a calquera intento de establecer unha presenza militar israelí permanente en Gaza, de modificar as súas fronteiras ou de deportar a poboación palestina de Gaza ou Cisjordania. E recoñeza que ese traslado forzoso é unha grave infracción do cuarto convenio de Xenebra e constitúe un crime de guerra. E séptimo e último, que o Concello de Cabanas condene enérxicamente toda forma de antisemitismo e islamofobia, reafirmando o compromiso con respecto a todas as comunidades, culturas e religións, expresando a súa solidariedade con todas as vítimas, especialmente coas persoas desplazadas, feridas ou que perderon aos seus seres queridos. Señor Pesardiño. Sí, bons días. Esta corporación xa adoptamos un acordo en relación a, bueno, o que está pasando, por desgraza, na Franxa de Gaza. Xa fixemos, pois, unha reclamación ao goberno de Israel para que cese o fogo de maneira permanente e que poña fin ao xenocidio. Xa falamos daquela de xenocidio do pobo palestino, romper todas as relacións institucionais, ademais con entidades, empresas israelíes, e bloquear aquela relación comercial, tamén a ruptura das relacións diplomáticas con Israel, impulsar a rescisión dos contratos e convenios da Unión Europea de Israel, instar a Unión Europea, en xeral a comunidade internacional, a redobrar os esforzos para impulsar as xestións diplomáticas encamiñadas á liberación de todos os reféns e persoas presas e a consecución dunha paz xusta e duradoira para o pobo palestino e declarar o compromiso desta corporación en favor da paz fronte ás guerras e as súas consecuencias e aposta polo abandono da vía militar, optando pola vía do diálogo, a negociación e a paz para abordar os conflictos. Esta moción foi aprobada xa no mes de maio, 28 de maio, concretamente nesta corporación, por todos e todas, cousa que queremos agradecer e reiterar o noso agradecemento polo apoio a esta proposta, non? No seu momento. Naquel momento, xa había un asedio total a Gaza, desplazando un desplazamento do 90% da poboación, pero fixemos especial mención a que os bombardeos causaron máis de 52.000 mortos daquela, en maio, dos que eran 13.000 nenos e 11.000 desaparecidos. 13.000 nenos en maio. Actualmente, a cifra, segundo Save the Children, a 6 de setembro de 2025, son 20.000. O sea, dende aquela ata hoxe, pois, máis de 7.000 nenos pois, acabaron ou foron asasinados por os combates, non? Por unha situación, persoas indefensas, que son en principio que move pois, a nosa vontade de que quede aquí constancia desta situación. 1.009 nenos e nenas asesinados teñen menos dun ano de idade. Isto é desolador. Case metade deses bebés, 450, naceron e morreron durante a guerra. Segundo o Ministerio de Saúde, polo menos 42.011 nenos e nenas resultaron feridos. E o Comité da ONU sobre os dereitos das persoas con discapacidade informa que polo menos 21.000 quedaron con discapacidades permanentes. Miles máis están desaparecidos ou se presumen que están sepultados baixo os escombros. As cifras realmente son desoladoras. Son desoladoras. Se a humanidade tivera un pouco de sentido, xa tería actuado. Non sabemos por qué, nin Nacións Unidas, nin ninguén se fai cargo, empeza a poñer un pouco de freo a estes desmáns que son auténticas atrocidades, de verdade. Ademais, a isto sumouse tamén a fame negra, evidentemente. Xa morreron polo menos 135 nenos e nenas por esta causa. E cando menos 20 dende que se declarou a fame negra o 22 de agosto. Esa é a situación. Entón, nos imos apoiar calquera proposta que se presente a este pleno que vayan nesta liña, como se iban as que están presentadas, e o noso total apoio, como xa fixemos tomando iniciativa no mes de maio para denunciar esta situación. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular tamén imos a apoiar esta moción. Ademais, permítame dicirlle que é unha moción que penso que recolle todo o que tiña que recoller, non? Recolle o alto da guerra, recolle a devolución dos rehéns,
de ambos os lados, evidentemente que contan agora mesmo o sofrimento que agora mesmo está tendo a población de Gaza, ante as cifras pois aquí expostas evidentemente de nenos, nenas, persoas desaparecidas, escombros que ata día de hoxe non hai nin como forma de chegar ata eles, é completamente atroz. Se acaso xa serve casi como un punto de reflexión de que capacidade teñen algúns organismos internacionales para nestes momentos pois facer algo. Bueno, evidentemente hai que poñerlle freo e ata agora os resultados son máis ben poucos, evidentemente. Tense que facer de algunha forma, evidentemente tampouco somos parvos, dende o Concello de Cabanas somos unha gota no océano, unha gota que sumamos en todo caso, pero unha gota no océano. O traslado ao Goberno de España da nosa posición evidentemente é acertada para que eles co Ministerio de Asuntos Exteriores o realicen. Tamén apoiamos, pois neste caso, o cese de relacións comerciais co país de Israel. Gustaríanos tamén destacar que evidentemente aí é un asunto complexo porque parece ser que Israel pois provee ao Estado español de distintos servizos e produtos que non é tan fácil como deixalos de comprar e xa está, e que moitas veces pois non hai sustituto no mercado ao que poder acudir. E incluso agora que tanto se fala de aumentar o PIB en defensa e demais, incluso xa sería pois un caso a analizar pois o poder ter unha industria propia que non faga depender destes países terceiros e alleos que hoxe están e mañana pois nunca se sabe como poden ir para un lado ou para outro, non? Eu creo que España pode ter unha industria potente e reducir neste caso a dependencia deste país como é o Estado de Israel, que por outra parte teño entendido que en algún punto de décadas atrás pasou por unha situación tamén de dependencia. Mais nada, a moción recolle todo e o recolle un momento, a recolle da maneira axeitada, recolle todas as demandas que se pode facer neste punto, a nosa total suscripción a todas as verbas e puntos expostos aí. E o galla que sirva para algo, evidentemente. Non sei se o Grupo Socialista pois igual quere debatir a unión coa moción, no, do BNG ou o BNG a expón despois xa queda. Como se aproban as dúas, nós non temos problema ningún tampouco. Sí, o que sí, eu quería facer unha intervención, non sei se... Sí, adiante, por favor. Sí, bueno, nós, por exemplo, o que quería deixar constancia é que o texto que trouxemos a pleno é o texto que se acordou na FEGAM, tamén cos votos do Partido Popular, que se está debatendo en moitos concellos do país. Consideramos que non é unha cuestión menor, non? Falamos de máis de 60.000 mortos, de millóns de crianzas asasinadas, dunha población inteira sometida á fame, á sede, ao desarraigo forzoso, de crimes contra a humanidade. E aquí temos que falar tamén do que fixo o noso alcalde, non? Porque a FEGAM convocou un minuto de silencio diante de todos os concellos de Galiza en apoio ao pobo palestino e contra os crimos que Israel está cometendo en Gaza. Sorprendeu-nos ver que Cabanas, pois, bueno, o señor Couce, entendemos, como máximo representante do goberno municipal, decidiu de maneira unilateral non sumarse a esta convocatoria da FEGAM. Non houbo convocatoria en Cabanas, non houbo solidariedade internacional e institucional desde Cabanas. E preguntámoslle directamente, queremos que nos diga neste pleno, porque agora fixo unha intervención pois que podría situalo noutras antípodas, non, da súa militancia política. Queríamos saber por que non convocou esa concentración acordada na FEGAM por todos os grupos. Que lle costaba poñerse diante da Casa do Concello e amosar, cando menos, un xesto simbólico de solidariedade coa poboación civil masacrada? Resposta á súa pregunta, mire, é un xesto, evidentemente, e hai moitas formas de manifestar a posición dun e incluso hai formas con maior repercusión. Diante do Concello poderíamos facelo, non habería ningún problema, poderíamos facer. Estaríamos nós e tristemente, porque a causa merece moito máis, poderían estar igual 3 ou 4 persoas máis, 5. Aposto a que máis de 10 persoas aquí non íbamos a estar. En este sentido, pódense tomar outras medidas que teñan maior impacto de visibilidade
na veciñanza, nas redes sociais, etcétera, etcétera. Non ten por que ser todo estar diante do Concello cun minuto de silencio, a pesar de compartir os sentimentos totalmente. E, ademais diso, non todos os concellos tampouco o fixeron así, cada un pois, escollería a súa maneira, a súa forma de facelo, e curiosamente con dous concellos de arredor, e concretamente cun que é colindante co Concello de Cabanas, tampouco o fixo, tampouco convocou ese minuto de silencio aquí diante, e, por suposto, non temos nada a reproducir. Igual escolleu outra forma, igual está preparando un acto de outra maneira, non o sei, pero non hai por que facelo todo exactamente igual, de acordo? E lembrolle que esos concellos aos que fago mención non son da nosa cor política, son doutra. Por lo tanto, pues, cada concello pode decidir manifestalo dunha forma. Nós consideramos que o minuto de silencio diante do concello non ten moita visibilidade. Pode ser importante, non dubido que non, pero o que se busca sobre todo é a visibilidade. E iso, pois creemos que hai outras medidas. Esa é a resposta. Sí, en segunda quenda, non sei a que concello se refire, porque sei que, polo menos, o Concello de Fene xuntou un cento de persoas, máis ou menos. Por certo, algunhas que fomos desde concellos limítrofes, porque non había convocatoria no noso concello, tristemente. Sei que o Concello de Pontedeume tamén convocou unha concentración. Tamén, cada 2 luns tamén hai concentracións diante do Concello de Pontedeume, pero que vostedes non fixo nada, porque tampouco nin puxo nas redes sociais, como pon outras moitas cousas. Fotos súas nas redes sociais vemos moitas. Non vi ninguna mensaxe institucional do Concello posicionándose sobre, dando apoio ao pobo palestino. Tampouco colocou ninguna bandeira palestina, como fixeron outros moitos concellos da volta. Entón, non sei vostede a que se refire, porque vostede non fixo absolutamente nada. Haberá moitas formas de visibilizar o apoio ao conflito, o apoio, perdón, á paz en Palestina, pero que vostede non fixo ninguna delas. E isto é bastante simbólico, porque defender os dereitos humanos non é un tema partidista, é un tema de decencia democrática. Eu agradézolle, pero tamén lembrolle que defender a decencia democrática non é só no que nos interese nun punto nun momento. Se vamos defender a decencia democrática con estas causas, hai moitas que evidentemente neste punto nos ocupa esta, pero hai moitas causas que teñen moitas razóns de estar expostas e de que estemos visibilizando as causas. Por mencionarlle algunha, vostede sabe o difícil que é pertencer ao colectivo LGTBI no país de Rusia? Sábeo? Sabe os presos políticos que están agora mesmo detidos en Venezuela? Sabe como está o Sáhara Occidental, cos campos de refugiados de Argelia? E aí tamén hai moito sufrimento. Non é comparable neste momento con Israel, porque o que nos ocupa agora son cifras moi dramáticas, é moi grave o que está pasando, pero evidentemente causas hai moitas. E todas poderían merecer un pouco da nosa atención. Todas. Todas. Lamentablemente, que visibilicemos desde aquí, que é importante, non digo que non, pero ten un impacto, vamos a decir, parcial. O gallá solucionásese este asunto visibilizando todas. E non é así. Igualmente, podemos facelo, tenemos que intentalo, pero non é tan doado. Defender esa calidade democrática da que vostede fala e defender a de todos. Se empezas por un, acabas con todos. Porque todos o merecen, evidentemente. Pois, por alusións, seino perfectamente porque creo que son o único concelleiro desta corporación que estivo nos campamentos saharauis e sei do que podo falar, do que ali se vive. Igual que fala de visibilizar os dereitos LGTBI, non sei se os visibiliza vostede tapando os murais como o tapou no Pai, pintando de blanco sobre un mural, ou eliminando, como vendía a miña compañeira, o punto lila nas festas de Santa Marta, o punto LGTB. Se así é como vostede visibiliza os dereitos LGTB, pois está moi ben sabelo. E por alusións novamente o mural non se tapou, vaise pintar de novo. O que pasa que teñen moita prisa por criticar as actuacións antes de que acaben e acaban criticando cando a obra todavía vai pola mitad. Señor, en fin. Bueno, este punto é triste ter que debatir e a nós creo que nos parece triste tamén intentar digamos que difuminar finalmente
o que isto se busca. O que se busca é que hai unha traxedia. Nomeadamente é un xenocidio, como está máis que explicitado no texto da moción ou da expresión de motivos, que non é de agora, non é desde o 2023 a raíz desa masacre de Hamas, non? Senón que ven desde moito máis atrás. Bueno. É difícil, sabemos que así os puxemos cando foi a moción do compañero de Somos Cabana no ese momento, de que, bueno, non deixa de ser un pataleo e vai a ser un pataleo, pero agora estaba eu recordando unha cousa que ven aquí na expresión de motivos, e é que, a parte de que non me sai a palabra agora, pero bueno, non é defendible o tema dos mortos, é dicir, están aí encima da mesa, son datos contestables, pero que hai un dato que me chamaba a atención e é, claro, é difícil debater isto, non? Porque non somos nadie, somos cámaras, vale, moi ben, pero hai moitas cousas. E unha delas que me chama a atención, é dicir, que me lembrei agora, é que levamos máis de 230 xornalistas que están cubrindo aquilo que, de forma obxectiva, que un goberno quere facer desaparecer, porque se non temos unha información veraz, non somos capaces de establecer un debate pausado. Entón, o primeiro que busca este goberno é eliminar esa información veraz. A parte de todo o demás que hai inconmensurable, non poderíamos dicir outra cousa máis que detestar todo isto. Pero son cousas que, se vemos a evolución desde maio ou desde antes, falas de 50.000, ahora xa estamos en 60.000 e que como sigamos así, chegaremos a exterminación total, como non lo parece, non? Pero hasta a ONU mudou a súa posición. Porque está claro de que isto, se non empuxamos, inda que sea así a poucos, pois pasará o que pasa. E é que nos quitamos a 230 xornalistas ou a 400 cando sea o momento, e aquí non pasou. Entonces isto, aparte de que non quero que se desvirtúe o que é isto, que é poñer de manifesto encima da mesa de que isto ten que parar por todos os lados, pero aquí e en calquera outra situación que nos poida. Pero este é sangrante, porque non é de agora, non é un feito puntual. Hai décadas que se está perpetrando. E bueno, pois agradecemos as palabras de apoio de todos, asumimos ou, votaríamos, non sei como quere o portavoz do BNG, si engadir ou sumar a declaración de... A mellor podemos votar as dúas porque senón quedaría un texto un pouco inconexo, entón votar as dúas, nos vamos votar as dúas a favor. Bueno, pues entonces, sin máis debate, nos tamén asumimos a posición. Ben, únicamente por se acaso había algunha dúbida, o máis mínimo interés en difuminar nada. Estamos de acordo con todo exposto na moción, únicamente é certo que houve aquí un breve debate sobre eso, pero a moción é esa, estamos de acordo en todo e ningún interés en difuminar nada. Procedemos a votación da moción do Grupo Socialista. Votos a favor? De acordo. Procedemos a... Votamos a urxencia da moción do Grupo BNG sobre a situación do pobo palestino, se lle parece. Votos a favor? Unanimidade. E agora, pois, tras o debate, pois procedemos a votar dita moción, de acordo? Votos a favor de aprobar a moción do Grupo do BNG sobre o pobo palestino, a favor completamente. Posteriormente continúa o Grupo Socialista coa terceira ou cuarta moción. Sí, sería a cuarta moción. Bueno, esta é unha moción que versa sobre a condena aos ataques físicos e verbais a partidos políticos, cargos políticos, profesionais dos medios de comunicación, ONGs e outros estamentos. Procedemos a votar a moción, se ninguén ten... Perdón, a urgencia da moción, eso quería dicir. Votos a favor da urgencia? Ben, por favor, expoña a moción.
Ben, no seu preámbulo, a Constitución española sinala a vontade do pobo español de garantir a convivencia, mentres que o seu primeiro artículo establece que a liberdade, a xusticia, a igualdade e o pluralismo político son os valores superiores do noso ordenamento xurídico. Por outra banda, no artigo 9º da Constitución española, no seu apartado segundo, establece que lles corresponde aos poderes públicos promover as condicións para que a liberdade e a igualdade do individuo e dos grupos nos que se integra sexan reais e efectivas, remover os obstáculos que impidan ou dificulten a súa plenitude e facilitar a participación de todos os cidadáns na vida política, económica, cultural e social. Duns anos a esta parte, a convivencia está a ser ameazada por comportamentos inadmisibles nunha democracia, froito da máis absoluta intolerancia con quen pensa diferente, atacando claramente a liberdade e o pluralismo político. Son comportamentos que se focalizan no principal partido do goberno de España e que, dunha forma totalmente antidemocrática, reflicten que non se asume o resultado electoral do 23 de xullo do 23. Estes comportamentos arrancan con violencia verbal, en particular cara ao presidente do goberno, pero tamén cara a moitos membros do seu partido político. Violencia que se escoita dende as tribunas parlamentarias, nas comparecencias públicas e, de maneira moi virulenta, nas redes sociais, cun acoso arrepiante, especialmente cando se dirixen a mulleres, cunha linguaxe denigrante que non se pode consentir. A violencia verbal é un paso previo para que se produzca unha violencia física. Dirixentes políticos hostigados nas redes ou na rúa, centros de sedes dos partidos socialistas ultraxadas, nalgún caso con risco para a integridade física dos seus militantes e tamén agresións físicas e algún dirixente desta organización. Esta violencia empezou a amosarse tamén en algunha sede do Partido Popular, como a da Huesca, o que recibiu a condena contundente por parte do PSOE. En moitas ocasións, o hostigamento exercítase desde o anonimato, noutras, agitadores de ultradereita que se fan pasar personalistas, soldos de pseudomedios de comunicación financiados por dinheiro público mediante publicidade institucional por algunhas administracións, capaces de reventar rodas de prensa do Congreso de Deputados ou de non respetar a mínima intimidade de calquera persoa. Este tipo de conductas non só se dirixen a políticos, senón tamén a profesionais dos medios de comunicación, a ONGs, sindicatos, plataformas cidadáns, que son tamén obxecto de acoso físico ou nas redes, tentando amedrentar a quen, con amparo constitucional, quere exercer a súa liberdade de informar e opinar. Os discursos agresivos e de odio son violencia verbal e o caldo de cultivo previo para pasar a unha violencia física. Mas hai outro comportamento que non podemos saltar ou pasar por alto, o silencio, que pode entenderse como complicidade e a falta de condena que se converten nunha acción connivente. Por canto os violentos non senten ningún reparo e reproche moral para facer as súas accións. Por outra banda, todo forma parte dunha estrategia para desmoralizar a parte da cidadanía á hora de votar e a quen tamén é gravísimo disuadir a quen quere achegarse á política como consecuencia do estado de medo que se pretende xerar, ou que supón un grave atentado contra a democracia mesma. Consideramos que estes feitos e atitudes son intolerables desde o punto de vista democrático, desde a defensa dos dereitos humanos e desde os valores da nosa Constitución. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal Socialista propón ao Pleno Municipal que adopte os seguintes acordos. Condenar os ataques a partidos políticos, incluindo os ataques ás súas sedes, o acoso físico e virtual e as agresións físicas aos seus cargos, entre os que destacan o recente da sede do Partido Popular en Huesca e os sofridos en máis de 200 sedes do Partido Socialista Obrero Español, algún deles con explosivos caseiros como o acaecido na sede de Santander o pasado 25 de abril ou a agresión sofrida polo presidente do Consello Comarcal do Bierzo en abril do 24. Rexeitar os ataques de análoga naturaleza dirixidos contra profesionais dos medios de comunicación, ONGs, sindicatos, plataformas cidadáns e contra calquer cidadán ou cidadá que de maneira libre e democrática queira participar nos debates públicos. Denunciar que de banditos ataques forman parte dunha campaña orquestrada con fin de atacar as bases da convivencia democrática e combinar as formacións políticas a non usar mensaxes que só promoven o odio cara aos adversarios políticos
e convidar a traballar a todas as forzas políticas para expulsar dos debate político o insulto e odio en aras de reforzar a nosa convivencia e os valores democráticos que desde 1978 rixen a vida de todos os españoles e quen convive connosco. Gracias. Venga, adiante, señor Vale. Ben, desde o BNG queremos comezar sumándonos á condena máis enérxica contra os ataques a sedes de partidos políticos que non teñen cabida nunha sociedade democrática. E sabemos ben do que falamos porque tamén os vivimos. E queremos aproveitar tamén para lembrar o atentado ao centro de Monforte destinado a acoller a menores migrantes. Non hai xustificación posible para un acto de odio como este. Pedimos aos partidos da dereita que abandonen de vez os discursos que sementan o medo e o rexeitamento, porque esas palabras son o caldo de cultivo da violencia. Cando se normalizan mensaxes da ultradereita, o resultado é este: odio, medo e ataques á democracia. Galiza é e debe seguir sendo unha terra de acollida, un pobo de emigrantes que sabe ben o que é ter que marchar e buscar o futuro noutra parte do mundo, e ese é o país que nos queremos, que queremos defender tamén fronte ao odio e á intolerancia. Muchas gracias, señor Pérez Sardiña. Adiante. Sí, como non pode ser de outra maneira, imos apoiar a moción, evidentemente, estamos a favor de todo o que se expón aí. Tamén temos que decir que tivemos experiencias nesa liña. Bueno, en calquera caso, pues, como sabemos relativizar esas experiencias, pues tamén temos en conta que sempre imos apoiar a quen se sinta, pues neste caso afectado, afectada por este tipo de comportamentos, non? Que non son para nada xustificables e moito menos consentibles, é dicir, non imos en ningún caso ter unha mínima dúbida en canto a que a exercicia política se debe realizar dende o punto de vista do diálogo, a cooperación e, en moitos casos, pois falar claro, non pasa nada por falar claro ou por tomar decisións cando son meditadas, razoadas e motivadas, evidentemente. O exercicio de política, pois, é unha parte da sociedade, contribúe ou debe contribuir a mellorala. Ese tipo de comportamentos, evidentemente, lévanos, como xa apuntaron algúns, a incluso pois a persecución do diferente ou do distinto do que proceden de outros países. E vai todo nunha mesma liña de degradación en canto a falta de respeto entre os seres humanos e incluso pois, ofensas, cousas que van a maiores que non se deberían de xustificar de ninguna das maneiras e polas que o noso grupo sempre terá claro de que lado estar, que é defender o respeto, o diálogo e a democracia. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias pola súa intervención e novamente, pois, dende o Grupo Municipal Popular non podemos máis que estar de acordo nesta moción porque, novamente, pois, recolle todos os puntos dunha maneira clara, cristalina e dun xeito que é así, evidentemente. Eu creo que asistimos actualmente nun tempo de polarización política, no cal parece como que hai un incremento das posicións extremas alentado por certos grupos, de arriba, de abaixo, dun lado, de outro, dame igual, e que evidentemente así pois non se vai a ningún lado, porque só é acabar mal, unha lenta, e tarde ou temprano pois temos desgracias como as que estamos vendo nos telexornais, nos periódicos e similares. En este sentido non é o camiño, non creo que sexa o camiño, non creo que debase permitir este tipo de actuacións e, polo tanto, pois sí, debemos condenar todo tipo de violencia. Mencionaba pois algunha sede de algún grupo municipal. Eu lembro tamén, por exemplo, unha declaración que fixo a alcaldesa neste caso do Concello de Coruña cando foi a crise das basuras, que además foi unha declaración que fixo no pleno do Concello de Coruña, indicando que saía da súa casa mirando a un lado e a outro durante un tempo. Son declaracións tristes de ver e son declaracións que además nos collen aquí ao lado, evidentemente. Todos os que estamos no Concello de Cabanas, fomos concelleiros ou temos algún tipo de representación política, sabemos que
Afortunadamente non hai grandes casos, pero sabemos que ten unha exposición máis ampla, unha exposición máis pública, o que todo iso implica e o que todo iso conleva, que o sabemos nós, os que estamos aquí sentados no Concello de Cabanas, no pleno do Concello. E, polo tanto, o noso apoio o gallá. Recordemos e reforcemos o espírito, sobre todo a poboación, os veciños e veciñas, de que no punto medio nos atoparemos, evidentemente. Non imos estar de acordo en todo, estamos de acordo en moitas cousas. Non falo solamente aquí, refírome á poboación. A poboación pois, non estará de acordo en moitas cousas, os distintos partidos non estarán de acordo en moitas cousas, pero están de acordo en outras. Normalmente a maioría das cousas. E no punto medio é onde un pode facer país, onde pode negociar, onde pode falar claro, chegar a acordos e, en definitiva, pois sair adiante, que eu creo que é do que se trata. Por lo tanto, o noso apoio á moción e, se non hai máis quendas, pois, señor Feal, adiante. Sí, bueno, moitas gracias polos apoios expresados. Efectivamente, con respecto ao que comentou o portavoz do BNG sobre o último ataque de rexeito a esa ubicación de persoas, bueno, isto é unhas consecuencias de pequenos actos que deixámonos pasar como chiquilladas ou gamberradas, pero que se non expresamos a nivel de Cabanas, como pues, pintadas en bancos, expresións non acordes ao sentir en certos paredes e demais, bueno, se iso deixamos pasar como chiquilladas, pois o que dá lugar é unha impunidade. Claro, unha pintada é unha cousa anónima, ¿no? Pero tamén as redes sociales teñen a súa importancia. ¿No? Entonces, o expresar o repudio a eses actos é o que nos dá lugar a que esa xente pois, se vai cohibindo e diga, pois non vou pola parte correcta, que é o que acaba de dicir vostede. Os distintos partidos políticos, e cantos máis aparezcan, os máis singulares van a ser, porque senón serían igual o que está ao lado, non? Pero podemos decir que o 95% da base estaríamos de acordo. E aí é onde temos que chegar. Estar de acordo no que estamos de acordo e chegar a un entendemento para que efectivamente avancemos. Non? Pero é que hai moitos actos puntuais, tiña aquí apuntado, acórdome cando eu era concelleiro no 2011, houbera un atentado en Oslo de unha persona radical, supuestamente cristiana, pero deuselle por matar a 70... Bueno, naquel atentado morreron 77 xóvenes do Partido Socialista en Noruega, con centenares de mortos, previamente houbera unha bomba, e tal. Pero podemos seguir dicindo moitos actos destes que son puntuales e, bueno, pues o último que podemos decir é o asesinato desta persona que non me acordo, bueno, este último representante en Estados Unidos. Da outra parte, é dicir, non ten lógica eses actos, pero se os deixamos fluir, chegamos a esa impunidade. Entonces esta moción vai no recitamento desa impunidade e intentar que, bueno, pues, a ver se pasamos a ser sociedade de verdade e sabemos debatir, confrontar e chegar a acordos, e onde non podamos chegar a acordos, cando menos ser veraces, non decir mentiras, que é o que moitas veces as redes sociales nos permiten soltar un bulo e iso é contraproducente para todos, es decir, para partidos políticos, para as persoas que estamos exercendo a política, unhos de forma profesional, outros de forma amateur, outros de forma altruista ou como, bueno, por interés de levar as nosas propostas hacia adiante, pero necesitamos un pouco de sosiego e esta moción vai en esa línea e agradezo pues, o apoio e o sentir de todos os grupos. Non sei se alguén ten algo máis que intervir. Señor Bres Ardeñalla. Sí, eu creo que recordar tamén que neste Concello pues, tamén houve nese sentido pues, uns tipos de
actuacións que afectaron a concelleiros desta corporación anteriores, xa estiveron aquí, tamén algúns que ainda estamos en exercicio, evidentemente, xa houve actos dese tipo. Bueno, pues evidentemente non é agradable sufrilos, ter que aturalos, evidentemente. A min pues, romperon un cristal do coche no seu momento. Despois tamén me chegaron a decir nun momento así un pouco complicado que me iban pinchar as rodas do coche tamén. Pero vamos, eu entendo todo iso no sentido de que, bueno, pues hai unha expresión cidadá, evidentemente. Esa expresión cidadá pues, ten que se canalizar de maneira democrática. Bueno, pues hai momentos en que estamos máis enfadados, pues tamén temos dereito a enfadarnos, pero o que importa é que as persoas que están ao lado desas outras, que son máis animosas a hora de lanzar ese tipo de cuestións, teñan a valentía de dar un paso á fronte e non quedar mirando. É dicir, mira, iso que estás dicindo pues non é o correcto. Entón, as cousas amañanse de outra maneira, ou haberá que falar, ou algo pasaría, ou vamos mirar, ou como seña, non? É dicir, esa é a situación. Eu creo que a maneira de resolver os conflitos é de que non vayan a máis e que non pasen por situacións máis complicadas. Esa é a nosa opinión e, en calquera caso, pues, a nosa solidariedade con todas as persoas afectadas por este tipo de actos que non teñen nada que ver co exercicio activo da cidadanía, que é o que nos recordándonos que é unha representación dunha xente que, pues, que quere que esteamos aquí e que traballemos porque o Concello vaya para adiante e polos intereses xerais. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, pois xa lle digo que ainda é vostede xeneroso, porque empezas coa expresión de pinchar as rodas do coche e acabas como o alcalde de Oroso coas rodas do coche pinchadas e o coche rayado completamente. Entón, non se debe aturar xa, eu creo que ten que ser política 0 milímetros nese sentido, non? A primeira, o primeiro pasiño adiante ten que ser cortado de raíz totalmente como non pode ser de outra maneira e xa non deixar ningún medio milímetro. Claro, tamén é certo que hai moitas cousas ou moita xente que intenta no anonimato facer este tipo de accións. É moi complicado. É certo que di o señor Fealo que hai que facer intentar cohibilos e que non vayan adiante. Falaba pues, dunha expresión nun banco. Evidentemente, afortunadamente, pues, non foi a máis. Foi tapado no día seguinte e aí quedou. E logo tamén hai outras expresións, como está algunha pintada ou reclamación que está na oficina de turismo ou no CIM, que xa vamos pola cuarta vez que o limpamos. A cuarta vez que o limpamos. Sen sacarlle razón ou non ao que o mensaxe pon, porque evidentemente pode ter razón ou pode non tela, pero a cuarta vez que limpamos igual ese non era o sitio, evidentemente. Por lo tanto, eu creo que este tipo de cuestións hai que ter permisividade cero e que ten que ser condeable de todo porque irá en beneficio de todos. Votamos, se vos parece, a moción. De acordo? Votos a favor? Por unanimidade. Queda, polo tanto, aprobada. Penso que tiña unha máis. Adiante, por favor. Sí, a seguinte trata sobre a vaga de incendios que asolou ou está asolando a Galicia e a España neste ano. Votamos a urxencia, se vos parece. De acordo? Votos a favor da urxencia. Tamén por unanimidade, por favor, expoña a moción. Este verán de 2025 está a deixar unha campaña de incendios máis devastadores da historia de Galicia, con unha superficie arrasada que supera xa os 140.000 hectáreas só no mes de agosto, o que supón o 43% da superficie queimada a nivel nacional. Rexistráronse 673 lumes activos neste mesmo mes, entre os que destacan os de Chandrese de Queixa, Lourouco e Oimbra, convertidos nos 3 maiores incendios registrados nunca no noso país. A súa magnitude arrasou montes, aldeas e espacios naturais de alto valor, provocando danos ambientais, económicos e sociais de consecuencias históricas. Os efectos destes lumes non se limitan á superficie queimada. Centos de persoas víronse obrigadas a abandonar as súas casas por risco directo das lapas, sufriron perdas materiais e viven agora coa incerteza da reconstrucción. O tecido económico do rural, xa de por sí feble, está a padecer unha nova ferida, explotacións agrogandeiras destruídas, recursos forestais inutilizados e unha perda notable do atractivo turístico nun momento clave da tempada estival. Esta crise ven a agravar o despoboamento e a perda de oportunidades económicas no interior do país. No plano ambiental, a desaparición da coberta vegetal expón o territorio a un proceso acelerado de erosión e desertización, con graves consecuencias a medio e longo plazo. A choiva arrastrará
cinzas e materiais cara aos ríos, regatos e trillas de agua, contaminando os ecosistemas fluviais e comprometendo o abastecemento de moitas poboacións. A perda de biodiversidade coa destrucción de hábitats esenciais ten un impacto incalculable sobre as especies animais e vegetais de gran valor. Compre suliñar que estas consecuencias podían terse mitigado cunha política preventiva seria e estable. A Lei de Prevención e Defensa contra os lumes forestais de Galicia establece obrigas claras en materia de elaboración de mapas de risco, identificación de zonas sensibles, adopción e execución de medidas urxentes para a conservación do solo e a regeneración da coberta vegetal. Mais estas ferramentas non se están a aplicar coa diligencia necesaria. A Xunta de Galicia continúa a centrar a estrategia casi exclusivamente na extinción, descuidando a prevención e a restauración. A temporalidade, a precariedade laboral e a precariedade laboral do dispositivo de loita contra incendios son unha mostra evidente desta carencia. A contratación de brigadas municipais e fixos descontinuos segue a limitarse aos meses de maior risco, impedindo que se realicen labores de silvicultura preventiva durante todo o ano. Os traballos de limpeza e xestión de biomasa adoitan comenzar tarde e en demasiadas ocasións non chegan a estar rematadas antes da chegada do verán. O PLADIGA, o Plan de Incendios de Galicia 2025, ademais de aprobarse fora de plazo, non incorporou medidas axeitadas fronte aos incendios competitivos ou de sexta xeración, nin deu resposta á necesaria profesionalización do operativo. Este escenario ten raíces profundas, o cambio climático, que intensifica as condicións extremas, o abandono progresivo do rural, que favorece a acumulación de biomasa sen xestión, e a ausencia dunha política integral que conecte a loita contra os incendios coa recuperación do tecido económico e social das zonas máis afectadas. O resultado é un territorio cada vez máis vulnerable, sometido ano tras ano a unha espiral de lume, destrucción e abandono. Por iso, é imprescindible unha estrategia global que vaya máis alá da resposta puntual ás emerxencias e que combine restauración inmediata tras os lumes, prevención profesionalizada e continua ao longo de todo o ano e políticas socioeconómicas que dean futuro rural. Só así se poderá frear a esa dinámica que converte cada verán nun drama ambiental e humano. Por todo isto, o Grupo Socialista proponlle ao Grupo Municipal que adote as seguintes medidas para instar a Xunta de Galicia de, primeiro, poñer en marcha con carácter inmediato un plan integral de restauración ambiental e socioeconómica das zonas afectadas polos incendios de 2025 con medidas urxentes para evitar a erosión, perda de solo, contaminación de ecosistemas fluviais e deterioro da biodiversidade, así como apoio directo ás persoas e actividades económicas damnificadas. Segundo, poñer en marcha un plan integral de recuperación da actividade agrogandeira e forestal e contra o despoboamento, con especial atención ás zonas de montaña. Reformular o modelo de prevención e extinción mediante a implementación dun operativo de prevención e extinción único e profesional, dotado de recursos humanos e materiais suficientes e con capacidade para operar durante todo o ano. Ampliar a superficie incluída baixa a protección das faixas secundarias de xestión da biomasa e revisar o marco competencial vixente en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, de maneira que a Xunta de Galicia asuma directamente a execución das tarefas de limpieza e mantemento destas áreas de protección cando non se garantan por parte das persoas titulares. Desenvolver e implantar plans de autoprotección e evacuación para todos os núcleos de población en zonas de alto risco coa participación activa da veciñanza e dos concellos. Sexto, cumprir estritamente os prazos de execución dos traballos de prevención que deberán estar finalizados antes do mes de xuño de cada ano. Sétimo, elaborar os plans de ordenación dos recursos forestais en todos os distritos. E sexto, presentar no Parlamento de Galicia, no prazo de 3 meses, un proxecto de reparto dos medios de loita existentes na comunidade autónoma, os reforzos que sexan necesarios e a súa distribución territorial, axustándose verdadeiramente á incidencia dos lumes nas comarcas e distritos e os poucos alentadores escenarios que nos augura o cambio climático, tal como recomendou o grupo de expertos e como consta no ditame aprobado no Parlamento de Galicia. Gracias. Moitas grazas, señor Val. Moitas grazas. Nos desde o BNG imos apoiar esta moción porque Galiza non pode permitirse máis veráns como este que acaba de rematar, especialmente o mes de agosto, cando vivimos unha das peores vagas de lumes da nosa historia máis recente.
Máis de 140.000 hectáreas queimadas, segundo os datos europeos, fronte ás cifras maquilladas que dá a Xunta, que amosan a gran dimensión da catástrofe. Non estamos ante unha desgraza inevitable, nin tampouco ante un problema só de persoas perturbadas, non? Como se diz de algúns sectores. O que hai detrás é unha política forestal fracasada do Partido Popular que leva anos deixando sen planificación ni prevención, sen recursos suficientes e sen coordinación ás brigadas e concellos, que tiveron que traballar en condicións extremas e moitas veces con total desamparo. Queremos recoñecer o labor heroico das brigadas forestais, da veciñanza e das persoas voluntarias que fixeron fronte ao lume cando a administración non estaba á altura, pero tamén queremos dicir alto claro que Galiza merece outra postura, outra política forestal, un cambio estrutural, un modelo de monte multifuncional, unha prevención real e eficaz, unha recuperación ambiental seria e, sobre todo, unha revitalización socioeconómica do rural que faga posible coidar o territorio. Creemos que non podemos resignarnos nin aceptar a rutina de promesas valeiras do Partido Popular, porque o que pasou en agosto foi unha catástrofe evitable. E se non se muda o modelo, vai volver a suceder. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. Sí, para nos é fundamental que haxa unha política clara de prevención e investimentos claros nesa liña. Os concellos teñen labores que facer, que, por exemplo, no presente ano, no presente exercicio orzamentario, vimos como non se rozaron os camiños forestais, árbores que caeron nalgúns camiños que estaban atrancados, que botaron aí meses e meses en que ninguén se fixese cargo deles. Ao final foron os veciños que acabaron cortándoos e levándoos para as súas casas. Esa é a situación. Bueno, vemos como que non aquí en Cabanas, os lumes quedanos lonxes, quedanos en Ourense. Non se enganen, hai moita biomasa nos montes, moitísima. E hai risco para entidades de poboación do Concello que están preto deses montes e poden sufrir incendios e podelles chegar o lume, como lles chegou tamén en moitos núcleos da zona de Lugo, do sur e Ourense, acabando ardendo as casas e todo iso. Aquí temos máis casas habitadas, polo tanto, os problemas poden ser maiores que en sitios que neste momento os propietarios non están todo o ano ou están só nunha época. En calquera caso, esas cuestións co lume non xogaría moito, non me arriscaría moito polo que poida vir. Este ano, ademais, foi un ano bastante complicado, todos sabemos que chove moito, fixo moito sol, e a biomasa dispárase, a brouzada dispárase, e non chega cos decretos que están facendo, evidentemente. Non chega. Claro e conciso. Non chega porque, a ver, se non teñen listos os cortalumes, non chega. Os camiños son para rozar. Eu quedeme cunha proposta que fixeron no comezo da legislatura, que dixeronme que sí, que ían ampliar os camiños para rozar, que estaban rozando nos montes, camiños forestais que hai, que son públicos ademais, que son do municipio, que estaban conveniados co Xunta de Galicia. Este ano, cero. Cero prevención, cero prevención. Entendo que, bueno, as compras de materia de maquinaria e todo iso, non chegan, evidentemente, non chegan, porque sí, está moi ben para facer unha foto e sacala no Facebook, pero despois, en realidade, as máquinas estánse centrando en rozar o que son os camiños asfaltados e os entornos dos núcleos, pero os entornos máis urbanizados, non a parte que realmente fai un pouco de contención, sobre todo cando hai eucalipto, e cando hai pino, e cando hai zonas que son bastante perigosas en canto á propagación dos lumes. Eu sigo insistindo que aquí en Cabanas hai moito por facer nesa liña. Entendemos que non se están facendo as cousas que se deberían, e deberían de estar reivindicándolle máis cartos á Xunta de Galicia, a outras institucións, para prevención e prevención. Nada máis. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. Verá, evidentemente, os medios, xa vostede mesmamente dixo, que son os que son e non son ilimitados e, polo tanto, non se pode tampouco estar en misa repicando, como di o dito.
Se estás desbrozando un lado, non estás desbrozando o outro. E todos sabemos, evidentemente, neste caso, o trator, cal é a súa situación, canto levan activo, cal é a súa capacidade operativa da boa que dá. Que se alquila evidentemente faise por necesidade, porque senón non se dá rozado os camiños que teñense que rozar. Evidentemente, seguramente habría que rozar moitos máis. Non temos ningunha dúbida, pero inténtase chegar ao máximo posible. Tamén o poño de manifesto, tarde ou temprano, o noso trator do Concello vai ter que ser, vamos decir, revisado ese asunto, porque ten unha vida útil e está chegando ao seu fin. É así de sinxelo. Sexa como sexa, nun futuro haberá que miralo. En canto á resposta do señor Varela, home, non sexa vostede tan partidista atacando xa o PP. Lémbrolle que agora é certo que tivemos este verán, pero tamén lémbrolle que, se acaso, o segundo peor verán da historia ocorreu cando a Xunta de Galicia estaba ocupada polo seu goberno, na época de Touriño e Anxo Quintana, e que foi unha época tamén un verán bastante fastidiado. Dende entonces, estou seguro que tanto uns como outros foron avanzando, seguramente, e que necesitaremos máis medidas, posiblemente, pero é unha cuestión complicada de facer, é dicir, hai que facer atractivo rural, hai que facer atractiva a explotación do monte, aí poderíamos ver actividades ou accións como a concentración parcelaria para intentar facer un maior rendemento. Hai xa axudas para a compra de vivenda en concellos con risco de despoboación ou concellos de sitios rurais. Esas axudas xa están a día de hoxe, van a continuar. Lóxicamente, non é suficiente. Lóxicamente, hai que seguir. Non temos ninguna dúbida. E haberá que intentar aportar todo tipo de ideas que poidan ser útiles para lograr o obxectivo, para seguir reforzando. Pero iso non significa que non se fagan xa medidas xa dende moito antes e que teñamos que seguir aumentando a súa visibilidade. Porque se algo está claro é que todo isto vai continuar co cambio climático. É dicir, o que estamos vivindo este verán vai continuar pola causa do cambio climático, que vai traer días con máis calor, días con máis sol, máis masa forestal, e, polo tanto, é un caldo de cultivo para que, desgraciadamente tamén, nalgúns casos, non en todos, pero sí en moitos, aparezca unha serie de persoas cunha calificación que non vou pronunciar e plante certos incendios. Significa iso que foron todos os incendios así? Non. Algúns deles, sí. E algúns dos máis grandes, tamén. Este tipo de persoas aproveitan as peores condicións que hai para intentar facer esta vaga de lumes e, evidentemente, logo os recursos son moi complicados de facer. Hai que seguir previndo, non cabe duda, estamos de acordo. En ese sentido, estamos de acordo coa moción exposta do Grupo Socialista e votarémola a favor porque, evidentemente, hai que reforzar ese eido con novas medidas, evitando que as cinzas cheguen ao río, evitando o despoboamento rural, pero non é algo que se consigue dun día para outro, require de moitas medidas a longo prazo. Evidentemente, quen se vai ao rural non se vai para volver o ano que ven, vaise para estar, é un cambio de vida a longo prazo e hai que ver como seguimos facendo que sexa atractivo este tipo de actividades para que non se despobe este medio. É complicado de facer en todo caso, é moi complicado de facer. Señor Feal, quere adiante, por favor. Bueno, como nas anteriores mocións presentadas, agradecemos o apoio. Isto casi é unha excusa, pola miña parte. É dicir, é unha moción do noso grupo, do noso partido, pero a queríamos defender casi como unha excusa. Non sei se se lembra, cando eu tomei a posesión aquí, nesta legislatura, polo cese da compañera Eva, que unha pregunta que lle fixen foi que que é o que está usted implementando, é dicir, o Grupo de Goberno está implementando para revitalizar o rural, non? E claro, a resposta foi, a esperada pola miña parte, que é camiños, infraestructuras e pouco máis. O rural ten un problema, é dicir, os incendios van a estar aí porque, bueno, efectivamente, é normal que estamos todos agora pola liña de
asumir o cambio climático, que estaba un pouco en entredito por certas instancias. Vemos que todos vamos en cara á dirección de que hai un cambio climático, pero é certo que é complicado, é dicir, a solución é complexa, non é difícil, é complexa, non é a corto prazo, nin a medio, é a longo prazo. E hai varias medidas, varios compartimentos, a prevención é unha delas, a loita contra os incendios é outra, é dicir, cando un incendio se establece, a loita contra o incendio ten que ser efectiva, rápida. Para iso está a UME no seu momento, que tamén foi desnostada. Con respecto a cando se produce un incendio, temos o feito de apagalo. Teño que decir, por coñecemento real e fehaciente, que estes últimos incendios, estamos falando dos grandes incendios de Ourense e demais, pero en esta temporada houve 2 incendios na zona das Fragas do Eume, na zona de Monfero, en San Bartolomé, e teño que decir, porque o coñezo de primeira man, que quen apagou o incendio inicialmente foron os veciños, porque previamente están concienciados e teñen todos os seus aperos agrícolas, as cisternas de auga, as cisternas que de esparcir purín, como en verano non as usan, en verano as teñen cheas de auga, esperando a non ter que usadas, pero se as teño que usar, xa non teño que ir nin a enchela, nin máis. Están colocadas nunha situación estratégica do seu pobo que o coñecen, para se hai un incendio, apagalo. E logo vieron os outros medios, pero inicialmente foron os veciños quen foi. É dicir, houve un plan de prevención eficaz e fehaciente porque se coñece o medio, que é o que se pide aquí, coñecer o medio e poñer as capacidades de loita, de prevención, con respecto a aqueles riscos, a aquelas zonas de risco. Como decía o compañero Sardiña, Cabanas non está exento deses riscos. Hai poblacións que estamos con eses riscos. Temos os incendios cando se inician, hai que apagalos, previamente hai que prevelos dentro do que se pode, que a limpieza de accesos a fincas, camiños reais, camiños municipais e demais. Pero hai unha parte que estamos deixando e obviando e como que non queremos ver é que o abandono do rural. Quen coida do rural son os que viven no rural, pero hai unha cousa, e é que estamos incentivando a ir a vivir ao rural, pero non ir a vivir do rural. Estamos pasando a ser urbanitas no rural, e iso non é cuidar o rural, é darlle vida ao rural, sí, pero nos olvidamos da outra parte. Porque non temos máis que botar man das ferramentas informáticas que temos, hai un comparador de mapas que che comparan vos de distintos anos e se collemos ese comparador de mapas e vemos como estaba o territorio nos anos 50, no voo do 56, o famoso voo americano do 56 e posteriores ao que hai agora, nos encontramos zonas forestais en zonas que eran agrícolas, gandeiras, pasadas ao abandono ou unha ordenación da explotación forestal non acorde á realidade e ás posibilidades que pode ofrecer. Entón, retomo a pregunta inicial daquela vez. Hai algunha política de revitalización, pero do uso e da vida no rural? Porque estamos falando da dependencia alimentaria, da soberanía alimentaria, vamos, e que sepa eu o abandono ou as pedras nos montes, os árboles nos montes non dan de comer. Nós temos que comer. E estáse falando de economía do carbono, é dicir, a política de baixar a contaminación e demais, e sabemos que non hai mellor efecto positivo sobre a contaminación que unha economía circular e de proximidade. Entonces, é triste que teñamos que ter alimentos transoceánicos podendo producilos aquí. Non sei se me está difuminando na miña expresión, pero quero dicir, isto foi unha excusa para implementar un debate máis profundo a nivel de concello, que sí temos esas posibilidades de facer esas políticas de atraer a xente que viva no rural. Hai certos proxectos, por desgracia non en Cabanas,
sí, de xente que vive en Cabanas, pero está facendo ese proxecto de vida en outros concellos, de explotacións hortofrutícolas, en Fene, en Capela, e aquí deberíamos de implementar esas políticas de axudar a certas personas, a certas familias que queran, porque eu prefiero tomarme unha leitúga, uns tomates colleitados aquí en Cabanas e non trelos de Sudáfrica. Bueno, agradezo o apoio a esta moción, pero tiene un trasfondo un pouco máis para este debate. É dicir, temos que implementar políticas un pouco máis achegadas ao Concello de Cabanas e reais. Moitas gracias. Non sei se alguén ten algunha quenda máis que intervir. Nada. Perdón, indicándolle en tanto a resposta, sí, ademais lembro precisamente a pregunta que creo que foi a primeira que fixo aquí como concelleiro entrando, en aquel momento que eu lle respondín, como vostede pois fixo mención agora, era ofrecer os servizos básicos das casas e do lugar para que a xente pudera instalarse. Por servizos básicos, pois entendíamos pois unha estrada decente, entendíamos saneamento, abastecemento, entendíamos liña de internet de alta velocidade. Así o entendíamos como unha parte, imos decir, prioritaria, polo menos para que a xente viñera, que era o primeiro asunto, non? O que estábamos a falar hace uns intres era o despoboamento do rural, é dicir, a xente vaise do rural. O primeiro que hai que facer é que non se vaya, polo menos que se quede. Eso é o primeiro paso. O que facemos cando falamos coa xente, por exemplo, pois en Valedoso pois, temos un caso, aquí en Laraxe pois temos outro. Primeiro que a xente, digo dun caso de algunhas persoas de fora do municipio que viñeron recentemente nos últimos anos, nos últimos 2 anos, a vivir aquí. E falando con esas persoas, pois cando fan algún trámite de empadronamento, pois ou calquera cuestión, o primeiro que trasladan sempre é dúas cuestións. No caso de Valedoso, saneamento e fibra óptica, no caso de Laraxe, fibra óptica porque teletraballaba. Esa é a cuestión que che piden para vivir no rural. Nada máis comenzar. Evidentemente, a cuestión está en que a economía tamén mudou. Dende o bo americano, a economía sigue terciarizando os servizos, sigue dependendo cada vez máis dunha economía de bens e servizos do terceiro sector, non do primario, do secundario que é o industrial, e, polo tanto, non pode ser, pódese potenciar, pero nunca vai chegar a ser nin moito menos o de antes, porque, evidentemente, a economía e a sociedade non é a mesma. Hoxe en día, polo que sexa, que ten outros trasfondos distintos, moita xente pois prefire pois atender no sector servizos, traballar nunha profesión pois nunha empresa, autónomo ou o que sexa, e hai moita xente que nin sequera se plantea estar no sector primario ou no sector secundario. É que xa nin lo plantea. Polo tanto, eu considero que o primeiro que temos que facer é evitar o despoboamento, é dicir, polo menos que teñamos xente, que é o máis urxente. E o segundo é que unha vez que teñamos esa xente, a base de vivir ali, obviamente, pode acabar descubrindo outra forma de vida, incluso non como actividade principal económica. Pode ser unha actividade secundaria, mero hobby, o que sexa, pero unha vez que estás no rural, conectas co entorno, participas del, eres máis sensible a este tipo de cuestións e podes chegar a plantearte pois unha plantación agrícola, aínda que sexa por autoconsumo, como vostede falaba do quilómetro cero, é dicir, plante vostede no seu xardín pois algún tipo de produto agrícola que posteriormente na súa casa pode vostede tomar. Eso, en canto a eficiencia de contaminación e demais, é bárbaro, porque está consumindo no quilómetro cero e non se perde transporte ningún. É complicado, evidentemente, xa é complicado atraer xente ao rural, polas cuestións que consideramos, para canto máis que veña ao rural e veña un sector agrícola, gandeiro, industrial, neste caso estamos hablando exclusivamente do sector primario, cando xa de plano moitas veces din que non, ou que queren outra vida, ou queren ir a unha cidade onde teñen recursos, teñen un piso de aluguer ou en propiedade, van ao centro comercial. É complicado trasladar esa mentalidade. Afortunadamente hai xente que ven. Afortunadamente hai xente que ven. Pero eu o que intento trasladar xa nunha segunda parte desta pregunta é que é certo,
Teremos que mirar algunha alternativa para potenciar o que vostede di deste tipo de actuacións. Estou aberto a todo tipo de ideas. Pero, en todo caso, sí que me gustaría manifestar, como conclusión xa, que é complicado atraer xente ao rural, o sabemos todos, eu penso, e cando está no rural é máis doado que sensibilicen co entorno, e cando está no rural é máis doado que fagan algo deste tipo. Pero se xa é difícil traelos ao rural, é máis difícil traelos ao rural e para que fagan unha explotación agrícola. Eu penso que cantos mellores servizos teñamos dentro do Concello para que veñan, aínda que sexa no rural, se teñen bons servizos, se teñen internet, porque igual un membro da familia traballa no sector agrícola e ben para iso, pero igual a súa parella traballa no sector terciario, teletraballa ou que sexa. Non é como antes que a lo mellor unha familia adicábase exclusivamente a unha actividade. Agora pode ser que o pai ou nai destine unha actividade, a outra persoa destínese a outra que poida necesitar internet, os fillos seguramente teñan que estudiar pois colexio, instituto, carreira, polo cal reafirmo igualmente que a prestación de servicios básicos, saneamento, abastecemento, fibra óptica, é indispensable. E engado, que non o fixen na anterior intervención, o transporte tamén é necesario. E o servicio público de transporte no rural non está ben. E non pasa nada, porque incluso haberá algunha persoa que dirá que podo estar atacando a Xunta de Galicia. Eu non estou conforme co servicio de transporte. Non estou conforme. E cando tivemos a reunión dos distintos de seguimento dos distintos grupos municipais na delegación da Xunta en Ferrol, onde asistiron varios concellos, ademais, foi unha das cuestións que puxemos en riba da mesa, que non está o servizo de transporte adecuado ás necesidades do noso municipio. Ali en Laraxe pasa un bus ás 8 da mañá e pasa outro ás 8 da tarde. Así é complicado facer vida no rural, evidentemente. E o puxemos de manifesto en riba da mesa. E peleamos e deseamos que haxa un servizo de transporte, pero co fin de que poida facerse vida dentro do rural, para que poida haber máis xente, para que poida haber máis xente que se interese polo agrario e para que poida haber máis xente pois que, aínda que se interese unha parte da familia, pois o resto poida seguir atendendo as súas necesidades. Igualmente, para cerrar, pois estou de acordo en que sí que hai que continuar potenciando, evidentemente, todas as ideas, ningunha sobra. Desexa vostede adiante, señor. Unha puntualización xa fora de turno, pero bueno, e con respecto a puntualizar o que usted dice que emprender no rural é complicado e que moita xente non quere. Eu digolle por experiencia, por o meu traballo, que hai xente que si quere, hai sitios en onde o está facendo, en outros non, porque, bueno, non ten incentivos, pero en Cabanas falta o incentivo municipal, pero sabemos perfectamente que temos un incentivo de medio rural da Xunta de Galicia, hai un incentivo con axudas da Diputación, hai incentivos con axudas estatais e europeas. É dicir, o que hai é que mostrarlle á xente que hai potencial, non deixarnos caer os brazos dicindo que vivir no rural e vivir do rural é complicado. É posible, con traballo, pero é posible. O único que pasa é que a posibilidade de que un produtor primario en donde vai a colocar o seu produto, ¿no? Entonces, no tema do leite, nos estamos encontrando, perdone que me vaya ao meu sector, en donde pues están indo a macrogranxas, as centrais leiteiras interesalles macrogranxas porque prefieren recoller 4.000, 5.000 litros ou 10.000 litros nunha granxa, en un transporte, que non facer varios recorridos. Pero para iso temos as iniciativas particulares de queixerías artesanais, de leiterías artesanais, porque Cabanas ten 3.300 habitantes e todos tomamos leite en maior ou menor medida. Se somos que de surtir dese produto a nivel local, pois a mellor unha xente pois ten 5, 6 ou 10 vacas e que, porque hai posibilidades, é dicir, hai medidas que están establecidas. O tema de venta directa, o ASEBI, está aí. Pero pasa que non son conocidas. Aí é onde temos que ir cas políticas municipais. A decirle a xente rural que, efectivamente, os servicios primarios estamos de acordo de que
fibra óptica, o acceso a internet é unha das principais eivas que temos a nivel rural, é dicir, a estamos padecendo ahora, os camiños e demais, pero o rural, os incendios, que é esta moción da que a veces nos olvidamos de botala, vai polo abandono e a biomasa ten un problema. É dicir, un camiño podemos, un sitio onde non hai un camiño, abrimos un camiño e xa temos un camiño. E está aí, podemos asfaltalo máis ou menos, se non se usa, queda igual. Pero a biomasa, o problema é que rozamos hoxe e pasado mañán volve a medrar. Ese é o problema que temos ca biomasa. E se non facemos un uso axeitado dela, e era o uso para reducir as biomasas, é un uso de rural, agroforestal e gandeiro. E iso temos que incentivalo. E esas políticas, claro, eu non me vou a criar pois eso, unha explotación de caprino, que se está ahora falando moito do caprino para cabras bomberas e demais, ¿no? Dice, pero cabras bomberas, sí, vale, pero hai que ter un cuidador, e logo despois que me vas? Se eu teño unha explotación gandeira de caprino e limpio o monte, estou facendo pero se o meu resultado, que serían os cabritos, non os podo colocar, entón, ao final, é o que dices, é difícil, claro, porque non nos incentivan estar aí. É complexo, non é unha cousa para corto plazo, ni moito menos a medio plazo. Isto é unha cousa de longo plazo. E incluso hasta non longo plazo dunha persona, de 20 anos, non. Incluso eu digo de xeracións, digamos que de pais a fillos e demais. Pero, bueno, non nos olvidemos da moción que temos que votar. Totalmente de acordo. Procedemos á votación da moción, de acordo. Votos a favor de aprobar esta moción do Grupo Socialista por unanimidade. Penso que era a derradeira. BNG, non sei se ten vostede algunha moción máis. Nada máis, señor Fesardiña, vostede sí, adiante. Sí, nosotros temos dúas mocións. Unha xa coñecida, evidentemente, temos que pedir outra vez a urxencia, pero imos empezar pola xa coñecida, que xa tratamos, creo que recordar, no pleno de xullo. Bueno, en principio sería a moción pois sobre a cesión de terreos da Sareb para habilitar un aparcadoiro accesorio con tarifas sociais en Anido, que é a zona que está aí. Xustificamos a urxencia porque, bueno, no seu momento, no mes de xullo, segue estando en vigor os mesmos motivos que solicitamos daquela para a súa urxencia, que é a obtención de terreos no primeiro trimestre de 2026, execución de obras menores no prazo máximo de 4 meses a partir de aí, bueno, da adquisición e entrada en funcionamento no aparcadoiro no verán de 2026. Iso foi o que pedimos daquela e polo que motivamos a urxencia. Procedemos a votar a moción, se lle parece a vostede, se ninguén ten nada máis que engadir neste momento. De acordo. Votos a favor da urxencia da moción. Unanimidade, por favor, expoña a moción. Sí, a ver, non vou reiterar porque xa coñecen, non? Xa expuxemos cales eran os acordos, que eran instar a Sareb a formalizar a cesión gratuita ou convenio de uso por un mínimo de 30 anos dos terreos descritos no punto 1 para destinarlos a aparcadoiro disuasorio público, establecer provisoriamente o seguinte réxime tarifario ata aprobación da ordenanza, bueno, ou ata que se fixe unha ordenanza, bueno, e destinar o 100% dos ingresos ao mantemento do aparcadoiro, reforestación do piñeiral e podado e reforzo da limpeza. Esas eran as propostas de acordo que fixemos no seu momento e que quedaron aí sobre a mesa que se poden avaliar ou podense mellorar ou como vostedes desexen. Pero a cuestión cal é debatilo agora? Ou porque no seu momento quedou sobre a mesa para unha posterior debate na comisión. Eu penso que este é un bo punto para meter na comisión de urbanismo da próxima comisión de urbanismo que teremos e que igual lo axeitado sería nesa comisión de urbanismo tratar este punto. Se vostede desexa plantear outra cousa... Sí, adiante, por favor, sí. En principio non cambiou nada a mesma moción volve ca mesma moción agora igual que anterior.
mellor sería debatilo nunha comisión. Pensamos, Sí, nos por nosa parte reiteramos tamén o que dixemos aquel día, que pensamos que hai que facelo nunha comisión con calma, non? E ver as posibilidades. O que denunciamos é o que denunciamos antes no pleno, é que se non se convocan comisións por parte da alcaldía, non se pode debatir nunca os temas. Entón, se non se debate hoxe, eu entendo que ten que haber un compromiso de que se vai a convocar unha comisión de verdade, de que se vai a facer, porque se vostede non a vai a facer, señor alcalde, pois estamos aquí, non vale de nada o que decida o pleno. Volvo a repetir, xa perdi. Perdón, señor presidente, tiña adiante. Claro, a ver, nós temos que presentar esta moción porque o compromiso foi que quedara sobre a mesa para que se convocase unha comisión e se tratase. Non se convoca a comisión, a ver, nosotros non temos por que estar esperando por algo que non chega, evidentemente. Xo denunciamos con outras cuestións anteriores e esta é, como apunta o portavoz do BNG, pois é o mesmo. É dicir, se non se convocan as comisións, sempre estamos coa pescada que traga a cola, é dicir, andando, dando voltas, pero non se debaten as cousas nin en profundidade, habendo asuntos que estaban axendados no propio pleno, porque foi un acordo que creo que recordar de todos os grupos políticos nese pleno, non? Queríamos que tratalo nunha comisión, pero eu tamén quero chamar a atención do pleno de que o alcalde que era quen tiña que convocala non o fixo. Por lo tanto, nós temos que estar no noso dereito de volver a presentar e de poñer de manifesto que esta cuestión está pendente e que non se está desenvolvendo, ni moito menos está sendo justificando que agora que é unha comisión que vai ser posterior aínda, ou seja, xa era posterior no mes de xullo, e volve a ser agora. Os motivos da urxencia aprobámonos todos, verdade? Eran para 2026. Eu creo que este paso non chegamos nin a 2030. Xa yo lo digo. Porque non pode ser así, nada máis. Volvo a reiterar, xa digo, perdín a conta neste pleno de que sí, haberá a comisión en outubro, e non a convoquei antes porque eu non teño problema que eu estiven aquí, pero estábamos en temporada estival, e iso evidentemente pois complica un pouco as cuestións con distintas persoas ausentes, etcétera. Insisto que por mí non tiña problema, e de feito pois a comisión a mesa de negociación solicitouse que non fora convocada en agosto para evitar calquer tipo de ausencia. Por lo tanto, a Comisión de Urbanismo o mesmo. O vemos na comisión, ir a este punto engadido. Eu igualmente xa o estuve mirando porque ten máis cousas do que parece a priori, evidentemente. Haberá que velo con calma e con, vamos a decir, con máis intervencións e quendas. De acordo. Se lle parece, votamos que quede sobre a mesa. Quede sobre a mesa, pero a condición de que se convoque inmediatamente unha comisión. Senón, evidentemente, pois teremos que facernos un solicitar aos grupos políticos da oposición que convoquemos unha comisión para tratar estes asuntos, porque vostede non está nin se espera. O estamos vendo. Bueno, discrepo, non se preocupe que a comisión vai ser convocada sen que a teña que facer vostede. Discrepo, vamos a ver. Eu non lle estou dicindo que convocase a comisión en agosto, que parece ser que era a miña vontade. Non, perdoe, é dicir, tivo todo o mes de setembro para facer esa comisión. Todo o mes de setembro. Estamos a día 24. Dende o 1º de setembro ata o día 24 son 24 días. Para convocar unha comisión, convócase en 2 días hábiles, é dicir, mediando. Pode ser na primeira semana, que houve tempo, na segunda semana, que había tempo, ou na terceira semana, antes do pleno perfectamente. Creo eu, Entón, a mí non me veña agora con que eu pedín que se convocase en agosto, que eu iso nunca o fixen. E fun suficientemente bastante respetuoso, ata agora. Pero tamén as cousas hai que decirlles, porque dalle a volta e parece que é outra cousa. Non. Ben, eu lle digo porque non a convoquei en setembro. Xa o falamos en anteriores puntos. Votamos que quede esta moción sobre a mesa, de acordo? Votos a favor de que quede sobre a mesa. Por unanimidade? Vale. Seguinte moción, por favor, expoña a urxencia. Sí. A seguinte moción, que sería, bueno, que é para a elaboración e aprobación dunha ordenanza municipal de xestión de colonias felinas mediante o método CER, porque estamos tendo queixas veciñais de que, bueno, pues falta de control de colonias felinas
de noso punto de vista, bueno, pois os motivos para presentala e xustificar a urxencia que queremos que entre en vigor, se posible, en 2026, pero non se pode adiar moito máis. Bueno, tamén habría que incluir algunhas propostas de moción no orzamento 2026. Xa estamos no proceso de elaboración de orzamentos, é dicir, bueno, estamos na época onde se deben elaborar os orzamentos, por iso tamén queremos que xustificamos a súa urxencia. Vale. E tamén haberá que, en relación tamén ao orzamento, pois hai que mellorar a dotación neste momento do refuxio de Mougá, que é da Mancomunidade, está xestionado por aí, e en calquera caso, o Concello ten que tomar medidas con iso. Ese son os motivos de urxencia para tratar a moción hoxe. Votamos a urxencia da moción, de acordo? Votos a favor da urxencia? Por favor, expoña a moción. Expoño a moción que ven sendo que, bueno, a Lei 7/2023 do 28 de marzo de protección dos dereitos e do benestar dos animais atribúe ás entidades locais competencias na xestión dos gatos comunitarios e fixa como marco de actuación os programas de xestión de colonias felinas baseados no control poboacional mediante captura, esterilización e retorno, que é o método CER. Identificación, censo, atención sanitaria e veterinaria e regulación da figura tamén das persoas coidadoras. No ámbito autonómico, a Lei 4/2017 do 3 de outubro de protección e benestar dos animais de compañía en Galicia establece obrigas de tenza responsable, recollida e acollida de animais extraviados, así como a responsabilidade de desenvolvemento normativo municipal para garantir a convivencia e o benestar animal. A Xunta de Galicia ven aprobando disposicións e liñas de axuda tamén para actuacións en materia de protección animal e colonias felinas, como a esterilización, identificación, rexistro de campañas, etc. O que foi conveniente dotarse dun marco local claro para poder acceder a estas convocatorias e executar programas eficaces e avaliables tamén neste sentido. Ademais, existen directrices técnicas estatais que recomendan criterios comuns de implantación do método CER, que xa comentei, a creación de rexistros municipais de colonias e individuos, a marcaxe auricular para a cirurxía e a coordinación cos colexios veterinarios e entidades protectoras. En Cabanas temos coñecemento da existencia de colonias felinas e, en principio, tamén da pouca implicación do goberno local para controlar e normalizar as colonias existentes tanto na Madalena como no Cutiño ou en outros puntos. Todas as accións de control proceden de particulares, voluntarios, comprometidos co benestar animal, que atopanse con unha limitación en canto ao número de exemplares que se poden tratar mensualmente no refuxio de Mougá a 2 ao mes. Iso é inviable para o tratamento de algunhas desas colonias. E claro, é unha competencia municipal, por iso temos tamén delegada na Mancomunidade. O Concello de Cabanas, se ten problemas de colonias importantes, debería de actuar e debería tomar as medidas adecuadas. Unha das medidas que para nós é importante, por iso facemos esa proposta ao Pleno, sería, evidentemente, iniciar o expediente para elaborar unha ordenanza municipal de xestión de colonias felinas que regule tanto definicións como alta no programa municipal, dereitos e deberes das persoas cuidadoras acreditadas, normas de alimentación e hixiene, o procedimento CER, de captura, esterilización e devolución, e retorno, identificación de microchip e marcaxe, programa sanitario baixo dirección veterinaria, censo e mapeo de colonias, xestión de incidencias e convivencia veciñal, inspección e réxime sancionador conforme a Lei de 7/2023 e Lei 4/2017 de Galicia. Este sería o primeiro punto. E o segundo sería aprobar xunto coa ordenanza un plan municipal de xestión de colonias felinas que inclúa obxectivos medibles, por exemplo, o porcentaxe anual de esterilización, que chegue ao 70-75% da colonia, que sería o único efectivo, senón vaise complicar moitísimo o control desas colonias, protocolos CER, criterios de ubicación, plans de bioseguridade e limpeza do contorno, indicadores de seguimento e avaliación anual. E despois crear un rexistro municipal de colonias felinas e de gatos comunitarios co correspondente mapa municipal e fichas por colonia e individuo, garantindo a protección de datos e a interoperabilidade cos rexistros autonómicos estatais cando proceda.
Ademais, tamén pedimos ampliar as achegas de colaboración co Refuxio de Mougá para a execución do programa, tanto na cirurxía, identificación, control sanitario, formación de cuidadores e voluntariado. Quinto, regular a acreditación de persoas cuidadoras, tanto requisitos como formación, identificación persoal e cobertura xurídica, así como as normas de alimentación, lugares, horarios, limpeza e almacenamento e a prohibición de alimentación fora do programa municipal. Fixar tamén procedementos específicos para actuacións en solo privado, neste caso. Sétimo, articular un protocolo de recollida e acollida para animais enfermos, feridos, crías e casos de adopción en coordinación co Centro de Recollida de Mougá. Impulsar campañas, 8, de información e convivencia veciñal, loita contra o abandono, promoción da adopción responsable e difusión dos beneficios do método CER, incluindo canles de comunicación para incidencias cidadás. 9, formación específica da Policía Local e persoal municipal en benestar animal, ordenanza aplicable e mediación comunitaria, así como instruccións internas para a tramitación de expedientes sancionadores, no seu caso. Ante os incumprimentos. 10, prever dotación orzamentaria anual suficiente para o desenvolvemento do plan, concorrer ás convocatorias de axudas autonómicas estatais que as hai disponibles neste momento. Remitir informe anual á Xunta de Galicia para acceder con facilidade ás liñas de apoio que xa ten abertas e que a ordenanza teña audiencia pública ou borrador previo, plan mediante consulta previa e período de información pública, recollendo achegas da cidadanía, entidades sociais e profesionais veterinarios, neste caso. Nada máis. Moitas grazas, señora Rodríguez. Se me disculpan, eu teño que ausentarme por motivos de conciliación. Grazas. Moitas grazas. Sí, dende o Partido Socialista estamos totalmente de acordo. De feito, na quenda de preguntas tiñamos unha pregunta pois con este motivo. E é verdad que en todo o Concello existen varias colonias. É verdad que hai veciñas e veciños que se están facendo cargo da alimentación e coidado pola conta deles e delas. É verdad que estas colonias se multiplican progresivamente e é verdad que as veciñas e veciños non teñen forma de acceder ao Concello que lles dé solución. O Concello é unha... Vamos a ver, o tratamento destas colonias é competencia do Concello. O Concello ten que ter unha ordenanza. De feito, no noso goberno xa habíamos empezado os trámites. E penso que tamén a mancomunidade ten que ter algo que decir aquí. Entonces, tamén queríamos saber, en este momento, as veciñas e veciños que se encontran con esta situación, que incluso están pedindo que se leven a cabo a castración dos animales e tal, a quen se teñen que dirixir, que teñen que facer. Bueno, de momento sí. Moitas grazas. A ver, xa non sabía por onde comenzar. Evidentemente, como vostedes din, a xestión de colonias felinas é unha competencia que o Concello de Cabanas ten delegada na Mancomunidade de Concellos de Ferrolterra, onde están outros concellos como Narón, Ferrol, Ares, Fene, etcétera. Evidentemente, faise así porque é un servizo, vamos a decir, complexo, caro, custoso, que ten que prestarse 24 horas ao día, porque un animal pode aparecer ás 9 da mañá que ás 3 da tarde. E neste sentido, é un servizo, vamos a decir, difícil de dar. Nos últimos casos da mancomunidade, xa mero título informativo, houbo obras de ampliación do refuxio de Mougá para dar máis cabida a máis animais, tanto gatos como perros, que son maioritariamente. En este sentido, logo, a mancomunidade tivo outro problema, que foi a empresa que levaba ese servizo, por distintas cuestións que explicou no pleno da mancomunidade, ten uns sobrecustos que basicamente a empresa cerraría, por dicirlo claramente. En X días cerraba, xa que estaba soportando un custo que era superior á licitación do servicio.
Froito do cal, a Mancomunidade acordou proceder cunha nova licitación. Nesa nova licitación, pois evidentemente hai uns recursos económicos máis capaces e tamén amplíanse un pouquiño pois as dotacións que cada concello pode mandar. Neste momento penso que eran 3 homes os 3 homes o que podíamos mandar actualmente a Moga. Evidentemente 3 non é suficiente, hai que seguir aumentando, hai que seguir facendo. E así o teremos que, así o puxemos de manifesto na Mancomunidade e esperamos que así sea na próxima licitación do servizo. Dito o cal, por acabar de responder a súa pregunta, onde teñen que dirixirse os veciños e veciñas? Ao Concello de Cabanas, e dende aquí pois damos traslado ao refuxio de Mugá, que solicita que haya unha persoa que se poña de encargada da recollida, porque claro, o refuxio de Mugá ven cunha jaula a pon. Evidentemente, cando o animal está dentro, hai que avisar a Mugá para que non teña moito tempo de espera aí abandonado, ni moito menos. Por iso, moitas veces tamén Mugá, se polo que sexa está moi ocupada, agenda para vender a semana, o que sexa, pero non te trae a jaula mañá ou pasado, xa que igual non poden atender ese gato mañá ou pasado. Esperan a ter un oco e logo traen a jaula, piden a un veciño que dé os seus datos e o veciño avisa a Mugá directamente cando pode vir a recoller Mugá este animal. Cabe destacar que moitos veciños, por descoñecemento habitualmente, pensan que o gato xa queda en Mugá. Eso non é certo. O gato ven de volta. Incluso hai moitos veciños, un porcentaxe bastante importante, que manifestan o seu malestar ao coñecer este dato. É dicir, eles pensan que o gato vaise, o problema está solucionado, e aquí paz e despois gloria. Nada máis lonxe da realidade. O gato ven de volta a cabo duns días, castrado, coas vacinas, co chip ou co que corresponda, e así o fai. E volve ao lugar. O cal, moitas veces o veciño, vamos a dicir que non sente atendido o que desexaba. Este tema ten tamén outra parte, igual que a lei de dependencia. Neste caso, a ordenanza municipal terá que recoller os criterios e normas que establece a lei do Goberno español de bienestar animal, que é unha lei que aprobouse recentemente. Vou falar por min, pero podría falar por moitos outros, vamos a decir, concellos, de que esa lei está moi ben, pero o que se demanda é que o Estado español tamén transfira recursos para cumprir con ela. Insisto que non son soamente eu, é un sentir generalizado nas administracións públicas locais, por dicilo así, por non mencionar a ninguén, que a lei está moi ben, é moi exixente, é moi ambiciosa, e que dúbida cabe, pero o Estado español non transferiu ni un euro para facer fronte a este tipo de cuestións. E, polo tanto, os cartos teñen que sair de algún sitio. Aí entramos no punto de que haberá concellos mellor, haberá concellos peor, haberá concellos que teñan moi complicado facer fronte a este tipo de servizos e haberá outros que o terán moito máis fácil. Pero é unha cuestión a ter en conta. Eu estou a favor da ordenanza municipal. Paréceme ben. A cuestión é como se vai financiar todo eso, porque ten que financiarse. E actualmente xa temos o servizo delegado na Mancomunidade porque, afortunadamente, xuntándonos co resto de concellos, conseguimos unha economía de escala, unha reducción de costes, saenos moito mellor porque pode haber días que non se use para nada o servizo, pode haber un fin de semana que aparece un animal ás 12 da noite e outro domingo a mediodía. Ten unha demanda que flutúa, non? En función de cando poden aparecer animales ou non. Pero claro, xa é un servizo que temos delegado na Mancomunidade precisamente pola complexidade do mesmo, o custo económico do mesmo e todo o que implica. Esa ordenanza estará ben, recollerá moitas cousas, pero hai que ver como se financia, canto se pode delegar na Mancomunidade e canto depende do Concello de Cabanas exclusivamente. E o que depende do Concello de Cabanas, polo que vostedes estivo dicindo, barato non ten pinta de ser. En todo caso, non significa que non haxa un problema de colonias felinas. Ninguén oculta o dito e incluso, afortunadamente, permítome decir que estamos moito mellor que outros de arredor.
que están con un problema moito peor. Sin banalizar o que temos aquí, que non significa que aquí non teñamos o problema, nin que aquí sea leve, soamente por comparar. Entón, estamos de acordo na moción, vamos a votar a favor, o único que si lanzo unha reflexión de que posteriormente a ordenanza, obviamente, está para cumplila. E temos que ver como adoptamos económicamente, canto delegamos na mancomunidade que neste momento estaba para licitar o refuxio de animales de Mogá outra vez, porque a empresa estaba índose á ruína e por eso licitouse antes de que o servizo ou o contrato con esta empresa rematase, adiantouse o prazo para facelo e, polo tanto, xa vai ser máis elevado os custes. Mais todo o que vostede quere engadir, que estamos de acordo en facelo e demais, mediante ordenanza municipal, vai seguir subindo, evidentemente. É simplemente unha reflexión, non significa que non estemos de acordo na ordenanza municipal. Señor Pensardiño, eu creo que por orde toca a vostede se quere intervir e despois a señora Rodríguez. Sí, ben, recollemos un pouco todas esas cuestións que debemos de materializar. Este é o inicio do expediente, o inicio, é dicir, que se despois, bueno, se conseguimos chegar a esa ordenanza, a elaboración do Plan Municipal de Xestión, que iso tamén, pues, é necesario tamén colaborar coa ciudadanía, é dicir, hai persoas voluntarias ou pode haber persoas voluntarias que nese caso pues, poden colaborar e están colaborando, de feito, xa con Bouga e con todo isto desinteresadamente, pues, con CAI, bueno, con xaulas e con todo, é dicir, bueno, pois nese caso entendemos que hai un traballo que facer que ten os seus custos, evidentemente, e xa está tendo os custos, porque eso non é algo que podamos negar, que xa existen eses custos e tenemos que ir mirando e ir reclamándolle tanto a Xunta de Galicia como ao Goberno do Estado que doten os recursos económicos para cumprir a Lei de Benestar Animal, tanto do Estado como a Lei de 4/2017 de Galicia. Nese sentido, porque son dúas, bueno, dous órganos, dúas administracións que están directamente implicadas e que teñen que colaborar. Que sexa a través da mancomunidade, pero nosotros temos que ter, polo menos, un marco regulatorio que nos xustifique e que estamos tendo eses gastos, porque estamos tendo eses gastos, e que temos problemas porque hai neste momento tamén colonias felinas que están superando amplamente os límites de incluso pues, xestionables de maneira voluntaria. É dicir, o mellor para algunha colonia felina que hai neste momento farían falta 5 ou 7 anos para controlala. Mínimo. Cos recursos que hai actualmente. Entón, a ver, neses casos temos que actuar de outra maneira e buscar un marco legal que nos axude a registralo, constatalo e reclamar despois os recursos económicos nas administracións que correspondan, que nós non temos por que decir asumir o 100% de todo iso. Eu teño claro. Son marcos, leis marcos como a do estatal ou como a da Xunta que nos obrigan, pero tamén temos que demandar os cartos necesarios. E niso temos que traballar, nada máis. Totalmente de acordo, señora Rodríguez, por favor. Sí, totalmente de acordo ca exposición do señor Sardiña ahora mesmo. Entendemos que é costoso e que hai que reclamar a quen corresponda tanto ao Goberno do Estado como a Xunta de Galicia o coste do servicio. E para que me quede claro, cando unha veciña ou veciño que quera denunciar unha colonia, porque unha colonia é salvaxe, pero hai veciños e veciñas implicadas, e queran vir ao Concello a decir que ali hai esa colonia, que hai que tomar medidas. Como son 3 ao mes, non? Está dicindo que se poden recoller, o Concello que fa, o sea, cal é o sistema? Se colocan as xaulas, 3 xaulas, por exemplo, ou unha xaula nunha colonia, unha xaula en outra, outra en outra. Quen coloca as xaulas, quen as recolle? Esas preguntas. As aulas, a ver, cando unha persoa ven aquí, pois pon de manifesto por rexistro normalmente pois a existencia destas colonias, senón pois por medios incluso de correo electrónico ou que sexa. O que se fai é atender as solicitudes normalmente por orden de chegada. As aulas son postas polo Refuxio de Animales Mogá, que son quenes a recollen, e precisamente por iso solicitan que haxa un veciño ou veciña, que normalmente é a persoa que deu o aviso de que estaba esta colonia aí,
esa é a persoa que normalmente se lle solicita que, por favor, poña o seu teléfono para poder coordinar unha recollida do mesmo para que o animal non pase máis do mínimo imprescindible na xaula ata que vaya ao refugio da colonia. Procedemos á votación da moción. De acordo. Votos a favor de aprobar a moción do señor Pérez Sardiña? Por unanimidade. Ben, queda polo tanto aprobada esta moción. Creo que era a derradeira. Pode ser. Entón pasamos ao último punto da orde do día, o 8º, que era rogos e preguntas. Comeza o Grupo Socialista. Señora Rodríguez. Pois moitas grazas. Nas últimas declaracións á prensa de vostedes, dixeron que nin confirmaban nin desmentían xa se estropeou o micro. Que nin confirmaban nin que desmentían os 30.000 euros de recadación do aparcadoiro na Madalena. E nos poden confirmar agora se a recadación real é así ou cal é, e que teñen pensado facer con esta recadación, que investimentos teñen pensado facer ca recadación, aparte de pagar os socorristas, como xa ven dicindo habitualmente. Tamén polo que podemos observar, o aparcamento de buses da Madalena todo o verán estuvo cheo de vehículos. Non sei se teñen a cantidad das multas que se puxeron aí por ese motivo. Se valoran sinalizar mellor, home, hai unha sinal que se ve pequena, pero bueno, se valoran sinalizar mellor para que, bueno, os usuarios e usuarias o vexan mellor, porque desde logo había unha señal xa bastante grande, de bastantes dimensións, que desapareceu por arte de maxia hai unha temporada, entonces non sabemos. Pódenos dicir? Por partes, a cifra do aparcadoiro evidentemente aínda non está cerrada porque se incrementa no paso do tempo ata que o aparcadoiro, vamos dicir, peche a final do mes de outubro, se non lembro mal. En todo caso, a día de hoxe, creo, o sea, lembro que é máis alta que esa cantidade. É máis alta que esa cantidade. Non teño a cifra agora mesmo exacta. É certo que a noticia saiu a metade do verán aproximadamente, aínda quedaba máis do mes de agosto e demais, co cal pois aínda pode ter recorrido ben estancarse, que tamén é perdón, pois me escoitaba, ben estancarse porque non teña máis recorrido ou ben seguir incrementando cos vehículos que entren no tal. A día de hoxe, en todo caso, é xa máis alta que esa cifra que ven no periódico. En canto ao destino dos cartos, vostedes saben perfectamente, porque así incluso xestionaron vostedes, que eses cartos pois, teñen que ser reinvestidos na zona. Pódese acreditar o reinvestimento precisamente en servizos que xa se prestan na zona. Evidentemente, ao ter esta recadación, pois teremos unha minoración dos gastos e, polo tanto, unha maior disponibilidade do efectivo que antes poderíamos destinar a isto e agora a outras cousas. Non houbo todavía nada pensado por dous sinxelos motivos. O primeiro deles é que non sabemos a cifra final, toda vez que a tempada non acabou. A segunda delas, que fíxese vostede que pódese tamén falar na Comisión de Urbanismo, haberá que velo. Haberá que ver que se pode facer, que non se pode facer e demais. En todo caso, ten que ser na zona, na contorna do areal. Eu esperaría pois ter unha cifra que vexamos que máis ou menos pode estar cerrada, que máis ou menos vai a ser esa definitiva, e posteriormente ter unha comisión onde valoraremos as distintas actuacións que poderemos realizar, porque teremos que aprobar no pleno a incorporación destes ingresos maiormente efectivamente recadados. Por lo tanto, así o teremos que facer e así terá que ser aprobado no pleno, onde xa iría a unha partida
destinada para eso. Penso que respondín a todas, non sei se quedaba... A do bus, Sí. disculpe. En canto ao do bus, sí, valoramos o da sinal. Tamén é certo que coñecemos moita xente que dalle igual cantas sinais poñamos, desgraciadamente. E aí o que valoramos incluso foi algunha proposta de modificar ese lugar, ese sitio, para intentar, por un lado, facilitar a entrada e saída dos buses, e por outro lado, se é posible, intentar optimizar o espacio para que tamén haxa algún tipo de aparcadoiro libre e gratuito. Neste sentido, estivemos xa falando pois, co Corpo de Policía do Concello de Cabanas, tamén con algún conductor de autobús, pois vendo un pouco que se podía facer, como podían incorporarse da estrada e saída. Trouxeron algunhas ideas que nos parecen interesantes, agora hai que valoralas. O obxectivo, evidentemente, porque, claro, agora entran ali os autobuses, pero tampouco teñen ningún tipo de... teñen unha incorporación e salida complicada por esa manobra que teñen que facer invadindo o carril contrario para entrar nese aparcadoiro, e logo, se nese aparcadoiro os autobuses non están perfectamente postos, enseguida pois, teñen algún tipo de problema, incluso por algún vehículo. Eu creo que sería máis interesante algún tipo de estacionamento, vamos a decir, máis en batería, que permita unha saída e entrada máis áxil e sinxela dende a estrada, e que, por outra parte, facendo, podería deixar espazos libres de aparcadoiro. É o que temos agora mesmo en riba da mesa nese punto. Moitas grazas. Teñen revisadas as bocas de riego existentes no Concello? As bocas de riego, donde aquí no Concello? Non se revisou nada, non? Vale, non se revisou nada. Vale. Bueno, xa que este ano pois non tuveron tempo de desbrozar as franxas secundarias, según vostedes, así preguntamos varias veces nos plenos, teñen previsto programar con tempo para o ano que ven, si cadra, as actuacións? Pero o problema, señor Rodríguez, non é programar a actuación. Desto xa falamos fai uns puntos. O problema é que ti programas a actuación, o tractor estropéase, vai polo taller, no taller tarda unha semana, toda a programación adiada unha semana. Volve a traballar, traballa 4 días, volves a averiar, vai outra semana para o taller, la vai a programación adiada outra semana, e así sucesivamente. Por programar non hai problema, programamos o que queiramos. O asunto é logo o que nos topamos. Por iso mencionaba anteriormente que en algún punto, máis preto ou máis lonxe, haberá que plantearse algún tipo de adquisición desta maquinaria. Por decirlle unha cousa, os desbroces das franxas secundarias tamén se poden contratar. E, de feito, se contrataron casi sempre. Non necesitan o tractor avariado do Concello para facelo. Hai que ter voluntad, nada máis. Eu únicamente lle indico que sí, o problema é que a subvención da Xunta para as franxas secundarias é menos do que custa contratar unha empresa para facelo. Xa. Evidentemente, por esa diferencia, se aquí imos perder diñeiro, considero máis versátil intentar alquilar, como se fixo, un tractor e intentar chegar a todos os lados posibles. Repito, intentar chegar por ter máis medios con maiores libertades. Non digo que a súa posición non teña tamén algo de razón, a miña o ten tamén outro pouco de razón, hai que ver evidentemente cal é a mellor, lóxicamente. O diñeiro non se perde, o diñeiro se emplea e se emplea en beneficios das persoas, non se perde. Bueno, outra pregunta. No colexio de Porto estiveron a forrar de pladur unha aula que usa o AMPA, que non encontramos. Pódenos decir que empresa fixo a obra, o coste do contrato menor, se existe, porque nós non o fixemos, non o vemos. Non, porque fíxose con medios propios do Concello de Cabanas, co cal non houve empresa contratada, sen máis. Temos albaneles e especialistas, vale, non o sabía. Parece ser que hai unha novedade, por algún veciño ou veciña nos comentou,
que nos avisos de desbroce entre fincas colindantes, que agora parece ser que o Concello, desde o Concello, se chama aos veciños para instalos a que desbrocen, e ao mesmo tempo, pois, tamén se lle recomendan empresas forestais. Que nos pode decir desto? Que non me consta ningún caso. Primeiro de chamada o sea, o Concello de Cabana non, eu persoalmente penso que todos os concelleiros non andan chamando por aí adiante a ninguén. Outra cousa é algún expediente, incluso do ano pasado, que xa tivera o seu asunto, xa tivera o seu percorrido, e este ano estiveramos igual. E indicase, polo que fora, evidentemente, que, por favor, desbrozase para non volver a abrir outro expediente este ano, sen máis. E polo que fora, pero indico que estou facendo unha suposición porque non teño constancia de ningún caso que vostede me está explicando. Manifeste que non atopa ninguén, que o que lle traballaba no que fora, etcétera, etcétera, e de ser así, que volvo a repetirlle que non teño na memoria ningún caso que fora así, pero dígolle o meu parecer, o único que procederíamos desde aquí é a indicarlle que no Concello de Cabanas hai empresas que realizan esas tarefas e que, por favor, as contacte e o faga. Que a excusa non é que non hai empresas. Empresas hainas, tardarán máis ou menos, e que escolla que queira, pero que o faga. Moitas grazas pola contestación das hipótesis. A ver, como tamén saben, pedimos acceso ao expediente de repintado na zona do día 8. En el podemos, no informe podemos ver que hai, o sea, no expediente o que hai é un informe da Policía Local, non? E nada máis. Non hai solicitudes de autorizacións, non hai nada. Mire, vamos a ver, nesa zona, que é unha zona afectada por patrimonio, calquer veciño ou veciña que teña que facer, pois que sei, cambiar unha ventana, pintar unha porta, pois teñen que pedir permiso. Teñen que pedir permiso ao patrimonio cultural. Por exemplo, vostedes pintan pasos de peóns que non van a nada, cargas e descargas, cedas, deixan un taxi sin poder aparcar ali porque non ten espacio delimitado para él, rotondas que se utilizan para facer cambios de sentidos de unha carretera nacional e non hai permisos, non se necesitan autorizacións. Existe un contrato menor para a execución destes traballos? Hai contrato? Ou tamén o fixeron os traballadores do Concello? E por outro lado, no mesmo informe da Policía Local, vemos a proposta de reformulación de aparcadoiros no Paseo da Madalena, colocando zonas de carga-descarga, etc. Queremos saber por que non se levaron a cabo no mesmo informe unha cousa así e outra non. Nada máis. Non entendo, vamos a ver. Eu, a verdade que con patrimonio non falei. Sí que falei con responsable de carreteras e me dixo que non era necesario. O tema de dar volta ali, sabemos todos que sempre se dou volta ali con rotonda máis en rotonda. Vamos a ver. Unha cousa non quita a outra. Eu falei que a Policía Local, presentamos o plano, e enseñei ao responsable de carreteras, todo o mundo estuvo de acordo, pois non sei cal é o problema. Bueno. É que non o vin. Busqueinos, se me poden facilitar, se fan o favor, o número de expediente, porque non o vin. Pero, miren, é que as cousas non funcionan así. Porque agora eu quero facer unha obra na miña casa, e eu teño o teléfono de carreteras, e teño o teléfono da Xunta, e teño o teléfono de todos. Os chamo por teléfono e lle digo, miren, vou facer aquí agora unha entrada polo garaxe ao revés. Vale, sí, non hai problema, xa está. Non teño justificante, non hai un papel. O sea, eu penso que un concello non pode funcionar así. Chamar a carreteras e que te digan que non foi... O sea, non. Habrá que facer unha solicitud, habrá que presentar unha memoria e que as administracións den autorización sí ou non. O sea, bueno, eu non dou crédito. Non, é o oeste americano, é de verdade. Xa me contestaron? Esa resposta. Vale. Únicamente engadir que se o propio vixante de Estrada, tras valorar a actuación, indica pois que non procede por ser totalmente menor, por ser unha cousa totalmente menor, pois non seguimos as indicacións deles. Se houvese dito o contrario, seguiríamos da outra maneira.
Evidentemente, eles tamén saben, en ese sentido, dende a demarcación de estradas, saben que aquí o ánimo de todos, deles, noso, de todos, é o de colaborar, é o de axudar, é o de continuar mellorando os viais municipais, autonómicos ou estatais que pasan polo Concello de Cabanas, é o que nos trasladan, é o que nos facemos caso. Evidentemente, De palabra. Mire, non hai crítica por facer caso ao que nos traslada outra persoa de outro lado. bueno, pois díganlle a todos os veciños e veciñas que fagan o mismo que fai o Concello. Cando cambiaron a sinalización de turismo para onde está a plaza, onde está o cruceiro e os bancos, pediron autorización a Patrimonio Cultural por espetar ali un poste. Tampouco? Ou sí? Cambiando polo poste que se puxo este de turismo. Sí. No. Tampouco. No. Moi ben. Vale. E me queda unha pregunta sin contestar. Por que no mismo informe da Policía Local, donde hai un informe sobre unha reordenación de tráfico no Paseo da Madalena, non se levou a cabo, e no outro lado sí? Quen o decideu? Mire, non temos aquí o dato agora mesmo para responderlle cal foi a cuestión pola cal non se levou a cabo. Dende logo que se non se levou a cabo é porque algo houbo. Ven algún tipo de valoración con maior profundidade, ven algún tipo de opinión en contra que houvese que resolver. O sea, non sei cal é o motivo, pero sí que lle podo decir que se non se fixo é por algo, evidentemente, e que se non houvese ningún tipo de cuestións nesa outra actuación, houvese sido feita á vez. O miro porque de memoria non sei de que caso me está falando. Mire, sobre o tema do poste ese, de que se pedimos autorización a patrimonio ou non, vamos a ver, eu quero recordar que isto viña dunha subvención xa do antigo goberno. Sí. Non coño, sí. Sí, por turismo viña. Eu entendo que tería os permisos todos porque se colocaron aí, se colocou na igrexa de Santa Cruz, se colocou o Vinguirís, eu quero pensar que eso estaría xa todo dentro da subvención, entendo, non sei. Espera un momentiño, mire. O poste, a subvención sería nosa, sí, de acordo, como moitas. O poste, a primeira colocación del foi no medio, nun valado, apartado ali hacia o KDM, donde nadie o vía. Decidiron vostedes colocalo aí. Porque o decidiron vostedes, non porque a subvención dixera onde tiña que ir colocado. Recórdeo tamén. E despois de protestas e suxerencias neste pleno e de veciños e veciñas, optaron por poñer un lugar visible onde está agora, que está ben colocado, e o puxeron vostedes. De feito, dixeron a subvención non poñía onde había que colocalo. E non se acordan. Vostedes decidiron a colocación do poste. E pregunto, lle pediron permiso a Patrimonio Cultural? No. Xa contestaron. Nin para a igrexa de Cabanas, nin para a Ni igrexa pa de nada. Lille, nin para a igrexa de Santa Ana- Cruz. Claro, para nada, vale. Claro, eu non Xa está entendo, contestado. eu non entendo. Pero está E cando se contestado. colocou aí foi porque non traían a base metálica e tiñan a obriga de colocalo en algún sitio, naturalmente para justificar a subvención. E entón colocaron ali os obreiros que viñeron, simplemente porque non tiñan esa base metálica que ten hoxe. E depois decidiuse cambiar naturalmente. E botou ali meses. E iba a ir para aí desde un principio, non foi outra. Vale, bueno, contestado. Temos queixas tamén de usuarias e usuarios das actividades municipais de que están pasando recibos, e pasaron en xullo, en agosto e en setembro, recibos do curso anterior, son actividades que rematan en xuño, incluso hai algunha usuaria que nos comenta que lle pasaron un recibo de máis. Vamos, a que é debido isto, esta falta de control? Non hai falta de control. Igual a falta de control está por parte das persoas que se queixan. Eso está revisado, evidentemente. Débese a un par de recibos atrasados que veñen do período de xaneiro-febreiro deste ano, cando o posto de animadora cultural deste concello tivo unha sustitución e, polo tanto, durante un breve período de tempo non se pasaron os recibos. Polo tanto, a xente foi avisada durante o curso, e máis que avisada durante o curso, que íbase a pasar os recibos que quedaban pendentes de principios do ano. E así foi. Concretamente da persoa que vostede fala que di que lle pasaron un de máis,
tamén en contacto co Concello de Cabanas, tamén falei eu con esa persoa e finalmente non tiña ningún recibo de máis, senón que estaban todos correctamente. Polo tanto, está todo ben, está todo aclarado, e o único que a lo mellor igual algún usuario ou usuaria non lembraba ou non se daba conta de que tiña pendente desde xaneiro e febreiro e foi recordado durante o curso, antes da finalización das actividades, que se lle ía a pasar eses recibos nestes tempos. Pois xa está todo en orden polo que se ve. Moi ben. Mire, outra pregunta. Vostede, ainda o dixo, agora foi un momento, asiste ás reunións de transporte? Bueno, máis que a foto que publica, pouco máis sabemos, o sistema de transporte metropolitano na comarca, pois, como todos sabemos, presenta numerosas deficiencias, insuficientes horarios, escasa cobertura territorial, falta de coordinación entre liñas, etc. Temos o exemplo de Laraxe, que é o máis claro. Pero, mire, sabe vostede, por exemplo, que o tren que paraba en Cabanas en dirección Ferrol modificou un horario que tiña 7:45 aproximadamente para as 8:25, o sea, un horario que para os usuarias e usuarios que van a traballar ou estudar a Ferrol, pois resulta un pouco imposible porque se fai moi tarde. Vostede o sabe, está informado desto, sabe a que foi debido, fixo algunha proposta nas últimas reunións para Cabanas en temas de transporte? Non tiña información deste cambio de horario deste servizo do tren, concretamente, toda vez que tamén, evidentemente, a reunión a que eu facía mención anteriormente da Xunta de Galicia do Transporte, claro, é do transporte da Xunta de Galicia, nomeadamente os autobuses que van pola estrada. No caso de que houbese algún tipo de reunión do transporte ferroviario de pasaxeiros, nos entendo que nos informaríamos previamente, iríamos á reunión e así o manifestaríamos. Eu non o sabía. Dito o cal, unha vez que o sabemos, como non hai unha reunión de seguimento de transporte do ferroviario de persoas, que iso non é bo, evidentemente, polo menos facer unha reunión de seguimento cos distintos municipios, o que intentaremos facer é enviarlle, evidentemente, un escrito reclamando o servizo como debe garantirse para que sea útil para o usuario. Sen máis, pero claro, porque non hai unha reunión periódica no transporte de tren. Bueno, pois entonces a pregunta é, poden trasladar esta queixa a quen corresponda para que teñan en conta? Tomamos nota e así o faremos. Que sabemos das obras da ponte de Pedra? O tempo estimado de execución, si se van a manter os mesmos horarios cando empezan, si cando empecen van a manter os mesmos horarios para deixar, supoño que sí, pero bueno, o acceso aos colexios en horario de mañá e de tarde? Esa é a pregunta. Literalmente non temos novas. Vale. O compromiso, evidentemente, anterior do verán, de que van respetar os horarios da entrada nos colexios e institutos, e iso vai ser así, evidentemente, pero máis alá dese compromiso adquirido con anterioridade, que entendo que respetarán no tempo, non hai unha reafirmación, unha nova comunicación de algún tipo de cuestión ou de nada. E logo tamén plantexa dúbidas o asunto, porque na maior parte da obra igual é posible acadar ese compromiso. No momento en que a ponte este totalmente levantada e un carril non exista, non se vai poder respetar os horarios dos colexios e os institutos porque vai haber un carril que non existe. Entón non vas poder poñer o carril unha hora polas mañás para que pasen os nenos para o colexio e sacar para seguir traballando. Co cal ese compromiso eu tamén o encontro difícil de manter durante toda a obra. É a miña opinión e así o manifesto. Vale. Nos pode contar en que estado está a obra da P1502 da estrada de Porto Laraxe, unha obra de Diputación que está planeada para facer? Sí, estaba pendente a Deputación de arranxar os trámites de expropiación con 3 ou 4 propietarios
unha vez arranxados con eles, entendo que poderían proceder á aprobación pois, da licitación da obra. En definitiva, esa foi a última información que tiven sobre esta obra. Eran alrededor de 3 ou 4, bueno, quero corrixir, eran 3 ou 4 fincas que poden ter copropietarios. Vale. O da obra da humanización, A obra da humanización foi enviado o proxecto modificado á Deputación. Alí a Deputación requeriunos durante o verán que modificáramos brevemente o proxecto porque aparecía un nome propio dunha marca rexistrada e unha clasificación do contratista que non era adecuada. Modificouse o proxecto por resolución da alcaldía, que foi o que demos conta no anterior pleno ordinario de xullo. Yo remitimos novamente á Deputación e a Deputación no mes de setembro o que nos indicou foi que neste próximo pleno da Deputación estaba previsto a aprobación deste modificado de proxecto e unha vez o aproben neste vindeiro pleno darános traslado para nós e nós evidentemente con as tendo en conta as autorizacións, a recepción das autorizacións de estradas e de patrimonio, poderemos proceder a licitar xa definitivamente a obra e ademais non esperar máis para aquelo de que non teñamos a oportunidade de que os prezos volvan a subir, evidentemente. En este sentido, permítame un apunte, porque vostede que, ademais, persoalmente vostede, que leva aquí no pleno 3 ou 4 intervencións indicando unha subvención do Partido Socialista, unha subvención do Partido Socialista, gustaríame poñerlle de manifesto unha cuestión que non sabrán, evidentemente, é que neste Concello, no seu goberno, fíxose 2 modificados deste proxecto. Polo que fora, que xa non vou entrar neso, non se notificou a Deputación. E a Deputación chama un día pola mañá ao Concello e di que estamos en risco de perder a subvención. E este goberno, xa que vostede presume, eu tamén vou presumir das nosas xestións, o que acabe realizando os trámites oportunos para salvar os mobles e que finalmente teñamos esta subvención que estaba para ser anulada. De acordo? Polo tanto, tramitar subvencións está ben, este tipo de obras son a longo prazo, eu non dubido que vostede non tivera subvencións, pero aquí todos temos as nosas fabas, por así decirlo. En este caso, esta obra ten moita miga. De acordo? Seguinte pregunta. mire, eso di vostede, eu non teño constancia. Pode chamar á Deputación mañá que xa llo explican. Pois seguramente o faga. Como está o proceso do litixio ca empresa adxudicataria da obra da cubrición do pabellón de Lavandeira, no cal estaban vostedes falando de outras subvencións que si conseguimos nós e vos votaron pola Barranquilla? Como está ese asunto? E tamén lle recordo, de paso, que o canalón de recollida de pluviais que protestamos por aquí desde o primeiro día que o colocaron, que se colocou mal, sigue mal. Non está facendo a súa función. Non o van a cambiar, nin o van a pedir, nin vai, verdad? Sí, tenemos evidentemente que mirar o canalón. Dígolle sinceramente, teño que responderlle a pregunta un pouco máis adiante porque non teño dato agora mesmo de como está ese proceso xudicial. Teríamos que miralo. Eu novamente volvo a facer a ver se dunha vez, non sei, se estamos neste debate dialéctico, non é unha subvención que perderamos nós, nin tampouco unha subvención, vamos a dicilo claramente, é unha obra, unha subvención, que colleu pola metade unhas eleccións, polo tanto, hubo antes das eleccións, como vostedes mismamente dixeron, porque aquí fixemos un cronograma dos días perdidos. Claro. E que había? Había un goberno en funcións antes das eleccións. E había as eleccións, e había logo que facer o pleno de organización, e todo iso foi tempo que non é achacable a ninguén porque vai na lei electoral, é dicir, non é culpa de ninguén.
pero aí houve un tempo moi valioso que se perdeu. Entón, ata a metade de xullo, aquí non se puido continuar coa obra. Logo, entre que houbo que facer o requerimento, adxudicación, licitación, etc., poñémonos en setembro arrancan unha obra dunha pista polideportiva nun mes que tamén vostede dirá o que queira, pero sabe perfectamente como veu ese mes de evento, sobre todo, para levantar as chapas cunha grúa e ir ata ali, pois pasou o que pasou, evidentemente. Pero iso non é... É que non habría outra forma. E dígolle máis, aínda que fora ao revés, se estuéramos de outra forma o que fora, seguramente houvese pasado o mesmo. Seguramente houvese pasado o mesmo. O que pasa que agora estamos neste reparto e botamos así as culpas, polo que sexa. Non é así. Eso sí, fagome cargo, evidentemente, de que a empresa non cumpriu ben as cuestións, subcontratou, non fixo o vallado da obra arredor do pabellón, o alá aislante volaba por ali. Eso somos completamente conscientes e así foi recollido no proceso que tivo este Concello con esta empresa. De acordo? De acordo. Que iba a ser o mesmo, non o sabe vostede se iba a ser o mesmo ou non. Vale, outra pregunta máis que teño por aquí. Quen amañou un bache importante que había ali na altura dos semáforos en Cardeita, no cruce da C122 ca Nacional 651? O amañou o Concello. E lle botaron asfalto en frío. Pois mire, polo que parece, se xa teñen transferidas as competencias das estradas autonómicas para o que lles dá a gana, pois lle recomendo que cando o fagan, que o fagan ben, porque esa carretera, esa estrada é moi transitada e é, perigoso, vamos, polo menos que o fagan ben. Mire, eu evidentemente é un amaño porque esa estrada ten que amañar a Xunta de Galicia. Claro. Nós lle damos traslado a Xunta de Galicia. Que a Xunta de Galicia vai tardar máis do que nós consideramos, bueno, pois igual decidimos facer nosotros unha breve actuación que non nos correspondería, falando de competencias impropias que falábamos antes no pleno. Pois ese trozo de asfalto pode ser un trouciño dunha delas. Pero en todo caso, o que se trata é de que veñan eles e o amañen como ten que estar amañado. Claro, a Xunta de Galicia eu entendo que ten un servicio de mantemento, de urxencias, de cousas que non vai facer un proxecto para tapar un bache. E vostedes que a teñen de má para outras moitas cousas, pero bueno, está ben. Outra pregunta. Falando de competencias tamén, xa que falamos así, o muro derrubado que hai na zona de Pau da Guía, xa saben a quen pertenece, quen o ten que reparar? Despois de 2 anos ou así. Pois mire, non teño a información, pero sí sei que a última vez xa falamos de que había no catastro un expediente de modificación de titularidade, penso que a instancia da demarcación de estradas. O catastro notificou no Concello que estábase facendo un cambio. Lle falo de memoria porque non sei exactamente de memoria cal era o contido, pero sí sabemos que había xa un expediente de modificación ou de actualización do catastro nese punto. Entendo que para poñer xa os lindeiros de neste caso da administración e do propietario ou do Concello de Cabanas. Me está dicindo que parece que pertenece á demarcación de estradas. Non, entendín mal. Estou dicindo que hai un proceso en catastro aberto onde están a instancia de demarcación de estradas modificando esta cuestión. Tampouco, non sei se alguén presentou algunha alegación ante catastro ou non, porque catastro normalmente notifica aos colindantes, entendo que por eso nos notificou a nosotros, e non sei se houve algunha alegación polo cal o proceso pararía, se tería que ser dirimido, penso que nos xulgados ou mediante acordo. Vale, entón de momento non, despois de 2 anos dos trámites ainda non sabemos nada. Vale. Bueno, esta pregunta xa a fixen. Un momentiño. Si, me queda unha aquí sola. Mire, alá por xullo, polo mes de xullo, pasaron unha hidrolimpadora polo paseo da Madalena e dixeron públicamente nos medios que vostedes manexan que tamén se había de pasar pola Avenida do Areal, polo polígono de Vilar do Colo e por La Bandeira. Queríamos saber se xa se fixo
E por que zonas? Pasouse polo paseo marítimo de Cabanas, obviamente. Na Avenida do Areal estivose pasando algún paso, aínda que a actuación non está completa, porque a máquina avariouse e, polo tanto, foi para, bueno, para o seu dono, para que a mañe non la poda deixar de novo. Polo tanto, na Avenida do Areal aínda queda pois algún detalle e queda o polígono que sería a seguinte actuación. Sí, é la bandeira, perdón. O sea, queda o polígono, a bandeira e o areal todo, menos o paseo. Non, non, Vale. na Avenida do Areal Bueno, hai empezado. feito xa, Sí, está empezado. hai un bo treito feito. Bueno. Última pregunta. Que traballos está facendo a empresa de limpeza da playa ahora mesmo? Ainda non rematou o contrato. Sí. Están con limpezas de aceras, bueno, básicamente eso. Neste concello, porque non os vexo, de verdad. Ai, bueno, eles van cedo, pero... Non é que non os vexe, é que tampouco vexo as aceras limpas, pero bueno, nada máis. Grazas. Señora González. Vou abrir o documento que... Vale. Bueno, temos unhas cuantas preguntas sobre, bueno, primeira sobre as queixas do centro de saúde, que, bueno, son coñecidas e reiteradas as queixas da veciñanza arredor do centro de saúde, tanto, bueno, pola mala praxe dun dos facultativos, como polos problemas arredor das esperas ou pola non sustitución de profesionais durante o verán, como se evidenciou durante os meses de xullo e agosto, encima sin avisar aos pacientes que estaban citados. Aparecían ali e non tiñan quen os atendera. Tomou algunha medida o goberno municipal sobre este aspecto? Aí ou vostede fai referencia a dúas situacións. Por un lado temos a mala praxis dun facultativo. Nese sentido temos constancia e incluso foi, vamos decir, un pouco coordinado ou axudado dende aquí unha recollida de firmas que houbo para poder indicar ante o Sergas pacientes que estaban sendo atendidos por esta persoa e que non o estaban a facer de maneira correcta. Esa recollida de firmas entregouse. Tamén enviouse un escrito asinado por min ante o Sergas noutro momento temporal, vamos a dicir uns meses, non sei se pa diante ou pa atrás, eu penso que pa diante, no cal reiterábamos novamente a situación deste facultativo e a necesidade de tomar cartas no asunto por parte do Sergas. Vou deixar esta cuestión un momento en pausa porque vou a volver a ela agora a continuación. En relación co segundo tema, tamén chamamos, cando foi a ausencia dun facultativo durante unha mañá no centro de saúde, chamouse o Sergas para pedir explicacións, para saber por que estaba pasando, non? Aí o que nos indicaron era que evidentemente hai dous facultativos no centro de saúde de Cabanas, había quendas para turnar as vacacións, e no momento no que un estaba de vacación, o outro houve un par de días que colleu unha baixa de 2 días. Entón, o Sergas intentou traer a unha persoa para aquí e non a atoparon, e polo tanto pois non se podou traer a ninguén, e acabada a baixa, esa persoa reincorporouse novamente. Esa foi a explicación que nos dá o Sergas, ante a cal o Concello de Cabanas, lóxicamente, reiteroulle a necesidade de reforzar este servizo e de ter a máis xente. Aproveitando a chamada, puxemos de manifiesto o primeiro asunto polo que vostede me preguntaba, que era a situación deste facultativo. Dende o Sergas indicaron que a volta, vamos decir, en setembro, non sei como está porque non tiven maiores novidades, iban ter unha... Vamos deixalo en reunión con este facultativo para tomar medidas. Non sei en que quedou a cousa porque non tiven máis novedades. Si sei
que durante o mes de setembro iban a ter algún tipo de mirar este asunto. A ver, ogallá que estea solventado e que tivera efectos xa a curto prazo. De acordo. Bueno, tivemos tamén de coñecemento de que varias nais e pais trasladaron queixas polo desenvolvemento dos campamentos de verán. Que foi o que se lle trasladou ao Concello e que resposta se lles deu? A cal queixa se refere, porque non coñezo agora mesmo pois ningunha queixa. Non teñen constancia vostedes das queixas que deron as nais e pais porque iban a recoller os nenos e estaban soltos por ali sin supervisión ningunha coas vías abertas? A que se refire coas vías? As portas? As portas abertas e con acceso ás vías e ás carreteiras. A ver, sí que houve unha queixa nese sentido e a actuación que houbo foi falar coa empresa, nomeadamente coa persoa que estaba ali responsable para que tomara medidas no asunto. Cabe recordar que este ano, se non lembro mal, pois temos unha empresa distinta ao do ano pasado, non é a mesma persoa, e incluso a metodoloxía, íamos decir, educativa ou forma de levar ao campamento non é o mesmo. Igual antes tiñan pois algún tipo de xogos, agora teñen algún tipo de doutros, non é mellor nin peor, simplemente é un cambio, hai a quen lle gusta máis os xogos de antes, hai a quen lle gusta máis os xogos de agora, non pasa nada, pero unha cosa que lle gusten os xogos, outra cousa é a queixa. Desto concretamente, si soupemos dunha vez que estaba a cancela aberta, trasladouselles e non tivemos nada máis. Trasladaronnos a nós, pero non tivemos reiteración e, polo tanto, dimos por contado que, evidentemente, pois xa estaba desenvolvéndose o campamento dunha maneira normal e habitual. De acordo, era o que queríamos saber se se trasladara ao Concello. Porque como parece que só nos enteramos os de fora das cousas. Bueno, en canto, xa preguntaron algo, pero en canto ao aparcadoiro do Piñeral, se pode decir cal foi o número do montante de sancións por vehículos aparcados en zonas de residentes durante o verán? Cal foi a recadación do aparcamento? A verdade é que me gustaría, pero é que non teño o dato e penso, ademais, que nestes momentos igual aínda están tramitando algún tipo de sanción para valorar esa cifra, se igual houbo algunha alegación que debes estimar ou desestimar, pois igual a cifra aínda pode subir ou baixar, porque a Deputación, obviamente, pois ten que darle nós á Deputación ao usuario, o usuario pagar ou alegar, vai un mes dende que pechamos agosto, co cal aínda poderíamos ter a cifra un pouco variada. Non teño dato agora mesmo. Vale, tivemos, bueno, coñecemento de varios danos producidos por vehículos a elementos do propio aparcadoiro ou en vehículos que aparcaron en ese espazo e se danaron. Pode decirnos ou dar unha relación deses danos? Penso, lembrando que teñamos constancia que estamos a falar de 3 vehículos aproximadamente que tiveron algún tipo de percance. Dos 3 vehículos que tiveron algún tipo de percance, penso que nada máis que 2 presentaron algún tipo de reclamación aquí e o terceiro finalmente non presentou nada. Falolle de memoria, por favor, collo entre comillas porque lle falo de memoria, pero sería eso. O que sí tamén cabería destacar, porque moitas veces a xente ten descoñecemento, é que con anterioridade, nos anteriores veráns, o Concello de Cabanas xa corría cos gastos dun vehículo que quedaba con algún tipo de dano ali. Sí, pero non era pagando. Ai, non, que va. Claro que Non, non era pagando, o sea, non entraba nun aparcadoiro de Sí. pago e fastidiaba o vehículo. E agora, E agora sí. antes era case peor para o Concello de Cabanas. Entraban nun lugar gratis, non pagando, e acabábamos de pagando a luna rota. Xa, pero non digo o Concello, digo do usuario. Si, eu falo do Vale. Concello. Vale, O claro. Concello tiña claro. un lugar libre, entraban por onde querían, Claro. aparcaban ata nas copas dos árbores. E agora Posteriormente- os usuarios que se Pero exixirán
eu si entro en un aparcamento que ten unha parrilla mal e me fastidio baixo do coche, pois como usuaria do aparcamento, lóxicamente teño un perxuízo e encima lles vou a pagar o aparcamento. Correcto. O que quero dicir é que sen pagar tamén lle pagábamos os danos aos vehículos. Cando caía unha pola dun árbol encima dun vehículo, ese vehículo presentaba reclamación como a presentou o ano pasado Xa. e o seguro, neste caso do Concello, lle acababa pagando a este usuario o cambio da luna. E falo da luna porque o verán pasado concretamente caeu unha rama. caeu unha rama e o verán pasado este vehículo non pagaba e nós tivemos que pagarlle o vehículo os danos materiais. A única diferencia con este verán é que temos que seguir pagándolle o mesmo, por así decirlo, pero o vehículo paga por estar ali. É a única diferencia. Pero eso non, o sea, non é unha cuestión da pregunta, é unha cuestión por coñecemento xeral porque atopei algunha persoa que non coñecía esta situación, pensaba que era distinto, pensaba que antes non tiñamos Non se paga. nos a responsabilidade do lugar. Simplemente a aclaración para que a xente o saiba. Vimos que tras varios meses de movementos das vallas, os peches acabaron por retirar por completo a sinalización da vivenda de Opino, ali no Areal. Malia que o perigo de desprendemento da cuberta sobre a beira rúa segue a estar presente. Lle poden caer tellas á xente cando pasa por ali. Cal foi o motivo de que vostedes como goberno municipal retiraran eses elementos de seguridade? Os elementos de seguridade non estaban a facer a súa función dende o momento en que a súa colocación, incluso atornillándoos ao chan, con taladro e demais, tiñan como quen di as horas contadas antes de que foran movidos, ben sexa por algún tipo de vehículo aparcando, ben sexa por algún tipo de peón, peona que pasaba por ali. Ao final, as vallas ao seguinte día xa non estaban no mesmo lugar que quedaban colocadas, polo tanto xa non cumplían a súa función. Por contra, dificultaban o paso de persoas con mobilidade reducida e aínda facían peor o remedio que a enfermedade. Non significa que non sexamos conscientes deso, e nese sentido a propiedade da vivenda fíxose cargo de contratar esta retirada de tellas na maior brevidade posible. E, de feito, o reiteramos xa esta mesma semana que, por favor, non se demorase, que tiña que ser xa de xa. Así o reiteraron, que, por favor, insistían que iban a facelo xa de xa, se afortunadamente o tellado pois queda seguro, xa pois non sería necesario volver a colocar o vallado. De ter que colocar outro vallado, eu exploraría outra posibilidade de outro tipo de vallas máis pesadas ou de algunha outra forma. Bueno, é a primeira vez que escoito a alguén decir que un elemento de seguridade é máis perigoso telo que non telo. E lle aseguro que levo moitos anos traballando en isto, e é a primeira vez que escoito tal cousa. Pero bueno, Si fai vento, vostedes verán. Eu, a ver, gustaríame aclarar que non dixen eso. Eu dixen que o elemento de seguridade pode Que chegar era a ser peor o máis remedio peligroso que a enfermedade, dixo. se o elemento de seguridade non está no sitio que ten que estar. Eso é o que dixen. Pois terán que estar pendentes de que o elemento de seguridade este onde teña que estar. Por suposto, por eso na Ou miña eu gallo intervención... un andamio e se me moven a valla, deixo os traballadores que estén traballando igual o sea, a xente que pase por debaixo do andamio cos traballadores traballando. Terei que coller e poñer a valla no seu sitio. Se teño que ir 40 veces a poñer a valla no seu sitio, irei a poñer a valla no seu sitio. Sí, Pero lamentablemente... é a primeira vez que escoito que quitar un elemento de seguridade é máis seguro que non telo, que é mellor pasar e que me caia unha tella ali na cabeza, que a consecuencia para o Concello vai a ser boa. Rematou. Cando lle reclamen, sí. Ben, agora continuo eu. Eu o que dixen foi que manter un elemento de seguridade nun lugar que non é o que no cal nós o deixamos pode chegar a ser máis perigoso. Para quen? Non para o edificio nin para a tella, sino para unha persoa con mobilidade reducida que pasa por ali. Ese é o que dixen eu. Evidentemente, por facer un exemplo, ter un casco está moi ben. Agora, se o casco, en vez de na cabeza, o tes na cara tapándote os ollos, o casco fai máis mal que ben.
Me parece que o exemplo é sinxelo. Eu aplaudo o seu desexo de estar ali todo o día colocando as vallas, porque aquí todos sabemos moitas veces por vandalismo como un coloca unha valla ou pecha un camiño e aínda non montou no coche e case vai un vehículo que xa vai a apartar a valla ou a cinta. Vexamos aquí o exemplo da Costa do 21, que estaba vallada e non duraba nin 2 horas o peche da Costa do 21, e polo tanto, un vallado que non vai aguantar moito no sitio. A nos gustaríanos estar ali montando guardia 24 horas ao día, repoñendo as vallas no seu sitio. Lamentablemente, non temos como facelo. Non podemos ter aí unha persoa todos os días, a todas horas, repoñendo as vallas. E, polo tanto, tomouse esta decisión. Sen máis. Pero non son eu o que direi que un elemento de seguridade non telo é mellor que telo. Non. Eu decía non telo no sitio. A súa capacidade de onde digo Diego, é impresionante. O 22 de agosto presumían no Facebook municipal de estar a realizar tarefas de mantemento no punto de atención á infancia de As Viñas, o repintado do muro exterior, a modificación do chan de entrada, repintados no interior, e decían que as obras estarían finalizadas para o inicio do curso. Bueno, antes xa saliu o tema da eliminación do mural LGTB do muro. Vostede afirmou, leo textualmente as palabras, que as obras e o pintado aínda non remataron e ninguén dixo que non se vai a seguir que non vai a seguir o mural, aunque non se vai a repintar de novo, pero algúns teñen moito apuro por criticar. O certo é que xa comezou o curso, que hai un mes casi, non? Que empezou o curso. O mural sigue sin aparecer, non sei se pode aclarar que pasou con eso, e se pode aclarar tamén se o pintado das paredes interiores do pai só ata media altura e non de arriba a baixo, como é o habitual cando se pinta unha parede, entendo eu, vamos. Débese a que acabaron a pintura para tapar o mural ou que aínda realmente non acabaron as obras con un mes de curso empezado? En relación ao mural, mire, en xeral as obras están rematadas, e agora o concelleiro de Obras informará pormenorizadamente desta actuación, pero o único motivo polo cal o mural non está pintado é porque, en vez de ir, vamos a decir, nós alí a pintalo, nós me refiro como Concello de Cabanas, estamos organizando algún tipo de actividade do Obradoiro con máis xente que permita realizar este pintado dunha maneira máis social, porque o que se trata, evidentemente, é de visibilizar esta causa. É dicir, o obxectivo deste mural é precisamente que a xente se percate e reforce este tipo de circunstancias, reforzar o apoio a este colectivo LGTBI, neste caso, concretamente, e consideramos máis productivo unha actividade de pintado con máis xentes, veciños, veciñas, nenos, nenas, que facelo nós solo. Como estamos organizando esta actividade e tampouco tivemos os mellores días nas últimas semanas, é o motivo polo cal está pendente, pero non é por outra cousa que facer a actividade o mellor aberta, o máis aberta posible, para acadar o maior impacto posible, que eu penso que é precisamente a importancia do mural, non? O mural non é en si mesmo. De feito, se fixo así, Claro, no seu día. o obxectivo é Me lo repetilo. dixo, me lo cuento. O obxectivo é repetilo. E por eso mismo tardamos un pouco máis para organizar a actividade. Non ten outra. En canto ás paredes, No, o tema da parede foi o que pediron ali na zona onde están os colgadores, sobábase moito, entón nos pedían que lle colocáramos ali algo que fora lavable. Nos pedían un vinilo, pero non, se meteu unha pintura que é especial, xa que se poda incluso Sí, un estropajo. pintura lavable. Naturalmente, ahora ves abaixo novo e o outro ven esa pintura máis bella. É esa a diferencia, pero a idea era pintar hasta esa altura nada máis, desde un principio. A obra era así, pintar solo a metade. Base nesa Sí, zona. sí. Vale, vale. Vale. No camiño da costa, bueno, xa perdín a conta das veces que se lles lembrou o estado de abandono do camiño da costa,
desde a praia de Madalena hasta Río Castro. Temos que volver co tema porque aos evidentes problemas de seguridade xa denunciados hai que sumar agora as queixas polo mal estado das escaleiras que parten da Madalena. A falta de limpeza total de rozas durante todo o verán, a pesar de contar cos recursos para facer o mantemento, según vostedes. Que explicación teñen para isto? Mire, aquí a explicación é moi sinxela, é dicir, vostedes coñecen este camiño, e vostedes saben precisamente xa como é, non como está, xa como é. Quen pretenda, que é o que algunha persoa pretende, facer aí un camiño de accesibilidade total, xa non vai ser posible, evidentemente. O camiño é precisamente un sendeiro que percorre a costa, que o fai por distintos lugares, atravesa nalgúns puntos propiedades privadas e noutros lados propiedades públicas, vostedes o sabe. Tamén hai que ter certo cuidado cando un pasa a desbrozadora pola propiedade doutro, evidentemente, estaría ben. Neste sentido, vostede sabe perfectamente pois que fai pouco acadamos pois un acordo da cesión do aparcadoiro de Chamoso. Precisamente nesa reunión unha das cuestións que comentamos é vamos a decir, a autorización ou unha forma un pouco máis oficial de rexistrar que nós estamos entrando en toda esa parcela para mantelo. Porque senón o día de mañá pode virche o veciño e dicirte vostede que fai na miña finca desbrozando, por moito camiño que haga. Iso por un lado. Logo, por outro lado, as escaleras é certo que están mal. Tamén estaban mal as de Chamoso. E as de Chamoso arreglounas a demarcación de costas. Se as de Chamoso as arreglou a demarcación de costas, por que as outras escaleiras da Praia da Madalena non tería polo menos que mirar a demarcación de costas? Nomeadamente agora a Xunta de Galicia. Porque as puxo o Concello. Certo. E As puxo ten o que Concello. mantelas o Concello. Pero é que é unha cuestión polo menos para tratar. Entón, Bueno. en ese caso, nos ceden as competencias dese lado. Porque aquí o de manter os dos demais, falaba a señora Rodríguez do bache da estrada da O Xunta. camiño, o sea, a senda da costa sempre se limpou, sempre se mantivo e é certo que, salvo a parte digamos, que o barranco, que iso ten que ser de demarcación de costas cando hai os desprendementos, é dicir, non tela, ninguén pretende que un sendeiro para facer senderismo sexa totalmente accesible, pero un pouquiño accesible sí, e que non pode camiñar ninguén por ali. Sempre se mantivo, sempre se limpou. Eso é deixadez, non poña excusas, é deixadez. E non ten nada que ver o que me está contestando de Chamoso, de adquirir a parcela e limpala, lóxicamente, si ceden a parcela, adquire a ten que limpar. Le estou falando da senda da costa. A senda da costa está impracticable agora mesmo. Entonces, non se limpou, non fixeron un desbroce en todo o verán por ali. Está impracticable. Entón non foron porque, non sei, que dígame calquera outra cousa, pero non me diga que porque como tuveron que limpar a parcela de Chamoso non limparon esa, ou porque hai unha parte que é unha parte que sí, na curva que se lle fixo o camino polos desprendementos, sí que é certo que colle unha pequena parte de propiedade privada, pero iso é un camiño que hai que limpar e hai que manter, e punto. Entonces, bueno, siga poñéndome excusas. Non hai excusas, mire, se quere o tomo como un rogo para que desbrocemos esa parte, que é o que tiña que ser. Vale. Logo, a que se debe que varias partes do paseo marítimo estén sin luz? No Non polígono teño industrial constancia. tamén. A parte, o paseo marítimo, en toda a parte que dá a volta pola Ponte de Ferro, leva unha boa tempada sin luz. Tomamos nota da incidencia ou revisamos. Non tiñamos Nota da incidencia, porque, bueno, si queres lle enseño o vídeo que me mandaron onte, estaba totalmente a oscuras onte.
esa parte do paseo. O temos que revisar. Sí, pois revisen. Ata onte non había entrado ningunha comunicación de incidencia. No polígono industrial, a Rúa Xestal e Rúa Leme, esa tamén está totalmente a oscuras. Eso sabíano, non? Sí, aí pasa unha cousa curiosa. Bueno, agora estará a oscuras. Ata foi pouco que estaba era encendido sempre. O que pasa é que hai unha persoa que vai ali e ten por diversión darlle o cadro eléctrico para acendelo. Además, está mirado coa empresa que leva a suministración eléctrica do alumeado público, O foi sea, revisado que varias veces, iba e lle daba o cadro para arriba, ahora lle dá o térmico para baixo. totalmente certo. Vale. Vale, e logo, bueno, seguindo co polígono, que plan de rozas se sigue no polígono? Porque é evidente que agora mesmo se podería decir que está en estado de abandono, con ervas nas beiras rúas que superan o 1,5 metro de altura. O digo yo porque eu mido 1,5 metro exactamente e me superan en altura, Mido exactamente 1,5 metro. E me superan en altura as ervas. Bueno, unha diferencia abismal nos treitos nos que compartimos con Fene, se ve unha diferencia abismal no tema de executar limpezas. Pode decirnos, pois eso, que plan teñen de rozas para ali, para o polígono? O plan era facer o polígono, acabada un pouco a campaña de desbroces de camiños e gavias agora neste setembro, que é un pouco a parte do ano onde crecen máis a vexetación, e realizalo, facelo unha vez pois, que acabáramos co repaso das distintas parroquias e camiños do Concello de Cabanas. É certo, como xa lle digo, que tivemos retrasos, obviamente, creo que xa os explicamos aquí no pleno, e polo tanto con eses retrasos pois estáse demorando a actuación. Tamén cabe destacar, evidentemente, porque tamén pódese non saber, que evidentemente o polígono ten un ente, que é o ente de conservación e xestión do polígono de Vilar do Colo, que aínda está como quen di arrancando, porque ata fai pouco nin estaba nin se lle esperaba, e que ese ente ten labores de mantemento das beirarrúas e zonas verdes, por así decilo. Polo tanto, a hora de reclamar está moi ben, nós teremos que facer a nosa parte, evidentemente, pero o resto de, vamos decir, de actores nesta película terán que facer a súa tamén, evidentemente. Sí, non, vamos a rozar, evidentemente, o vamos a facer como veuse facendo, pero que se teña presente o que é de cada quen. Que traballo, bueno, se está tendo en conta ou se ten previsto traballos de limpeza de gavias e do río para previr os problemas de temporais ou de reducir o risco de inundación, xa que estamos en outono, xa chega o tempo de chuvias. Supoño que saberán que a Xunta de Galiza vende a abrir o período de consulta pública do documento de revisión e actualización de inundación da demarcación hidrográfica de Galiza, Galiza Costa, para o ciclo 2028, creo que hasta 2028. Revisaron como se considera este documento, a situación como se considera a situación de Cabana dentro deste documento? Si entraríamos, teñen pensado formular algunha observación a este aspecto, suxestión? Mire, en relación a primeira pregunta, eu teñolle que me estou confundindo. Vamos a empezar polo final. E me repite, por favor, a primeira pregunta. A primeira era se teñen previsto facer limpeza de gavias Certo. ou previr problemas de inundacións. Nese sentido, o xefe de obra do Concello de Cabanas ten xa unha breve memoria, por así decilo, das distintas actuacións que poderemos realizar nos treitos urbanos do Concello de Cabanas, que é o que fai o Concello de Cabanas, para solicitar a comunicación previa a Augas de Galicia e poder realizalo.
estaba xa co documento, e en todo caso a nosa idea era usar a retroexcavadora, a mini retroexcavadora que utilizamos pola subvención, na medida na que sea posible, pero eu penso que pode ser moi útil para esta tarefa, e limpar os ríos na parte que nos poida axudar. Na parte de que non, pois haberá que subcontratalo a algunha empresa, pero se en vez de subcontratalo todo facemos unha parte con recursos propios, sempre pode estar ben. En relación á outra pregunta da consulta aberta pública, claro, evidentemente este tipo de consultas de documentos, ao final que neso teñen que ver son os servizos de urbanismo, que serán os profesionais que poidan evaluar cales son as nosas posibles alegacións e formulalas se resulta procedente, que non sei, eso terán que evaluarlo eles. Xa estou casi rematando. Por que non se informa de onde está o punto limpo móvil? Porque parece que ese remolque quedou aí moi ben nunha foto e aparece así posto. Ahora leva uns días ali en Reguela. Pero non había información de que, o sea, si pasas por ali e o ves, pois sabes que está ali. Pero, home, igual que informan de outras cousas, pois poderían ir informando de onde van a poñer o punto limpo móvil. Nese sentido, a demora está porque estivemos mirando como poder, vamos a decir, anunciar ou indicar dunha maneira áxil, pero sen resultar tampouco cansino, onde está o punto limpo móvil, non? Atopamos que unha das mellores situacións podería ser poñelo pois, na páxina web do Concello de Cabanas nun lugar na entrada. E o que fixemos é solicitar algún orzamento a algunha empresa informática para saber canto custa realizar esa modificación, toda vez que aquí no Concello non hai ninguén que manexe páxinas web nin este tipo de edicións. Estivemos dándolle algunha volta, porque evidentemente tamén podría ser nunha publicación, pero claro, se todas as semanas estás facendo a publicación de onde vai o punto limpio móvil, igual polo que sexa pos o piloto automático, ao final non o sabes. Entón estivese barallando estas distintas opcións, a que nos parece máis coherente e rápida é que ao entrar en cabanas.gal, pois nun lateral de lugar preferente, pois aparezca a ubicación punto limpo móvil e ali aparezca pois a ruta que segue os distintos días do mes. O punto limpo, en todo caso, non quedou nin moito menos para unha foto. E máis, consideramos que é unha das melloras que son importantes, que poden marcar unha diferencia no Concello de Cabanas, da que ademais estamos particularmente orgulloso porque o levábamos no programa electoral, máis partidos da oposición tamén levaban o punto limpo móvil no programa electoral, e polo tanto é un éxito que o que permitirá é dotar das ferramentas a veciñanza para que xestione o máis responsablemente posible os residuos, e desta maneira intentar reducir a taxa das basuras, porque ao final o que un deposita dunha maneira axeitada non acaba no contenedor verde, que é un pouco o xenérico, e reducir as toneladas do verde sempre é bo para todos, e especialmente para, neste caso, para o medio ambiente e para o bolsillo dos veciños e veciñas de Cabanas. Cando van a traer a pleno a creación da Comisión de Transición Xusta acordada en pleno en novembro de 2023? Pois mire, gustaríanos traela canto antes, evidentemente. O que pasa que tamén dase o que dase. Non podemos estar nunha ordenanza do benestar animal, non podemos estar na comisión de urbanismo, non podemos estar na comisión que vostede di, non se pode facer toda a vez. Hai que facerlo todo, non digo que non. Isto é de 2023, Non, digo que evidentemente temos que facelo, pero que, polo que sexa, pois tivemos outros traballos pois urxentes antes que ocuparon ese tempo, eses recursos. No pleno de xullo, bueno, comentamos, se puxo en riba da mesa a situación de precariedade laboral que sofren as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar que o noso Concello ten contratado con Virxe do Carmen. Bueno, nese momento
na xuntanza que mantivo vostede con elas, comprometeuse a facer as xestións para unha xuntanza coa empresa. No pleno do mes de xullo comentou que, bueno, que estaba pedida a xuntanza, pero que estaba unha persoa dos responsables que estaba de vacacións e que cos períodos vacacionais non se podía. Estamos a finais de setembro. Que pasos deu? Se deu algún paso? Se sabe algo da data da xuntanza para daquela? Ten previsto adoptar algunha medida coa empresa si non lle dan esa xuntanza? Non sei si houbo algún avance nese aspecto. Sí, a xuntanza foi lembrada, penso que foi na segunda semana de setembro, na cal pediron un par de días máis porque vamos decir que estaba a volta de vacacións, debía de ter traballo atrasado que sea, pediu uns días para poñerse ao día e logo poder realizar esa xuntanza, pero foi reiterada en setembro e paralelamente tamén falando vamos decir, coas distintas partes, porque é unha xuntanza a tres, unha das cuestións que nos gustaría moito xa é, por un lado, poder sentalos na mesa a tratar os asuntos que teñan agora mesmo pendentes, como o respecto ao convenio, as distintas horas, etcétera, etcétera, pero por outro lado xa sería incluso adecuado poder ter enriba da mesa o borrador da próxima licitación para asegurarnos que o personal do SAF poida facer todos os apuntes cuestións que queira aportar nese sentido. Polo tanto, a ver se poderíamos ter ambas cousas e así avanzar dunha vez. Evidentemente, ninguén quere esta situación e evidentemente onde o Concello se fai falta adotará as medidas necesarias coa empresa. En canto ao proceso de estabilización do persoal, está resolto en todas as prazas as gas do arquitecto municipal. Solicitamos, bueno, accesos a expedientes, pero non se nos facilitou. Por que motivo non está resolta esta plaza? Pode indicarnos como está o estado deste tema? Porque é a única que falta por resolver, creo. Había estaba o tribunal que fixo a valoración, dende a súa valoración presentouse alegacións por por 2 ou 3 aspirantes, eu non sei se eran 2 ou 3 os que presentaron alegacións. O tribunal ten que volver ou tivo que volver a resolver esas alegacións, pideu unha serie de aclaracións a distintas instancias, distintas institucións para poder debatilo, e iso foi o que demora este expediente, sen máis. Penso que estaba pendente de resolver. Eu xa rematei, gracias. Señor Presardiña, adiante. Eu me teño que ausentar porque teño unha cita médica ás 4. Ben, imos. Ben, no pleno do mes de xullo, esta corporación aprobou unha moción sobre a dotación de persoal no centro de saúde durante a temporada estival e aparte dos problemas que xa se estaban producindo nesas alturas en relación a esta moción, tamén temos que recordarlle que había o compromiso de crear, aprobamos o compromiso de crear unha mesa de seguimento local da sanidade estival, que, tamén se pode estender ao resto do ano, e que non se levou a cabo. Esa mesa tería que estar integrada pola alcaldía, grupos municipais, dirección do centro de saúde, convidar a xerencia da área sanitaria, asociacións veciñais e usuarios, para avaliar os indicadores, é dicir, o tempo medio de cita, derivacións ao PAC e ao CHUF, queixas registradas, non? Todo isto. Non sabemos se remitiron estes acordos á Consellería de Sanidade e á xerencia da área sanitaria, é así.
non teño o dato toda vez que eso non o fago eu, o fai o persoal administrativo do Concello de Cabanas. Se non, toda vez, por aquelo de que o pleno de xullo inmediatamente despois colle o mes de agosto, que evidentemente, pois, volvemos a repetir que casi considerado non lectivo en moitos lugares, eu non sei se foi transmitido ou non estos acordos, porque non lle podo falar agora de memoria. En todo caso, se non foron, serán. E igual xa foron, evidentemente. Eu teño que preguntar esta cuestión tan nimia, porque evidentemente o noso acceso ao rexistro, bueno, que son os asentos do rexistro, elimina a quen se dirixen os escritos, sexan institucións, sexa quen sexa, da igual, elimínase esa información e nós non podemos comprobar este dato. Nin podemos facer un control efectivo, por iso temos que facer unha pregunta e polo que vemos tampouco se responde, non? No pleno, reiteradamente. En calquera caso, bueno, suxerímoslle, xa que non o fixo, que cumpra o punto 3 da moción, que é crear esa mesa de seguimento local, que aprobamos todos. Porque, en calquera caso, esta situación, é dicir, que tivemos no mes de agosto, de que faltaron 2 días os médicos, bueno, 2 días e algúns máis tamén, é dicir, non foron só 2 días que houve máis problemas, pero xa se podía empezar a facer un seguimento pola súa parte, que estivo neste Concello, que ben poido chamar os grupos municipais, que ben poido chamar as asociacións, e bueno, en principio, esta incidencia xa poderíamos empezar a traballar nelas sen ter que andar un pouco, pois así, a salto de mata, non? En calquera caso, pois os demais tamén facemos o noso traballo, porque xa sabemos como son estas cousas, non? Sempre hai mil excusas para facer o que é o básico. Sí que presentamos unha queixa, efectivamente, diante da Valedora do Pobo, resolveuna moito máis rápido que o que se fai aquí neste Concello, que é incumprir os acordos directamente. Aí era agosto, era plena mes de agosto. Así que nos contestaron, así que non houve ningún problema. De feito, admitironos a queixa o día seguinte, ou a semana xa tiñamos, a tramitación, despois xa tiñamos confirmado que sí, que se dirixía ao escritor Sergas, e o Sergas contestou tamén, pois, dunha maneira bastante razoablemente, pois, tiñamos a resolución, podolle dicir, concretamente, despois de saber todo isto, estaba o 9 de setembro. Dando a queixa, pois, o mesmo 18 de agosto. Imagínense que rápido, cousa que, para que pasa que neste Concello, pois, hai moito que traballar aínda, non? En esa queixa manifestamos a situación, evidentemente, que había, e tivemos a contestación da área sanitaria de Ferrol, que bueno, pois, é de agradecer que esta área sanitaria tamén conteste e nos diga as causas concretas polas que eles, pois, se produciu esta incidencia e que nos gustaría que quedasen aquí tamén en constancia, non? Que efectivamente foi que o 18, bueno, esta incidencia, o médico que se tiña que incorporar tras finalizar as súas vocacións o día 15 de agosto, venres, notificounos ese mesmo día, o 15 de agosto, estaba enfermo, polo que para realizar a cobertura da súa ausencia na mesma mañá non foi factible e máis para abundamento coincidindo co inicio das vacacións do seu compañeiro, polo que foi unha incidencia moi difícil de resolver no actual contexto. Aínda, e fíxese o que digan despois, aínda que as urxencias dese día atendéronse no Centro de Saúde de Pontedeume. Nós temos constancia de que isto non foi así, que houve persoas que as mandaron de volta intentando ser atendidas no centro de Pontedeume. Estamos nunha situación de desamparo. Desamparo, é o que quería poñer de manifesto aquí. Porque isto, vostede na súa resposta anterior a estas preguntas non aclarou isto. Temos un PAC de referencia que é de Pontedeume, pero que resulta que en Pontedeume os veciños e de veciñas de Cabanas, cando non temos médico aquí, non nos atenden. Mándanos de volta que temos centro de saúde aquí. Bueno, isto teremos que falalo nesa mesa de sanidade, porque os veciños e veciñas de Cabanas non poden quedar sen atención sanitaria. E aquí non hai vacacións que vayan, dende o noso punto de vista.
Entón, aparte de enviar escritos, que alégranos saber pola súa parte que remitiu un escrito da queixa pola situación algún facultativo no centro médico. Alégranos que xa non nos trate como nos tratou cando lle preguntamos por este asunto de que, de que podía ter algunha sanción así menor, leve, non sei canto. A cuestión non era leve e así lle lo recoñeceron no que a Dirección de Atención Primaria os veciños que se chegaron a unha entrevista con esa xerencia de Ferrol. Non era leve, é respetable as sinaturas que se estaban presentando, así se tomaron en consideración e agardamos que se adopten as medidas correspondentes tal e como xa lles anunciaron os veciños nesa reunión que tiveron nos falamos con veciños, evidentemente, que estaban preocupados por ese tema, puxémonos en contacto, facilitamos todo o que podían ou todo o que podíamos, porque vendo que o Concello realmente estaba nunha actitude moi pasiva, tomamos a iniciativa e intentamos resolver as cousas e as incidencias que se producen coa nosa sanidade, porque é un servicio público que temos aquí e que temos que manter. Non estamos para contestar largas ou non facer o que corresponda, non? En calquera caso, pois o que sí que lle queríamos preguntar un pouco a raíz desta situación do centro de saúde, o que lle queremos preguntar é que valoración fai desa falta de médicos e o atraso constatado na atención primaria neste verán. E, aparte diso, como xustifica que non se tramite a moción na súa integridade e non se levan a cabo polo menos os acordos que adoptou esta corporación. Eu penso que a valoración ou miña ou neste caso de nós sería común a calquera con dous dedos de fronte, é dicir, evidentemente non é prato de gusto de ninguén a situación pola que pois o Centro de Saúde de Cabanas queda sen ningún médico ese par de días. Vostede xa explicou as causas, tamén é certo que, claro, ante a explicación un pode non comprender non é xustificar, pode ser comprender, non xustificar, pero un comprende un pouco máis cal foi a causa que pasou e porque pode ser que naquel momento pois non houbese forma de cubrir ese posto sendo notificado no mesmo día e como ben di o escrito na situación actual na que pois non hai moito mercado ou oferta oferta de man de obra de médicos e médicas, non? E, polo tanto, entendo que, claro, efectivamente é complicado de xestionar naquel momento nese punto. Na mesa na que vostede fai de referencia, home, eu creo que con mesa ou sen mesa o máis importante é trasladarlle ao Sergas e que o Sergas lle faga a mensaxe ou o aviso ao Centro de Saúde de Pontedeume de que se coordinen mellor e de que se ten que ir algunha persoa a urxencias ou ao Centro de Saúde de Pontedeume onde teñen que atendelos, porque aquí non temos ningún médico, que o fagan. É dicir, eu podo aceptar que nun momento, nunha situación, podamos ter unha serie de contratempos que nos imposibilitan realizar unha atención, habería que mirar a largo plazo para solucionalo, que non é, xa lle digo que non se xustifica, pero iso non quita que non teña que prestarse a atención, neste caso no Centro de Saúde de Pontedeume. Aí hai dúas cuestións totalmente separadas. A primeira pode ser un caso puntual que, pode ser mirado con distintos ollos, pero a segunda non ten forma de ter cabida. É dicir, unha persoa con unha serie de doenza que vai ao Centro de Saúde de Pontedeume que manifeste que no Centro de Saúde de Cabanas lle indican que vai ali, non o poden mandar de volta, evidentemente. Eso non é así. Polo menos o Centro de Saúde de Cabanas que chama do Pontedeume lle indica, oye, mira, pasa isto, recibimos estas órdenes de enriba ou faga o Sergas dende a súa xerencia, que sería o propio. Nós non temos constancia de ningunha persoa que tivera que vir de volta sen ser atendido no Centro de Saúde de Pontedeume e de tela, evidentemente, pois lle trasladaríamos tamén a nosa queixa ao Sergas para que iso non sexa así.
toda vez que o desexable, eu penso que o que mellor podemos facer aquí é tentar ter unha ampliación de plantilla con 3 médicos que evitaría en gran medida este tipo de cuestións. Na mesa pode ser tratado iso, pero eu penso que igualmente na mesa vamos a estar todos de acordo en realizar estas accións porque creo que son de ámbito moi común para todos. Penso que é así. Sí, son decisións de ámbito moi común, pero non son tan común. Ese é o problema. E aparte, bueno, tamén os problemas que houve aquí, pois de iso sí que está constatado, aínda que, bueno, pode entrar xente, saír xente o que sexa, e decir o que o abandono ou o cambio de cartillas do Centro de Saúde de Cabanas, o Centro de Saúde de Fene, o Centro de Saúde da Capela, que existen, e tamén algunha a Pontedeume tamén, bueno, ainda que en menor medida, pero sí que houve unha deserción importante de persoas que tiñan atención aquí, que se foron para outros centros. Por qué? Pois por as circunstancias que comentamos antes un pouco de dificultade na atención e problemas coa atención sanitaria que temos do trato, non? Que hai dos doentes. Entón, nese sentido, para nós é fundamental que responda a seguinte pregunta. Cando vai convocar a Mesa de Sanidade acordada polo Pleno? Non lle podo decir agora mesmo unha data. O galla o máis pronto posible para poder tratar estas cuestións. Ahora ben, a mesa ten que ser convocada idealmente con datos enriba da mesa, con información que poder debatir. Que a convoquemos por decirlo de outra maneira, convocala con presas non vai axudar. Hai que convocala con contido, con datos, e sobre ese contido e esos datos poder traballar sobre iso. En este sentido, a primeira cuestión que temos que ver é cal van ser os puntos que vai a tratar esa mesa. Podemos tratar a solicitude do terceiro médico, podemos tratar a situación do PAC no Centro de Saúde de Pontedeume a súa relación co Concello de Cabanas, podemos tratar as obras da ponte co PAC do Centro de Saúde de Pontedeume, iso poden ser algúns puntos na orde do día. Se vostede tamén ten algún outro punto que queira chegar, faremos o máis extenso posible esa mesa para que sexa útil, que ao final é do que se trata. E unha vez teñamos ese contido, poder traballar niso. É o que lle podo trasladar agora. Sí, a ver, o que lle podo trasladar, son puntos evidentemente que están aí enriba da mesa, que nós xa expuxemos varios puntos destes, acabo de expoñer os puntos, varios puntos que se poden tratar aí, pero para nós o máis importante é o primeiro, antes de nada, é constituíla, é dicir, a propia Constitución implica a elaboración dun plan de traballo. En ese plan de traballo, aí é cando entran as ordes do día, os datos e todo iso. Ese é o procedimento habitual. Eu non entendo, a ver, que ten que haber asuntos? Mire, aquí ten asuntos, acabo de expoñer unha serie de asuntos que xa motivaban a constitución e o tratamento de asuntos concretos nesa mesa. Eu non lle estou dicindo que non haxa asuntos, claro que os hai, evidentemente. E non son asuntos para tratar a medio e longo prazo, é dicir, non é datos, non é ter datos sempre, non sempre hai que ter datos, pois ao mellor pois hai que solicitalos, ou hai que, pois a Mesa de Sanidade solicita información ao Ministerio de Fomento sobre en que vai afectar o corte da ponte, que sabemos todos que é un atraso na chegada ao punto de atención continuada de máis de 20 minutos. E outros 20 minutos de volta. O sea, son 40 minutos para ir e vir no momento en que se corta a ponte. Iso é unha realidade, non? Eu creo, xa está exposta, nos xa os puxemos nos plenos correspondentes e xa explicamos cales eran as nosas posicións en relación a ese asunto, non? Que fai inviable a atención sanitaria de calidade o noso Concello. E tenemos que buscar a maneira de que tamén se nos poida atender correctamente no PAC de Fene. Iso é a nosa proposta, evidentemente, mentres duren esas obras. Iso témolo clarísimo. A ver, de feito, moitas persoas van ao PAC de Fene. Moitísimas persoas deste Concello van ao PAC de Fene porque lles é máis fácil chegar ao PAC de Fene que non liarse aí en Pontedeume con o aparcamento con todo iso. Iso tamén é outra realidade que hai que ter en conta porque este Concello, aínda que o Sergas ten unha organización, aquí non cadramos moi ben con toda esa organización que ten o Sergas formulada, non? En ese sentido, deberemos de buscar as mellor maneira de mellorar a nosa atención e nestes casos que poida haber, xa non son melloradas, senón polo menos mantela, unhas condicións básicas. Iso é o que entendemos, porque o anduriño creo que non nos vai dar para pasar a ponte. Entón, o que sí que lle suxerimos, evidentemente, é que concrete datas e que nos poñamos a traballar xa, que xa hai temas. A ver,
Os veciños xa tiveron unha reunión con a escola sanitaria, ou seja, que nos pasaron, pero por longo. Pero por longo. E nós ainda estamos a ver que temos que falar, como temos que dicir, a ver, se os veciños xa foron ali con temas, datos, a ver, cuestión de falar cos veciños, mirade, ben, vide aquí, bueno, pues expoñedenos cales son os problemas que os sabemos, pero onde temos que o priorizar e todo iso. Hai información de sobra. Eu non entendo esta parálise que hai aquí neste concello. Non a comprendo. Non a comparto tampouco, pero bueno. É dicir, a nosa suxestión é que se convoque xa. Disculpen, pero me ausento, vale. Motivos personales. Moi ben. Houbo, despois, en relación ao Ponte do Home, xa lle fixeron así varias preguntas, porque tamén estamos comentando que pode afectar a sanidade, tamén a educación, a ver como van facer iso, que non é nada novo, pero en calquera caso, antes de que haxa calquera corte ou calquera cousa, hai algunha información a maiores, porque fixeron as terceiras ou cuartas catas xa, non sei en que número van, pero fixeron moitísimas. As últimas fixoas un poceiro, parecía que era un poceiro. Entón, non sei, se estaban buscando auga, non sei o que estaban buscando lá no fondo. Pero, de verdad, realmente, coñécese ou reclamou a Alcaldía de Cabanas información sobre as últimas cantas, cales son os resultados, e se vai facer unha... Bueno, se vai facer finalmente a obra. Porque tantas catas eu non entendo a que ven tanta cata. As primeiras tiveron un resultado, non lles gustou, fixeron unhas segundas, tampouco lles debe gustar, e agora unhas terceiras, saben os resultados das terceiras catas? Non, e aínda que o solicitamos non compartiron os resultados de ningunha cata, sí que adiantaron que evidentemente polos resultados das primeiras catas imos decir como que tiñan que reformular un pouco o armazón, creo recordar, da obra, pero non compartiron nin os resultados, nin moito menos os análisis feitos da mesma. Neste momento, insisto novamente, non temos ningún tipo de información que permita decir se van a aparecer dentro de 3 meses, se van a aparecer mañá ás 12 da mañá coa pala por aquí sen previo aviso. Home, eu coido que evidentemente antes de aparecer vanos facer un aviso. En agosto, finales de xullo, máis ben, en contacto neste caso coa subdelegación do Goberno, indicaron que previamente ao inicio dos traballos terían primeiro unha reunión cos concellos de Cabanas, segundo, outra reunión cos concellos, perdón, dos concellos de Cabanas e de Pontedeume, enténdase, e en segundo lugar, outra reunión tamén con concellos e persoas e veciños e veciñas de ambos os dous lugares que desexen achegarse, facer preguntas e similares, que todo iso iba a ser previo ao inicio da obra para tomar en consideración todas as aportacións feitas, que xa tomaban nota das solicitudes que fixemos pois, de certos desvíos de tráfico, da colocación dos semáforos, dos palistas, que ían a respetar eso durante toda a obra, e que, en todo caso, antes de que volvera en setembro, pues estaríamos previamente en contacto. Todavía non tivemos noticias. A noticia que temos agora mesmo é que a subdelegada do Goberno pues, cambiou, que agora é o subdelegado do Goberno. Polo tanto, entendo que incluso estará poñéndose ao día nestas cuestións antes de tomar contacto con isto. É o que lle podo transmitir. Vale, entón non hai calendario, nin hai nada previsto, nin estamos todos no aire. Vale, moi ben. Cando caia a ponte xa falaremos. Posiblemente o teñen. Eu quero pensar que o teñen. Outra cousa é que aínda teñan que facer a labor de comunicarlos. Pero que están esperando que caia a ponte, non? Non vai, a ver, tampouco sembremos esas declaracións porque logo ven algún veciño preguntándote se che vai a caer a ponte. Que non o sei, a ver, a urxencia evidentemente era porque a ponte está nunhas condicións moi delicadas, moi complicadas, están pasando por aí camións de gran tonelaxe, hai moito tráfico, houbo moito tráfico este verán tamén, a ver, estamos nunha situación que, bueno, pues, evidentemente as obras eran urxentes, tamén se dicía, porque había unha situación aí complicada, pero vamos, eu non sei, nun momento dado, que agora chegou o inverno, ponse a facer calquera cousa, os invernos son moi fastidiados, Por iso digo, pero... Que non digo que non, pero
tampouco lancemos esa mensaxe porque logo atopas algún veciño, como xa me pasou, que me pregunta se a ponte vai caer e que prefire non pasar o mínimo indispensable, non? E dito, "Home, Eu tamén preferiría pasar ao mínimo. A ver, a ponte está vixiada, incluso telemáticamente, cunha serie de sensores que teñen unha precisión de 2 milímetros. Entón, en canto a ponte tivese algún tipo de movimento, ven oscilando lateralmente, ven afundíndose, ven mantendo unha irregularidade no seu tramo, saltaríaslle o aviso á empresa e quero pensar, como non podería ser de outra maneira, que cortarían o acceso ao tráfico rodado e ao tráfico peonil, porque para eso a teñen monitorizada. Eso non significa que vaya a caer hoxe ni mañá e tamén non significa que non teña vostede razón ao dicir que non está ben. A ver. Non é que non teñas vostede razón, pero o poño de manifesto porque logo igual atopas algunha pregunta que che di home, tampouco pa tanto. Antes de que caia, apechan por a nosa seguridade. Bueno, vamos a ver. Se digo isto, se teñen os sensores postos, que porque é así, se teñen sensores postos é polo risco de caída. E iso despréndese da lectura do proxecto de reparación. O sea, o proxecto de reparación é o que está explicando o que lle estou dicindo. O que lle estou dicindo aquí dunha maneira un pouco máis informal ou máis de ti para min, efectivamente, e tamén un pouco o que corre así no Concello, non? É dicir, un pouco para captar esa situación. E vostede mesmo está recoñecendo que hai eses sensores. Esperemos que a tecnoloxía non falle, non? Pode fallar, pero non debería de fallar. En calquera caso, é dicir, o amaño desa ponte é urxente e non entendemos a día de hoxe como non se busca unha alternativa, unha nova ponte para facer. Pero, en calquera caso, sí que é importante coñecer cales son as actuacións, os plans e todo iso. Quedamos de estar informados a través de comisións, a través do pleno, por iso lle preguntamos. Non nos queda máis remedio que facerlo no pleno porque non convocou a comisión para informarnos de nada disto, non? Entón, bueno, pues, agardaremos a que nos trasladen, e suxerimoslle que nos trasladen o calendario que haxa previsto, e cando podemos facer, bueno, esas reunións informativas, cando se poidan facer, e intentar, pues, aí resolver as cuestións que se formulan, non? A única puntualización, claro, non convoque nada porque nada teño que informar ao non ter datos, non? Cando fagan a reunión, así o faremos, ben sexa pois no punto do pleno ou mediante escrito ou comisión, de algún xeito. Esperamos que así o fagan. Xa lle digo, pecho con isto, teñen pensado como un par de reunións, algunha pois un pouco máis técnica cos concellos e logo tamén outra aberta a toda a veciñanza para que amose as súas dudas, as súas inquedanzas e así podamos avanzar neste asunto. Bueno, xa é importante, xa sabemos algo máis, que hai uns sensores estes por se cae. Iso xa é moi importante, xa tranquiliza moito máis. Despois, bueno, tivemos que aclarar aí que, bueno, houve persoal do Servicio de Axuda no Fogar que quedou sen cubrir, como si constatamos no que é o debate dunha opción sobre este asunto, non? A baixa de traballadoras. Queríamos preguntar agora mesmo en que situación se atopa o Servicio de Axuda no Fogar e o da dependencia, se cubre a demanda existente e se hai material está posto a disposición. Se hai material suficiente está posto a disposición. Comenzando polo final, en canto ao material, eu penso que sí, que o material está posto a disposición, incluso está neste pasillo, as traballadoras deste servizo pois recollen aquilo que necesitan o anotan para seguir a orde de recollida e demais. Eu, polo de pronto agora, pois non teño ningunha noticia de que falte algo. Se, por suposto, faltara algo, pois o miraríamos. Toda vez que, afortunadamente, pois tampouco é un material que sexa moi difícil de achegar, non? En canto ao servicio de axuda no fogar, lembramos novamente pois que aquí hai 5 persoas traballando. Destas 5 persoas traballando, 2 están de baixa. Desta baixa pois está coberta con 2 persoas ahora mesmo, se non lembro mal, e o problema o tivemos durante o verán, xa que non pola reducción do horario, pola xornada de verán, non acadábamos máis persoal para facer pois para cubrir a reducción, non? Porque ao final
a reducción da xornada en cada unha das traballadoras, que son 5, pois xa daba o traballo dunha máis, evidentemente. Entón, esa persoa máis facía xa o traballo que estas 5, imos decir, titulares do servizo non prestaban pola reducción do horario de verán. Agora, afortunadamente, pois mellora, estáse intentando servir a maioría dos domicilios. Evidentemente, a ver, os servizos sociais neste sentido valoran moito cal é a necesidade de cada domicilio. Evidentemente, hai que intentar mediar un pouco entre a urxencia, a non urxencia en canto a limpeza, aseo, levantamento de cama, etc. En Virxe do Carmo, este verán, derivamos un usuario que empeorou, e agora no mes de setembro derivamos outro. Además, por un falecemento dunha persoa usuaria do Virxe deste servizo en verán, quedou unha praza libre e unha persoa do SAF foi xa derivada para outro lado, facendo así que pudésemos coller a unha persoa máis. Esos foron os principais campos que de memoria lle estou dicindo un pouco do que eu lembro durante as pasadas semanas. Entón, prazas libres non hai, non entendo, non? Polo que me está dicindo. Non. O das prazas libres, nosotros que levamos aquí xa un tempo xa sabemos que todo ten a súa parte boa e parte mala. Se deixas prazas libres está ben, pero estás sen utilizar todos os recursos que ten o Concello de Cabanas e pode haber algunha persoa que o necesite, máis ou menos, pero que o necesite. Por outro lado, se cubres todas as prazas libres, sempre pode haber algunha persoa que aparezca con urxencia. Claro, no punto medio está a virtude, pero nunca pode ser o medio 100%. Inténtase ter sempre os recursos máis ocupados posibles e dentro do que cabe, pois ter vamos a dicir, algunha forma de que se entra algunha persoa urxente tamén poder atendela, ben sexa a través do servicio que temos contratado ou de nós con algunha hora ou similares para poder facerlle fronte. Vale. Eu, en canto a material de suficiencia material, falaba concretamente de tema de grúas, camas, bueno, que son articuladas. Hai suficiente material dese tipo? Dese material temos, evidentemente, como vostede sabe, calquer veciño ou veciña pode pedir no rexistro de entrada pois algún tipo de material e se lle presta e similares. Xa estivemos valorando a posible adquisición de algún máis para ter algún de reserva, porque agora mesmo están todos empregados e sempre creo que é axeitado ter algún de sobras polo que poida pasar en algún momento. No caso de axuda no fogar, non existen eses materiais en todos os domicilios de todos os usuarios e usuarias deste servicio, lamentablemente. Sería unha cousa que ya se poida acadar, pero moitas veces incluso a propia vivenda non é axeitada, se ten unhas habitacións moi pequenas ou un pasillo moi estreito, a veces pois casi dificulta máis que axuda este tipo de material que é grande, é dicir, o vemos aquí pode estar ben, pero logo cando cada un o mete na súa casa empequeñece a habitación ao lado desta ferramenta. En todo caso, por concluir, sí, estamos valorando comprar algún máis, porque agora mesmo están todos empregados en domicilios e non temos... Recollemos un o luns. O luns teremos unha cama aquí. Unha cama maiores, non? Bueno, pois eu, en calquera caso, suxirolles que efectivamente hai insuficiencia dese material, e era o que lles ia dicir. Nese sentido, pois, se pode mercar algún máis, entendemos que hai que facelo, porque está moi solicitado e, en calquera caso, o que hai é insuficiente. Ben. Tiveron, bueno, houve bastantes queixas este verán polo tema dos cans na praia. Que queixas recibiron? Se non la poden resumir un pouco así, nos escribimos foi por picaduras, porque os cans non estaban dentro dos límites da praia canina, etcétera, etcétera. Entón, que queixas recibiron e que medidas adoptaron? As principais queixas foron recibidas por correo electrónico, penso que por rexistro de entrada non entrou ningunha, falo agora de memoria, pero non entrou ningunha. As tres queixas o que falaban sobre todo era
por un lado, dos cans na praia de Chamoso, que aí houve bastantes reiteración da mesma queixa, pero reiterada, non? É unha soa, pero con reiteración. E logo na praia da Madalena, cans que abandonaban a súa zona por non estar coa correa e retirábanse para o resto da praia. No segundo caso e último, o que valoramos é intentar facer unha sinalización ou separación maior da zona da praia canina da outra. Claro, toda vez que ao can vai dar igual que poñas unha valla ou dúas, ningún cartel porque non o vai a ler, evidentemente. Entón, ao final, a responsabilidade está nos donos e nas donas dos cans. O máis importante, eu penso, ou ben sería separalos un pouco máis para deixar máis marxe de metros cadrados de separación entre a praia canina e o resto da praia, pero por moito que un faga eso, se posteriormente chega a unha praia, ve un oco libre, non ten perro, colócase nesa marxe de separación, xa vai estar pegado co resto e ninguén vai a ir ao medio dun tumulto de xente a estar apretado se ten unha franxa de X metros que separa a praia canina da praia normal, porque evidentemente énchese. Entón, non é moi doado de solucionar, máis que obrigar aos donos e donas a ter o can atado. Por outro lado, claro, vir á praia a ter o can atado toda a tarde, home, eu entendo que a quen teña can, pois non é que lle dificulte, pero que non é prato de bon gusto. Estivemos valorando pois distintas opcións neste sentido. En canto á praia de Chamoso, pois reforzamos a señalización da praia, intentando que a xente non fora xa cos perros a esa praia, toda vez que existía pois esa creencia popular de que aquelo era unha cala, unha praia canina, o salvaje oeste, onde ali non se aplicaban as normas da praia, ali podía ir quen quixera, cando quixera, como quixera, e, polo tanto, reforzamos a sinalización para intentar que os donos dos cans, moitas veces por descoñecemento, non é outra cousa que non o souberan, deranse conta, ou vamos decir que non querían enterarse, pero así non quedaba máis excusa que estar informados 100% de que ali non podían ir co can. En algún momento apareceu a Policía Local que tramitou algunha denuncia de cans en Chamoso e incluso tramitouse posteriormente algunha denuncia por vandalismo porque esas persoas donas de cans posteriormente fixeron vandalismo co vehículo da persoa que denunciou ao Corpo de Forza de Seguridade pois rayando o coche, creo que algún retrovisor estropearon e demais, e iso foi remitido ao posto da Garda Civil de Fene. Sí, bueno, en Chamoso tamén había cartéis, supoño que os arrancarían, bueno, habería de todo. Sí, vale. Vale. Despois, queríamos preguntar, bueno, pola execución dos camiños forestais que están sen rozar. Que medidas, bueno, que cando teñen previsto rozalos, bueno, se agora xa non fan falta, porque en principio ven o verán, bueno, ven o inverno, perdón, e non tal, pero hai que polo menos un plan para a entrada da primavera, porque hai cantidade de biomasa neses camiños e son cortalumes naturais. Non sei se teñen previsto rozalos, non? Sí, Cando? a nosa intención, aínda chegando no calendario, como vostede día, a nosa intención é desbrozalos no mes de outubro, unha vez que pase vamos a decir, o gordo de rozas, non porque fora a ser agora unha cuestión capital, senón porque consideramos que, aínda que sexa rozado agora, axuda bastante ao vindeiro ano a poder intentar ser máis áxil ou poder ter que empregar menos tempo ao conter un pouco, é dicir, o seguinte ano vai haber que rozalo de todas maneiras, pero non é o mesmo rozar o de un ano que o de 6 meses. Pode un ter máis facilidade de roza ao ter pois menos traballo que realizar. Ese sería o principal motivo para deixalo. Toda vez que, como xa falamos neste pleno, damos por contado xa a existencia dun cambio climático, de repente pode atoparse cun mes de novembro ou de decembro de sole e 26 grados e de repente ter unha situación non problemática, pero sí con risco cando en teoría non tería por que ser así habitualmente.
Sí, a ver, eu creo que aí eu suxerolle que, a ver, este tipo de mecánica de roza é inútil porque resulta que o período de máximo perigo de incendio é no verán, e no verán é cando están eses camiños absolutamente cruzados de lado a lado. E xa non é que esteñan cruzados de lado a lado, senón que nos atopamos con que, bueno, pues, ali, por exemplo, pasou en máis camiños, pero ali ao lado, o camiño que vai para o Salto desde o Formarís, ese camiño botou 6 meses cun castaño seco tirado sobre o camiño, chegaron os do gas, tiveron que dar para atrás, chegaron os do gas e tiveron que volver para dar para atrás, ou seja, non estaba nin siquiera accesible. Entón, iso en plena época de lumes. E o camiño xa, bueno, porque estaba o castaño tirado, pero a ver, a brouzada caía totalmente de riba del. Vamos, non? Rozados a un outubro, claro, rozan agora, queda o que é o detrito, a biomasa toda triturada facendo esterco para a vindeira, entonces o ano seguinte é como se estercaran, medra máis. Iso é natural. Entón, ou se fai cando empeza a queimar ou cando empeza a facer moito sol, ou senón, todo o máis que fagan, eu creo que é simplemente estercar máis para que medre máis. Pero bueno, alá vostedes, eu non sei, Eu aí, eu xa lle digo que aquí en Cabanas quedan poucos veciños que como a Monfero que teñan unha cisterna, como comentaba antes Ben Delfín, e que teñen esa posibilidade de facer esa previsión. Aquí xa non hai tanto diso. Entón, bueno, o Concello toma medidas, empeza a pedir, bueno, a pedir que se rocen eses camiños, ou pedirlle axuda á Xunta de Galicia, que tamén parece ser que agora volve dar marcha atrás e volve á lei de 2007, que se vai ocupar de rozar, que iso tamén sería importante, reclámenllo. Suxírelle que o reclame. É dicir, é que o fagan no período que ten que corresponder, porque se ve que o Concello aquí non é capaz de facelo. E ainda lle costa rozar os seus propios camiños, que, por certo, poden retirar o sinal de Formarís de camiño cortado, porque paguei a roza do camiño do camiño público que a corredoira por ali arriba. Pero paguei neu do meu peto, Hai un camiño ali público que segue para arriba, que está ali para que o vexan, porque está rozado, acabado, bueno, rozado fai mes e medio, bueno, un mes exactamente, máis ou menos, efectivamente. Estaba totalmente cerrado. E iso é responsabilidade, xa lle lo comentei aquí, como non fixeron nada, dixen, bueno, polo menos que non che jolo máis casas, se ven, polo menos, que isto xa era o que nos faltaba. Entón, suxírolles que fagan as cousas de outra maneira, porque así, mal, tanto a ese tema. Seguinte cuestión, os taxis, bueno, xa comentaron así os compañeiros, eu insistolles, suxírolles que revisen o pintado, que lles busquen un sitio aos taxistas, porque o sitio que está ali, é dicir, porque esa parada xa ven desde os anos 80. Aí estaba posta unha caseta no seu momento, que se despois se quitou, unha caseta como había en Fene tamén, eran as dúas, bueno, era a parada que había, bueno, actualmente pues, ten un pintado que non collen os dous coches. Inda que queiran, Por qué? Pois porque o segundo invade o vial que ven do 8. É así. Entón, esa situación hai que solucionala, porque eu vexo os taxistas están aparcando nun lado, aparcan no outro, aparcan onde non poden, porque xa que non se lles meta un coche ali, claro, porque se xa é outra. Pero en calquera caso, dúas plazas ten cabelas, obrigatoriamente. Entón, suxireixo que tomen medidas con esa situación. Ben, non sei se fixaron, pero vindo de Betanzos, veñen pintando a demarcación de carreteras, ven pintando a Estrada Nacional 651. Non sei se fixaron. Van chegar a Cabanas. Saben que van facer en Cabanas? Preguntáronlles. De feito, están hoxe Sí, empezamos. comenzando diante da oficina de De turismo. turismo. En principio,
a preguntas da demarcación de estradas, o que van a hacer é na máis que un repintado do xa existente. Non van facer ninguna modificación, iso foi o que nos trasladaron. Este repintado poderá vir por varios motivos. Un deles é porque fai uns meses o capitán da Garda Civil de Tráfico, sei que é así o seu cargo, elaborou un informe no cal poñía de manifesto o borrado da pintura ao longo da estrada principal. Nese informe viña recollido xa a proposta nosa, porque yo trasladamos tamén para consulta, para ver como valoraban dende o seu punto de vista, que na escola laica fixerase un camiño de saída que permitira sair para baixo tamén. Toda vez que actualmente saes da escola laica, tes que ir dirección Ferrol, actualmente tiñas ali un cambio de sentido un pouco antes de chegar a Pedreiras, agora repintaron no seu momento cando reasfaltaron, pero as dúas liñas discontinuas que te permiten facer o cambio non están repintadas, co cal non se sabe se podes se non podes, porque borrado tampouco está. En fin, ten a súa parte. Polo tanto, o que trasladamos, dado o uso neste caso da Casa da Cultura, era que podería ser interesante que un saia da Casa da Cultura do Concello de Cabanas poida ir dirección Coruña, dirección Ferrol, e incluso aproveitando a situación, puidera meterse xa no Camiño do Batán, que sería o adecuado para poder conectividar xa a parroquia de San Martín. O valorou positivamente, así o reflexou no informe, o trasladou este informe á demarcación de estradas, que é o que eu penso que motiva, eu non sei se haberá algo máis, pero entendo que isto foi un argumento máis a favor para motivar este repintado, e dende a demarcación de estradas sí que indicaron que estaban a valorar esta proposta de cambio de sinalización para facer estos cambios, pero non foron quen de chegar se íbase facer ou non, porque o estaban valorando. Ben, sí, a ver, o acceso ao Batán é unha demanda de toda a vida, bueno, de sempre, está aprobado por este pleno xa fai moitos anos, efectivamente, tamén melloraba o acceso á escola laica, entón, claro, era unha cuestión pendente, tamén é unha cuestión pendente o acceso á Veiga, que tamén poideron aproveitar para incluílo, que tamén está aprobado por esta corporación, e que non sabemos en que medida pois se vai ter en conta. Pero claro, isto hai que traballar con antelación e hai que ver como se fan, non, as cousas. Entón aquí, bueno, pues, ao mellor pues, temos que soportar novamente un novo pintado ata que se volva a desgastar daquela e intentalo outra vez, que disto xa houve moitas batallas, pero bueno, a ver, veremos. Eu suxerolles que, se posible, que tamén trasladen a situación da Veiga, porque aí hai que facer un descanso, hai que mellorar a seguridade dos peregrinos que pasan por aí, que tampouco non sei se se acordaron de poñelo. Sí? Ben recollido neste caso no informe, porque foi tratado neste caso co capitán da Garda Civil de Tráfico. A cuestión era un pouco a solución, claro, non era doado, máis alá igual de limitar a 50, eliminar o carril de adiantamento, era un pouco a solución que se vía, porque non hai outras opcións que houve aquí neste concello máis caras, por así decirlo. Non digo que non a longo prazo, ni moito menos, ojalá estivéramos, pero claro, a cuestión é que vamos a obter para mañá, para pasado, para garantizar a seguridade aí. O máis rápido e efectivo era esta modificación. O Garda Civil así o valorou, pero sí que é certo que, aínda que amosaba que tiñamos razón, tamén amosaba que, claro, non podes andar poñendo toda a estrada a 50, lógicamente. Porque chegarás a Pedreiras, e Pedreiras no seu momento pois tamén tería algún plan, vamos decir, de humanización, con algunha beirarrúa e núcleo de casas, poderíase facer algo bonito ali tamén, e polo tanto ao final plantaste dende a oficina de turismo en Fene sen haber tido nada máis que treito a 50, que non hai ningún problema, o que pasa que, claro, normalmente é unha vía interurbana. Xa. É unha vida interurbana, efectivamente, non podemos andar atracando todo, pero a ver, as necesidades tamén teñen que estar cobertas, de accesibilidade sobre todo. E bueno, co cambio do camiño inglés, que iso tamén foi unha das causas que motiva todo isto, incrementouse a inseguridade nesa zona, non? E aí, bueno, aí xa de feito tamén o mesmo, pues, o capitán do destacamento da Garda Civil de Tráfico, pois
Entendo que foi, bueno, el xa recomendou, por exemplo, pechar ali a posibilidade de xiros, porque hai moito risco. De feito, ali faleceu nun accidente grave de tráfico un garda civil de tráfico coa súa moto, cando ia de volta para a súa casa. Entón, iso motivou todo que un cambio ali tamén importante, non? É unha zona moi problemática, moi insegura, e a día de hoxe seguimos sen entender como se sigue permitindo o paso de peregrinos por ali. Pero, bueno, non houve de momento ninguna desgracia. E agrademos que non tocamos madeira, pero, bueno, é dicir, pode haber calquera problema en calquera momento. Entón, son temas que hai que tratar e hai que tratar con a marcación de estradas e hai que falalos cando houve tantas reunións, non? Pero, bueno, a ver, veremos o que fan. Suxerimos en calquera caso que se trasladen estas consideracións. Ben, queixábanse, bueno, tamén do calendario do punto limpo móvil, que sí, efectivamente, fixemos esta proposta xa non só a nivel de electoral, senón tamén a nivel de pleno, no seu momento. Xuximos a compra dun punto limpo móvil mentres non se abrise o punto limpo, pero aberto o punto limpo tamén entendemos que hai que publicitar o punto limpo. Estamos vendo que non hai publicidade suficiente do punto limpo, que ten uns servizos que o único concello que está aí incluído e que ten toda a información completa é o de Ares, que nos sorprende. O sea, nin é o que ten os concellos que impulsaron a iniciativa, nin moito menos, é dicir, é o único que ten claro que é o que podemos levar ali na súa página web, en todo. Entón, suxerimosles que poñan a información do punto limpo na página web, nun lugar visible. O punto, se queren poñer o punto limpo móvil tamén sería tamén genial, polo menos cun calendario. A ver, non van a estar cambiando todos os días, pero, home, pues mira, tal día, tal de semana, pues vai a bueno, vai a Porto, tal semana vai a Laraxe, tal semana vai a Reguelda, tal semana vai a Suaserra, tal semana vai a tal, e van un pouco repartindo por todos os lados. É dicir, pues un uso semanal, non sei como farán, ni se esperará que se enche ou que non, pero, polo menos, é dicir, facer un calendario e que saia, pois a primeira semana de mes está en tal sitio, ou, bueno, ten un calendario de, pois, serían 7 semanas, son 7 ou 8, se queremos, podemos facer 2 meses completos, zona urbana aparte, e despois zona máis vila, rural, todo iso, non? Podemos engadir aí. Bueno, se queren incluso recoller as situacións, pois, na zona do Chao, pois, porque a zona do Chao, a zona do Barrendo, que é o Val, pola zona de Val, é dicir, se queren facer arriba e abaixo, porque tamén aquí hai varias cousas desas, pois, home, un calendario estaría bastante ben, e unha suxestión que lles fago aquí no pleno, para que, pois, incrementemos o nivel de reciclaxe e de loita contra o cambio climático. Sigo. Ben. En regulamento de acceso a información. Este pleno aprobou un regulamento de acceso a información. Non temos ninguna noticia de tramitación, nin que fora ninguna comisión, nin nada disto. Pódenos explicar en que situación se atopa, que leva feito e canto ten pensado convocarnos para... Está en fase de estudo para ver, pois, que é o que se pode facer, que é o que non se pode facer, cumplir, como non podría ser de outra maneira, coa legalidade vixente, intentando, pois, dar a información que se poda dar, o máximo que se poda dar, pero sen afectar tampouco os dereitos de ninguén. Nese sentido, pois, todos coñecemos que este tipo de leis, pois, son un pouco complexas en canto a súa interpretación, a súa valoración, e, polo tanto, estábase en fase de estudio para poder acadar, vamos a decir, xa unha base, para que cando estivéramos en riba da mesa, podésemos ter algo en riba da mesa no que traballar, lóxicamente. Se non podemos reunirnos, falar, e logo chegamos a súa tramitación e temos que cambiar todo porque non tivemos en conta, pois, unha serie de parámetros legais, laborais, etcétera, non? A súa fase de estudo é o que ten que rematar para poder continuar. A ver, a fase do estudo é o articulado, entendemos, non? É dicir, o articulado é o básico. Non se preocupe que xa lle presentaremos un borrador, entón. Teremos que presentalo, porque isto non vamos a diálo moito máis tempo. Despois, en canto á situación, bueno, fixémoslle preguntas no seu momento en canto á situación dos auxiliares de policía local, resolveron a situación en que
que se xerou a raíz dunha decisión de poñer o salario mínimo interprofesional. Que resolucións adoptaron en relación a isto? Non se modificou nada da contratación dos auxiliares da Policía Local. Estaban contratados no principio cunhas condicións e seguiron contratados con esas condicións sen máis. Sen máis, non? Vale. Despois, en canto ás resolucións de uso de locais, teñolles que trasladar que, a vista un pouco tamén do que están facendo coas solicitudes de acceso a locais, como xa lle preguntei, pois que había solicitudes de particulares e que se estaba dando pois para facer festas e todo iso. Entón, quería lle poñer de manifesto que a Sociedade Veciñal do Cemiterio de Cabanas solicitou a semana pasada, por escrito, acceso ao local das viñas e non vimos ningunha resolución, a pesar de que hai resolucións que, é dicir, solicitan particular na mesma mañá, esa xa lle fai a resolución. Pois a unha asociación deste concello, estamos chegando xa prácticamente, dicir, quedan 4 días para a celebración dunha Asamblea Xeral e aínda non temos confirmación oficial desa concesión, ou seja, un decreto polo cal se nos autorice a participar. Eu falo aquí un pouco como tamén membro da xunta directiva, non temos coñecemento. Evidentemente non entendemos como, eu concretamente entendo o meu punto de vista de concelleiro, non entendo como determinadas persoas se lle resolven na mesma mañá e unha asociación, pois levamos unha semana e pico e non sabe nada desta cuestión. Cando vai resolver esa solicitude por escrito? Mire, sobre o caso do que vostede fala, por iso fai moi ben en falar ou poñer o apelido da palabra oficial, porque cando entrou esta instancia, se non lembro mal, unha persoa deste goberno puxose en contacto con esta asociación para trasladarlle, en primeiro lugar, que a solicitude estaba recibida, en segundo lugar, que había disponibilidade do local, en terceiro lugar, que tivese a tranquilidade de que iba a dispoñer do lugar que quedaba reservado, e en cuarto lugar, para xa posteriormente coordinar a entrega de chaves. Co cal, en todo caso, máis alá de que a resolución tarde un pouco máis, un pouco menos, e agora lle explico ademais por qué, o importante é que esa persoa ten xa o coñecemento, eu penso que foi no día ou o día seguinte, corríxame se me equivoco, de que dende o Concello de Cabanas trasladóuselle de que iba a poder ter o local a súa disponibilidade para facer esa reunión. Canto menos ese detalle é importante, porque a persoa non está en casa esperando para ver se lle resolvemos ou non lle resolvemos. Polo de pronto xa ten unha comunicación feita pola nosa parte para indicarlle que non teña problema. Mais alá deso, o único motivo do retraso na resolución é porque hai unha persoa que normalmente realiza este tipo de tarefas que nestes días non está no Concello de Cabanas e por iso pois van con un pouco de demora. Mais alá de que vayan con un pouco de demora, non quita que non se este atendendo a solicitude, que a reunión non poida ser feita e que non poida ser realizable. En todo caso, neste sentido, vostede fala de resolucións que se fan no mesmo día. Mire, non teño constancia ou non teño presente agora mesmo ningunha en concreto que mencionarlle. Se algún momento hai algunha, seguramente teña unha explicación, ben sexa porque a solicitude local era para o día seguinte ou unha cuestión deste tipo, que pode ser, evidentemente. En todo caso, dende o Concello de Cabanas, nosotros consideramos positivo é, por un lado, seguir aumentando a dotación, pois neste caso, de pechaduras, vamos a decir, digitais, que xa non a comenzamos, xa ven de longo atrás este tipo de pechaduras, e que facilita moito a entrega de chaves e a entrega de... non hai chaves que entregar, enténdase. Entón, é moi doado poder transmitirlle a unha persoa un código ou similar que permita facer a entrada e saída pois, coas súas horas, un código que únicamente está personalizado para ese tipo de actuación e que ademais está acotado no tempo, non sirve para andar entrando e saindo no futuro, sino que está acotado na solicitude. Neste tempo, engadiuse este tipo de pechaduras pois, na Escola Laica e o Pabillón de la Bandeira. A verdade que as reseñas son positivas e, de feito, creo que mencionamos algunha vez aquí neste pleno pois, a gran ocupación que actualmente tiña o Pabillón de la Bandeira para algún tipo de asociación, de reunión e demais. E o que queremos é seguir implementando, pois, por exemplo, pois, no local das viñas e similares. Pero queremos ir máis alá e, de feito, xa lle adianto, a nosa intención é intentar ter algún tipo de proceso
vamos decir, automatizado, na mesma maneira que teñen outros concellos da contorna, no cal unha persoa pode realizar unha solicitude, pode ver no horario se está libre ou non libre que local ou que infraestructura municipal e posteriormente facer xa a reserva. Fáense, por exemplo, pois, nalgúnas pistas de pádel de por aquí cerca ou similares. O cal axilizaría moito a situación, polo que a persoa podería facer a solicitude por si mesma, a plataforma entregaríalle o código automáticamente e así tería a garantía de ver cando está disponible, a garantía de obter o código inmediatamente e a nós pola nosa parte ter a supervisión, mais non ter a necesidade de realizar pois, esta tarefa totalmente normal, pero que, por outro lado, pois, totalmente prescindible. Ben, a ver, eu lembrolle esta cuestión porque, como ben sabe, nunha solicitude anterior non se contestou e houve ata problemas para conseguir a chave, é dicir, a cousa foi bastante gorda, incluso cuestionándose con que non se presentara un escrito, cando sí que se presentou. Sí? E vostede tivose que desculpar. Sabio, verdade? Acórdase? Sí, eu creo que sí, podeme contestar, sí. Acórdase desa situación? Lembrome, chamei a esa persoa para precisamente trasladarlle as miñas disculpas. O cal, por outro lado, amosa que cando me equivoco, descúlpome, como fixen con esta persoa, e non teño ningún problema. Agora, nesta segunda ocasión, tomamos nota do erro, melloramos o facemos mellor. Eu creo que precisamente pois unha boa actuación. Todo o mundo pode cometer un erro, un despiste, como pasounos, asumilo, está ben, e continuar adiante. Ben, pero suxerimos en calquera caso que faga resolución, porque iso dalle cobertura e seguridade á asociación, porque iso sí que non pode quedar. Entón, entendemos que, bueno, pode haber circunstancias ou pode haber situacións que non axuden a que se faga a resolución ou que esta viña pendente ou que iso. A ver, estes últimos días, polo que vimos, actividade de resolucións houbo pouquísima. A ver, ao mellor entendemos, bueno, pois nun momento onde hai moitas máis resolucións, que pode habelos, que eu nos vexo, que hai moito traballo, pois vese que hai moitas resolucións xuntas. O mellor hai a 10, a 15 resolucións por día, pero que estes últimos días houbo días incluso que non houve resolucións. Entón, dixe, a ver, eu estou valorando con coñecemento de causa. O que me está explicando a min, pareceme moi ben, pero eu tamén vexo a realidade. E a realidade, a ver, pois que explicación me pode dar por que non fai resolución? Que iso non funciona así, sabe? Estou lle dicindo as cousas bastante razoadamente. Entón, bueno, pois en calquera caso sí que pois, fago esa suxestión, porque entendo que aí hai cousas que mellorar na xestión. Ademais, despois tamén hai outra preocupación que sí que me trasladan, que é que nesa chamada, que foi, creo que a fins da semana pasada, ou seja, 4 ou 5 días despois de solicitar por escrito, tamén estaba pendente a asignatura, tamén está pendente con esta asociación a asignatura do convenio. E, bueno, aproveitando tamén, pregúntolle como está o calendario de asignatura de convenios coas asociacións. Houve unha primeira parte que se fixo unha asignatura antes do verán, non sabemos por qué, pois non se lle dou a oportunidade a todas as asociacións a facelo así. E agora mesmo está pendente a asignatura do convenio con esta asociación que, ademais, pois, recibiu restos dunha persoa que levaba bastante tempo, pois, no mes de xuño, aproximadamente, sen soterrar, non? Entón, queremos preguntar en que situación se encontran os convenios, en xeral, e despois este en particular, claro, porque este en particular recibiu a presidenta unha chamada requiríndolle documentación. Entón, bueno, espero un pouco a que conteste. Mire, a situación actual dos convenios coas asociacións e clubes deportivos, falolle de memoria, na meirande parte está firmado. Quedaba este do cementerio do Peteiro, que algún tipo de cuestión debía de faltar. Reforzolle que falo de memoria, pero estaban firmados a meirande parte deles, pois como o KDM ou de fútbol ou similares. Pero faltan bastantes, Sí, a cuestión é ver un pouco en que situación está cada uno pormenorizadamente, porque algún pode estar que aínda está solicitando a solicitud de convenio, outro pode estar achegando o acta no cal concordan facer esa solicitude ou aprobalo, a documentación de estar ao día nos distintos certificados.
Habría que velo. É certo que dende setembro e un pouco antes do verán en xuño, o área de animación sociocultural do Concello de Cabanas estivo precisamente traballando nesto, ademais a petición explícita mía para que non se fora alongando no tempo e pudésemos ter todo resolto para o último trimestre do ano, toda vez que a finais de ano, evidentemente, imos ter a xustificación das subvencións. Por lo tanto, non se pode ter unha cousa coa outra. Posiblemente no cementerio El Peteiro, novamente falolle de memoria, eu penso que eu non foi o que fixen esa conversa, se non lembro Non. mal, con ela, ainda que tiven outra noutro momento, pero non foi esa. Posiblemente esta persoa penso que o que preguntou é como está o expediente, e o que se lle trasladou desde aquí é, mira, o expediente está así, o seguinte será que acheguedes o non sei que, ou faltará isto, ou temos que facer isto, ustedes teñen que facer isto outro. E así o trasladaría. Insisto que non sei como está agora mesmo o expediente. Pois, a ver, o que me trasladan é que, evidentemente, que lles dixeron, bueno, que dixeron dixeron a directiva que ian remitir un documento que non se remitiu dende a semana pasada. O reviso, o tomo como un rogo se lle parece, o reviso para... Sí, suxerolle que revisen, porque bueno, o cemiterio xa tivo que solicitar por escrito a asignatura de convenio, feito fixo, en agosto, é dicir, está pendente dende aquela. Entón, non sei, ustedes verán que lles falta ou que lle faltaba un documento que ao final non se remitiu. Tampouco entenderon moi ben que documento era porque, en principio, non sei, que revisen un pouco os seus requerimentos porque moitas veces están requerindo documentos que non son necesarios ou que xa están acreditados suficientemente. Entón, pois, iso está así. Ben, despois tamén temos outra pregunta sobre, bueno, vimos aí unhas pedras de cantería aquí ao lado, aquí na parcela do Concello, van facer algunha actuación, con que se relacionan esas pedras? Esas pedras están depositadas ali porque hai unha actuación dun particular nunha casa aí cerca Vale, nada. que solicitou facer un muro de contención, non tiña onde facer o acopio, Vale. solicitou poder facelo aquí nunha esquina para non atrancar a estrada, deuselle permiso mentres non molestara a actividade Sí, non, principal. a ver, aí non molesta, efectivamente. No, pero claro, eu pensei que iban a facer algunha actuación aquí no Concello e tal. Bueno, pues entonces era simplemente aclarar esa situación. Ben, bueno, eu tamén lle suxiro que comentaron que había fases apagadas no que é a iluminación da praia, bueno, do paseo marítimo, faga unha revisión tamén porque hai iluminación pública que acende cando lle cadra. Está encendendo pois así un pouco caóticamente en algúns sitios. Temos visto encendido as farolas pois xa ás 8 da tarde, cando aínda hai luz. É dicir, hai un pequeno desbaraxuste que sería importante que se revisase. Entón, suxerimos esa revisión. Recórdolles outra vez a situación que está da farola que está en fronte á lareira, porque está un pouco perigoso e, bueno, en principio ali ten os cables ao aire, aquilo pon medo, non sei. Entón, suxerirolles tamén que revisen esas cousas. E despois tiñamos unha serie de preguntas relativas a unha convocatoria que fixeron da Mesa Xeral de Negociación e tamén un pouco, bueno, en canto a persoal, bueno, que o proceso de estabilización do persoal. Dixo, bueno, que aparte que hai un expediente pendente, efectivamente, que ainda está por resolver, estamos á altura de setembro. Polo que vimos na sede electrónica, parece ser que solicitou o tribunal solicitou unha copia diligenciada de todo o expediente. Pero, en calquera caso, bueno, pues son cuestións que teñen que resolver eles e agardemos que se resolvan canto antes. Pero o que sí que queríamos dicir, porque sobre este asunto sí que aumentou que non había persoal pendente, e sí que hai persoal pendente que xa ten máis de 3 anos de traballo efectivo na corporación, e estamos pendentes tamén dunha resolución
do que de interpretación do Tribunal, do Tribunal Superior, do Tribunal de Xustiza da Unión Europea, que segue aí batallando a partir de consultas feitas polo Tribunal Supremo e todo iso, pero aquí sí que temos persoal que xa levan cadeando contratos e que en principio estaría en situación de posible estabilización, inda que quedou por fora da lei do 2021. Iso tamén é outra anomalía, non? Entón, que teñen previsto facer con este persoal que está pendente, que tamén está de interino no Concello, que ainda hai? Sí? Facer o proceso conveniente para equiparalo ao resto do persoal. Non é, afortunadamente, unha gran representación dos traballadores e traballadoras do Concello de Cabanas, porque non hai moitas prazas nesta situación, pero efectivamente sí que hai que dotarlles dunha estabilidade como ao resto, e o asunto é proceder con ese procedemento, sí. Vale. Ben. Tamén comentou así algunhas cousas sobre as... Bueno, sí, pues sigo con isto. Entón, sobre a convocatoria da Mesa Xeral de Negociación, antes de pasar a outra. Hai unha cuestión que estivemos revisando na documentación que nos chegou onte, que queríamos preguntar que criterios obxectivos rexerán as instruccións da alcaldía sobre os horarios e a parte flexible. Porque hai aí unha serie de propostas nesa documentación. Entón, hai unhas... Faltan os criterios obxectivos da alcaldía para poñer en práctica os horarios e unha parte flexible deses horarios que teñen aí. Entón non vimos moi claro... Haberá preaviso mínimo de 15 días sobre esos documentos? Mire, o ideal é o preaviso canto máis mellor, porque, lóxicamente, facilita a coordinación de todos os traballadores. Aquí no Concello de Cabanas somos varios, todo o que sexa facilitar e axudar cunha planificación calmada e con certos días de marxe será adecuada. En canto á flexibilidade laboral, o que se busca neste caso, neste sentido, coa actualización do convenio laboral e do acordo regulador, é actualizar dous documentos que levan dende 2008 sen actualizar neste Concello e que actualmente carecen deste tipo de cuestións tan nomeadas hoxe en día nos medios de comunicación ou na veciñanza, como pode ser pois, a conciliación, como vimos hoxe aquí, a capacidade de poder mover un pouco os horarios de entrada e saída para poder facer un tipo de vida familiar, pero unha persoa pode ter a seu cargo ascendentes, descendentes e similares, non? E, polo tanto, eu penso que hai que intentar chegar a un punto, vamos a decir, medio, no cal, evidentemente, pois poñamos, por exemplo, unha hora de marxe de entrada e saída, pero logo pois o fillo ou filla pois necesita pois 1 hora e 5 minutos, pois obviamente non lle vas dicir que non por esos 5 minutos, non, o que se trata é de que se poida conciliar sen abusar da medida, obviamente, sen abusar da medida, e poidase tela da mellor maneira. Home, evidentemente vir a traballar pola noite porque queres conciliar durante o día tampouco forma. Hai que estar sempre dentro dun marxe lóxico e neste sentido eu planteo que alrededor dunha hora e media sería un punto máis que prudencial. Toda vez que en todo caso volvemos a entender, o principal é intentar chegar a un acordo e, mire, se en vez dunha hora necesitamos 1 hora e 10 minutos, tampouco creo que haxa problema de ninguén, mentres todas as partes teñan a vontade pois, de avanzar, porque ao final os traballadores e traballadoras, canto mellor estean con este tipo de cuestións a seu cargo, tamén mellor van a estar no seu posto de traballo, tamén mellor van a estar na saúde mental e tamén van a desempeñar o traballo dunha maneira máis áxil. Polo tanto, redunda nun beneficio de todos e de todas e, polo tanto, considero que ten que ser o fin a conseguir neste punto. Ben, claro, porque isto ten efectivamente eses criterios obxectivos, eu suxerille que son necesarios. Tamén mediu o impacto, hai unha proposta de conciliación, efectivamente, mediu o impacto desta proposta de conciliación. O impacto da medida de conciliación máis alá, o primeiro que cabe considerar é facer cal é a situación actual do Concello, como se está conciliando actualmente. É dicir, cal é o punto de partida agora mesmo. Agora mesmo,
a realidade é que temos un Concello de Cabanas que afortunadamente pois, se vai podendo conciliar, vaise facendo de alguna maneira, pero non queda reforzado polo peso destes documentos, e que si consideramos que debería ser o axeitado e que debería ser o que permitise desenvolver estas políticas e estas prácticas con toda a seguridade. Actualmente podemos enumerar o tipo de conciliación que necesita cada persoa, sabemos que son alrededor de 4 ou 5 persoas os que actualmente poden estar conciliando por distintos motivos, que cada situación persoal pois, é distinta, é separada, e o impacto pois, será, ao final, poñer na práctica estas prácticas que quizás agora mesmo xa poderíanse ou xa se estarían levando a cabo simplemente axeitadas ao documento formal que a recolla. Porque a día de hoxe, no fondo, pois xa estáse intentando conciliar da mellor maneira posible, toda vez que a legislación no ámbito laboral xa avanzou e, polo tanto, xa existe normativa autonómica estatal que xa vai recollendo este tipo de cuestión dende o ano 2008. Ben, eu en calquera caso, é dicir, despois destas dúas preguntas que acabo de facer, entendo que, bueno, vostede sempre nos exixe, por exemplo, para constituir a mesa de sanidade, que vostede vai falar, bueno, vai constituir a mesa xeral de negociación, a nos piden nos exixen os datos, e aquí vemos que, bueno, nos o que suxerimos é que non haxa disparidade de criterios entre os servizos, e para iso terá que ter unha instrucción marco única, con anexos por servizo negociado. Iso está claro. Entón, agardamos que non haxa esas cuestións que poden ser problemáticas, non? Entón, suxerimos que pensen facer unha instrucción marco, que creo que non leva nada para esa reunión de mañá. Entón, búsquese a vida, non? Se fai esas reunións e todo, con nosotros non falo con nada, nos estamos preguntando cousas básicas en base a esos documentos. E aquí estamos indo ao grau. Cales son os postos, bueno, en canto ao teletraballo, xa ten definido cales son os postos elixidos, o porcentaxe máximo de traballo... Se me permite, vou acabar perdón, permítolle, de responder. Sí, claro. O documento é un documento xa amplamente xenérico que recolle diversas cuestións, pero tamén dá cabida a outros documentos amparados neste convenio ou neste caso no acordo regulador. Un deses exemplos podría ser a carreira profesional. Evidentemente, o documento xa recolle que o regulamento da carreira profesional será desenrolado nos vindeiros meses, penso que de próximo da 6 meses. É certo que o documento marco, pero tamén é certo que dese documento posteriormente sairán distintos regulamentos que veñan recollidos nas distintas áreas. Sí, adiante, por favor. Sí, ben, eu xa lle fixen a suxestión. En canto ao teletraballo, cales son os postos elexibles para o traballo, a porcentaxe máxima de teletraballo que se vai a establecer. Habería prioridade por coidados, saúde, discapacidade. Evidentemente, e de feito, é que xa se fai actualmente. Actualmente un traballador ou traballadora que teña algún tipo de problema familiar por cuidados ou saúde xa está teletraballando actualmente neste Concello de Cabanas e xa está realizando esa tarefa ademais con bons resultados porque soe ser logo xente que traballa máis a gusto e polo tanto saca adiante o traballo que é o que se pide aquí principalmente. Polo tanto, esa é unha realidade que é certo que ven ou que ten que ser recollida neste tipo de procesos, neste documento, pero é que non nos debemos olvidar. Este tipo de prácticas xa se están levando a cabo no Concello de Cabanas a día de hoxe e, polo tanto, o que cabe esperar e o que nós debemos facer é recoller un documento que permita darlle un amparo legal e unha estipulación para eso. En este sentido, o acordo regulador e o convenio laboral son pois, dos primeiros pasos, porque evidentemente en 2008 non existía o teletraballo, non? Sí, bueno, eu o que estou demandando son criterios obxectivos. E para iso, no que respecta á instrucción, é dicir, volvo a insistir, que tanto como polo tema de xornada, horarios e organización fai falta unha instrucción, para o teletraballo fai falta esa mesma instrucción de teletraballo completada, é dicir, fai falta unha instrucción obxectiva que concrete un pouco todas estas cousas que son así un pouco a decisión da alcaldía, pero que non se negocian finalmente, non? Que é o que estamos vendo. Entón tamén suxerimos que esa instrucción que lle comentei antes que se complete tamén para o teletraballo, evidentemente.
Hai unha bolsa de horas, que iso está ben, conciliación, en calquera caso. E que causas dan acceso prioritario a esa bolsa de horas? Familias monoparentais, dependencia, violencia de xénero, tratamentos de longos, é dicir, tampouco aparece moi explicitado esta parte. Ainda que non aparezca explicitado, si hai vamos decir, xa documentación que vostede se me apura, xa vai enumerando os puntos un por un. Lóxicamente, pois o ter persoas ascendentes ou descendentes ao seu cargo, aínda que sea biparental, se é monoparental, aínda con máis reforzo poder facelo, enfermidades de saúde, hai que ver a tipoloxía, porque evidentemente se ten unha enfermidade de saúde, a lo mellor está de baixa, e a lo mellor se está de alta, pois non pode vir a traballar ou habería que velo en cada situación. Está tamén pois o tipo de circunstancias que pode ter persoalmente, pero ten no documento. En todo caso, xa lle digo, pouco máis se vostede xa vai relatando un por un os puntos. Nos o temos, pero Porque teño evidentemente analizado, home, haberá claro. que reglamentalo punto por punto para deixalo claro. O primeiro é aprobar o... No, a ver, eso está reglamentado. Eu estou facendo sobre a súa regulamentación. Despois, claro, eu estou facendo algunha observación que a ver, cando estou reclamando criterios obxectivos é porque non os vexo. Iso está claro. Ou cando estou reclamando unha instrucción é porque non a vexo. A ver se o entende. Claro, acabo de falar un pouco de situacións graves, xa estou metindo cuestións. É dicir, pódese declarar unha parte non recuperable en supostos de situación grave. É dicir, cando hai unha situación de dependencia grave, pois violencia de xénero moi grave, é dicir, cuestións que ou tratamentos longos de enfermidade, por exemplo, preveron esa situación? En caso contrario, creo que non a preveron, evidentemente, por qué? No caso de enfermedade grave, eu entendo que nese caso a persoa estaría de baixa, non estaría xa traballando aquí. No resto de supostos foron falados, pero es que precisamente a Mesa Xeral de Negociación... Pero en enfermidade grave do familiar, porque estamos falando de conciliación. Disculpe, en enfermedade grave Claro. de enfermedade sí que algo viña, creo recordar que algo viña no documento. En todo caso, para eso está a mesa de negociación e para eso está os distintos reglamentos. Bueno, pero tamén está o pleno aquí. pode Eu que- estou adiantando o que lle vou dicir no pleno. No, que me di no pleno... No Estou sei. adiantando. Mire que privilexio. Xa antes incluso da mesa de negociación. Estou adiantando. Agradecelle a mostra. Sí, pero está traballado. A ver, o tema este sempre está traballado. Que haxe un convenio laboral dende o ano 2006, iso é un milagre dentro do que foi todo este concello. É un milagre. E vai vostede o primeiro que fai denuncialo. Home, polo menos teña a dignidade de xellos traballadores que digan, mira, casámonos deste convenio, queremos outro. Pero non, adiantouse vostede. E iso, para min, é unha actuación un pouco como demostrando como moita fachenda, moito orgullo. E iso a min non me gusta. É dicir, inda que o Concello seña do ano... o convenio colectivo sexa do ano 2006 do persoal laboral, que do persoal funcionario non hai nada, xa hai o EBEP, xa hai moitas cousas por aí tamén que foron avanzando, evidentemente, pero o convenio colectivo do persoal laboral, a ver, e con todos os seus defectos e con todas as súas historias, é dicir, hai moitas cousas que son plenamente vixentes. Pero plenamente. Non entendo esa opción de que o Concello é do ano 2008. Non, perdoe, señor alcalde, é do ano 2006. Iso primeiro ten que sabelo porque mañá vai a unha mesa de negociación e non o sabe. É do ano 2006. E, a ver, está funcionando a día de hoxe. Desautorizado con algunhas cousas, evidentemente. Que habría cousas que reformar e seguiría funcionando exactamente o mesmo, que se poden facer modificacións parciais de convenios sin ningún problema. Que pasou? Que hai que denuncialo e facer outro novo? Por qué? Porque alá vostede. É dicir, a súa decisión, eu primeiro deixaría un pouco a consideración dos traballadores. Pero, alá vostede, eu estou dando unha recomendación. Vostede colla como queira. Os traballadores, a través dos sindicatos, amosaron o seu benestar coa denuncia deste convenio. Polo tanto, eu non podo máis que negar o feito de que non houbo ningún orgullo nin ningún ánimo de nada, xa que nós fixemos precisamente o que os sindicatos nos trasladaron, que precisamente denunciemos o convenio, procedamos cun novo. Non se fixo porque un día
nos levantásemos pola mañá e decidíramos proceder con isto alegremente. Fíxose, pois falando con todo o mundo e intentando chegar aos maiores acordos posibles. Indicaron a era así, e como vostedes din que os sindicatos son a representación dos traballadores, eu entendo que os traballadores están de acordo nesta denuncia. Vale, ben, como son as 5 da tarde, en principio tamén teño, bueno, non é que teña moito que facer, que podría estar aquí ata as 7 ou 7:30 por aí, ningún problema. Despois sí que teño algunha cousa, pero tal. O que vou facer, que son bastantes preguntas as que teño pendentes, vai ser trasladadas por escrito. E agardo que máis responda. Porque teño unha serie de preguntas tamén sobre o pagamento que me debería de aclarar e algunha cousa máis. Dúas cuestións moi breves que tiña maiores, que era sobre a situación dunha praga de ratas no chao da aldea. Actuaron? Sí? A semana pasada? Bueno, menos mal, chegou o pleno e, bueno, fixeron... Vale. Moi ben, moi ben. E despois tamén sobre a obra, bueno, o que é a fochanca eterna do Camiño do Cadaval, que quedou ali, xa naceu a xunca. Van a rozar ou como van facer? Miño do Cadaval. Sí, o famoso camiño, fochanca aquela, naceu a xunca. Aí terán que volver outra vez a repasar da empresa, está claro. Bueno, a ver, aproveiten agora que van rozar os camiños. Bueno, dixeronme que mañá revisaban. Bueno, fai 2 meses dixeron que mañá revisaban. Agora poden revisar e xa poden levar o fouciño. Vale? Pois nada máis e moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, levantamos a sesión.